está publicada no Boletín Oficial do Parlamento, por o que non procedemos a súa lectura. Xustifica inasistencia e delega o voto don Brais Rúa Nova Vilas Boas, que xustifica a súa inasistencia e tamén, xa comentei, delega o seu voto para esta sesión plenaria na deputada doña Ana Belén Pontón Mondelo. Todo elo conforme o disposto no artigo 84.3 do regulamento da Cámara. E, sin máis, entramos xa na orden do día. Punto primeiro é comparecencia do presidente da Xunta de Galicia por petición propia para dar conta da xestión da Administración Autonómica en relación á vaga de incendios forestais registrada este verán en Galicia, medidas de prevención, dispositivo de extinción e liña de axudas ás persoas, empresas e entidades afectadas. A esta comparecencia acumúlase ca petición dos 20, 25 diputados do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego en relación coa vaga de lumes que se están producindo no mes de agosto. Polo tanto, para comenzar, ten en primeiro lugar a palabra o presidente da Xunta de Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela. Moitas gracias, presidente, señorías, invitados e invitadas que hoxe enchen a tribuna deste pleno, medios de comunicación galegas e galegos. Sen dúbida, toda Galicia está conmovida polo que vivimos ao longo deste mes de agosto. Foi unha conmoción, penso que transversal a ideoloxías e incluso a circunstancias de cada un. A dor que sentiron e sentimos o vivir en primeira persoa, en moitísimos casos, ou ver a través dos medios de comunicación ou as redes sociais, como unha parte do noso territorio se converteu en pasto dos incendios é, sen dúbida, unha dor compartida. Cada hectárea que ardeu percibímola como se fose propia, como se fose de cada un de nós. E tamén sentimos moi preto aquelas galegas e galegos que perderon as súas propiedades ou o seu modo de vida. Por iso, aínda que sexa por unha vez contradicindo o individualismo que impera moitas veces en estes tempos, esta catástrofe vivímola unidos, vivímola como o pobo que somos. E, polo tanto, creo que non debería haber diferenzas nin divisións máis alá das diferentes puntos de vista políticos. Vivamos nas cidades ou no rural, opinemos dun xeito ou doutro, creo que todos e todas sacudímonos por igual cando Galicia arde. Antes que nada, gustaríame facer unha mención moi especial aos catro integrantes dos equipos de extinción que, protexendo o noso monte e os nosos veciños, sufriron queimaduras, en algúns casos, moi importantes. Tres deles seguen recuperándose na unidade de queimadas do Hospital Universitario da Coruña, no CHOAC, e desexámoslle que canto antes se poidan recuperar. Señorías, nin esquecemos nin esqueceremos o acontecido neste mes de agosto. 673 lumes, casi 30 diarios, algúns días máis de 30. 62 concellos afectados nas catro provincias. Máis de 400 persoas evacuadas das súas casas e máis de 2.000 que en algún momento tiveron que ser confinadas. 144 vivendas afectadas polos lumes, das que 13 son vivendas habituais. No mes de agosto arderon en Galicia ao redor de 120.000 hectáreas, das que o 31% corresponden á superficie arborada, o 69% a monte raso e chan espido, e o resto a outro tipo de superficies. Isto non é minimizar nada, é simplemente decir a verdade, porque dicindo a verdade é como se poden solucionar os problemas e a xente non é parva. Señorías, vivimos momentos duros nos que as emocións estiveron a flor de pel. Seino, igual que moitísima xente, de primeira man, porque desde o propio martes 12 de agosto estiven durante 10 días cada día acudindo a donde todo isto ocorría. acompañando a moitísima xente que estaba ali tamén. Polo tanto, puiden compartir de primeira man o esforzo dos membros do CECOPI, dese Comité de Coordinación que se constitueu en canto Ourense pasou a situación 2 e que estuvo durante 2 semanas toda esa xente prácticamente sin sair do centro e en moitos casos prácticamente sen dormir ou dormindo moi poucas horas. Puiden ver a bomberos forestais actuar con moita profesionalidade e con moito valor, con moita vocación, diría eu. Puden comprobar a solidaridade dos veciños que rompían portais para defender casas nas que non había ninguén nese momento ou contían o lume ata que chegaban os medios, descargas de medios aéreos en moitos casos. Tamén puden comprobar a súa responsabilidade en todos aqueles casos nos que deberon ser confinados ou mesmo evacuados e que foi fundamental esas instruccións e seguilas para evitar danos persoais. Escoitei testemuñas de persoas que nunca viran nada igual e que temeron polas súas vidas e polas súas pertenzas. Coñecín a valentía de moita xente, de viticultores, de agricultores que saíron con maquinaria pesada a facer cortalumes para evitar que o incendio chegara aos seus cultivos, ás súas cepas. Estiven con gandeiros que viron como o lume rodeaba as granxas, ameazaba os seus animais ou acababa directamente co seu alimento, cos pastos. Vin traballadores e empresas, en principio non vinculadas á administración, que ofrecían cisternas, carretaban voluntariamente sen descanso auga dun lado para outro en condicións moi difíciles, arriscadas en moitos casos, para poder abastecer as motobombas que apagaban o lume. Agradezo, polo tanto, e nunca o farei dabondo, o esforzo de todos eles, o esforzo dos profesionais da extinción e o esforzo dos que, sin ser profesionais, tamén traballaron nesta extinción. Agradezo, sobre todo, o esforzo e o compromiso deses veciños aos que antes me refería, que actuaron de xeito exemplar en circunstancias moi difíciles. En definitiva, nunha situación extraordinaria, vin a resposta extraordinaria dun pobo extraordinario. Podemos sentirnos realmente orgullosos. Agora, o noso deber, o deber dos que temos responsabilidades públicas, é extraer leccións, como no, para evitar, se é posible, que isto volva a pasar, e se pasara, intentar minimizar os danos, estar mellor protegidos frente ao lume. A xente espera de nós que saibamos analizar o acontecido, recoñecer, por suposto, os erros cometidos, ninguén fai todo perfecto, ni moito menos, e ofrecer solucións viables e realistas. Non hai que agardar, ou non debería, polo menos, ter que agardarse de ninguén que utilice o que sucedeu neste mes de agosto para reafirmarse nos mesmos dogmas de sempre, por moito que a realidade os desminta nunha gran parte unha e outra vez, incluído a realidade deste mes de agosto. Señorías, a contenda política é lexítima, por suposto que sí, faltaría máis, e é normal que non coincidamos nas análisis nunha parte delas e que tamén poidamos disentir en moitas das propostas cara ao futuro que fagamos. Pero se hai 7 anos, despois dunha vaga de lumes que se cobrou aquela vez catro vidas, se pudo chegar neste Parlamento un dictamen que saía adelante por unha amplia maioría, hoxe sería moi difícil de entender que se escenifique, que transmitamos a idea de que é imposible chegar a consenso, sobre todo cando moitas das medidas, case o 90% daquelas que se adoptaron no 2017, ou están executadas ou están en vías de execución. Señores diputados, señora diputados e diputadas da oposición, coñezo as propostas que fixeron. Leinas con atención, é a miña obriga. Hai cousas nas que non coincidimos e outras que sí, cousas que nos parecen discutibles ou directamente imposibles e outras que se poden levar a cabo e que en gran parte poden coincidir coas que nos propoñemos. Non vou facer o que fixeron vostedes, pedir dimisións, empezando pola miña, decir que non lle vale nada antes de escoitar aquelo que terían que enxuiciar para decir se lles vale ou non lles vale, e facer o que fixeron sempre. convocar manifestacións e non querer escoitar. Propóñolles que por unha vez fagan o que imos facer nós: escoitar, analizar, entender que todos queremos acertar e, polo tanto, podemos ter unha parte de razón e intentar chegar a acordos. O meu goberno, o partido que sustenta, quere o facer. Espero, sinceramente, que vostedes, por unha vez, estean á altura de todo isto. Os galegos nos están observando. Solicitei comparecer neste Parlamento porque era a miña obriga, porque a trascendencia do que sucedeu así o demandaba, e porque creo, con toda a convicción da que son capaz, de que fronte a uns incendios que son cada ano máis difíciles e que serán cada ano máis difíciles, o diálogo, as propostas entre partidos políticos, entre as forzas políticas, deberían, pola contra, ser cada vez máis sinxelas, máis doadas. Por tanto, eu creo que este debate, esta comparecencia, vai servir tamén para comprobar se estamos á altura do noso pobo e do reto que agora temos por diante. Señorías, na análise das causas que provocan os lumes non caben simplificacións, non levan a ningunha parte, sinceramente. Eso é o máis doado, pero o máis ineficaz. Como en todos os grandes desafíos dos nosos tempos, e este, sin dúbida, é dos máis grandes, normalmente quen busca resumir as orixes ou as solucións dos problemas nun tuit, nun titular, nun mitin político é porque non ten moitas ganas de ser eficaz e ten intereses distintos á busca da verdade das solucións. Hai moitísimos biólogos, físicos, enxeñeros de montes, historiadores, economistas, profesionais das forzas e corpos de seguridade, dos equipos de extinción, empresarios, traballadores do sector forestal, que levan anos estudiando e interpretando dende Galicia, que é donde máis sabemos disto, moitas veces por desgracia, pola longa experiencia, levan moitos anos estudiando e interpretando as causas que conducen os lumes e os medios que se poden poñer para mitigalas. Por suposto, para acertar é necesario escoitar, escoitar en primeiro lugar, e dixeron moitas cousas, non só nestes días, sino anteriormente, e dirán no futuro, así o espero, si escoitar as persoas que viven no noso rural, que viviron xa, decía, por desgracia, un bo número de incendios forestais, e que tamén saben o que cambiou nestas décadas para que a virulencia dos incendios sexa cada vez maior. Eles non utilizan a demagoxia, non utilizan o cortoplacismo, son xente a que merece a pena escoitar. E escoitando a todos eles, obsérvase unha enorme coincidencia nas orixes dos lumes que tivemos neste brao e os que poden vir no futuro. Estas coincidencias apuntan, en primeiro lugar, a que o monte só arde, non só, pero na maioría dos casos, se arde é porque alguén o prende. E negar isto é negar unha evidencia e non querer solucionar o problema. É certo que ás veces se prende como consecuencia de neglixencias, de imprudencias ou de despistes. Non o imos negar. En ocasións, os xestos máis involuntarios, máis inocentes, se queren, acaban en lumes devastadores. E por iso é necesario avanzar en concienciación, en prevención, en formación e na atención a todas as recomendacións, as instruccións e as ordes, chegado o caso, para evitar na medida do posible estas neglixencias, imprudencias ou despistes. Pero noutros casos, moito máis dos tolerables, dos esperables, os incendios provócanse de xeito intencionado. Temos moitísimas evidencias, non só as investigacións que están facendo as Forzas e Corpos de Seguridade do Estado, que están en mans da xustiza, evidencias deste brao, sin ir máis lonxe, lumes que se orixinan con varios focos simultáneos ao longo da mesma estrada, lumes que nacen no lugar e no momento no que poden facer máis dano, no lugar no que os medios lle resulta máis difícil actuar, lumes que se repiten sempre nos mesmos lugares en que haxe unhas condicións especiais para que aí se produzcan lumes de xeito fortuito. Todo isto sabemos todos. Outra cousa é que inexplicablemente hai xente a que lle interesa, non sei se por descoñecemento, por lonxanía, por interés político, negar esta evidencia. É absolutamente irresponsable, na miña opinión, e na opinión de moita xente, Ignorar este problema limitándose a sinalar, fixo algún representante do Goberno Central moi recentemente, que os pirómanos e mesmo os incendiarios son unha minoría e que, polo tanto, non hai que facerlles caso porque non teñen ningunha actuación determinante. Se nota que non están en Galicia e se notan que non falan coa xente que sabe, señorías. En Galicia, por desgracia, sabemos que isto non é así. E por iso imos seguir reforzando a vixiancia con cámaras en puntos estratégicos, con máis tecnoloxía, con máis patrullas disuasorias, potenciando a investigación, todo o que faga falta. Isto xa está dando froitos gracias a esta vixiancia, gracias á concienciación da poboación de que isto é así, e gracias, por suposto, ao traballo das forzas e corpos de seguridade, da Policía Autonómica, da Garda Civil, da Unidade de Investigación de Incendios Forestais que creamos nestes últimos anos, de moitos veciños, moito persoal das brigadas que ten isto claro e que colabora na detención de presuntos incendiarios, hai a día de hoxe 35 persoas investigadas e 17 detidas como presuntos responsables de causar lumes. Confío en que, si queda demostrada, por suposto, como condición indispensable a súa culpabilidade, a xustiza calla con todo o seu peso sobre os que provocan toda esta devastación e danan gravemente o patrimonio de todos. Así o espero. Así o espero. En segundo lugar, nesta análise das persoas que realmente saben de lumes, hai unha coincidencia casi xeral en que as condicións climáticas teñen unha influencia moi importante cada vez máis. Quen pode negar esta evidencia? Sería absurdo. Neste verán vivimos unha situación absolutamente excepcional, unha tormenta perfecta, como se suele decir. Co primeiro ingrediente desta tormenta foi un mes de xuño extremadamente cálido, o segundo con temperaturas máis altas de toda a serie histórica. Estas temperaturas altas secaron a vegetación e converteron nun combustible fácil, moi fácil, de arder despois de que crecese nunha primavera que, pola contra, foi especialmente chuviosa. O segundo ingrediente desta tormenta foi, pois iso que acabo de dicir, a falta de precipitacións. Dende o inicio do verán e ata o 25 de agosto só houbo un día, un solo día de choiva generalizada na maior parte de Galicia, o 19 de xullo. Un solo día ata o 25 de agosto, dende o inicio do verán. E o terceiro ingrediente, as temperaturas moi elevadas no mes de agosto, tanto de día como de noite. No mes de agosto sucedéronse ata 16 días consecutivos con avisos serios por temperaturas extremas por altas. Ademais dunha humidade moi baixa e rachas de vento fortes e cambiantes, moitas veces producidas pola propia virulencia dos incendios. Por lo tanto, quen nega a influencia do clima en todo isto? E como non o negamos, sino todo o contrario, Galicia vai seguir estando á vanguarda da loita contra o cambio climático. Onte mesmo aprobábamos en Consello da Xunta de Galicia unha lei ao respecto. Pero tamén temos claro unha cousa, non somos nin demagóxicos, nin estamos fora da realidade. Nin Galicia en solitario, nin siquiera España en solitario pode reverter esta situación nin lograr un impacto relevante nun fenómeno que ten incidencia e trascendencia a nivel global, a nivel mundial. Por lo tanto, claro que faremos o noso traballo, claro que seguiremos loitando contra as causas do cambio climático, reducindo no posible as emisións, apostando, si nos deixan, polas enerxías verdes e facendo todo o que este na nosa má. Pero non podemos limitarnos a apuntar que o cambio climático é o responsable principal, conseguir un titular, aludir á necesidade dun pacto e logo non facer nada para promocionar ese pacto e manifestar que xa non hai nada máis que facer. Eso, se queren facer outros, ala eles. Nós imos traballar en serio, que é o que queremos facer. O terceiro grupo de coincidencias de casi todos os expertos está en que a evolución demográfica ten unha incidencia importantísima sobre os incendios. Contrariamente ao que algúns poden imaginar ou que apuntan moita xente que vive de de creer en mitos que non teñen moito sustento, Galicia nunca tivo na súa historia tanta superficie forestal como agora. Boa parte dos bosques que temos hoxe orixináronse non hai moito tempo, no século pasado, sobre todo a partir da segunda metade, con repoboacións forestais que tiñan a intención de converter a Galicia no que somos agora, unha potencia forestal, unha potencia madereira. En épocas anteriores a estes repoboacións, o noso rural parecíase máis unha sucesión de pastos e de terras de cultivo que o territorio repleto de árbores que algúns imaxinan e afirman sin moita base histórica. Logo, os movimentos de poboación que sucederon en Galicia ao longo de décadas encheron as cidades, baleiraron as aldeas, os pobos pequenos, xunto coas corrientes migratorias, favoreceron, provocaron que haxa agora amplias extensións de bosque ou de matogueira en zonas onde antes vivían persoas que cultivaban a terra, que pastoreaban o seu gando e que, polo tanto, coidaban e mantiñan ordenado e limpo o monte. Isto hai que decilo, porque isto é así. Escoitamos durante estas últimas semanas, sobre todo de xente que fala dende fora de Galicia, unha serie de teorías, unha serie de afirmacións que non responden á realidade. Non coñecen a realidade galega e xa coñecen, parece non importarlles. Eu creo que é impensable, inaceptable para calquera, estaremos todos de acordo, os 75 diputados e deputadas desta Cámara, a pesar de que algúns autoproclamados expertos suxiren o contrario, que ningún poder público, nin autonómico, nin estatal, nin local, pode ordenarlle a xente onde ten que vivir. Decidir que agora se vive aquí e non se vive aquí, ou se vivías aquí tes que volver a vivir noutro sitio. Non temos capacidade, xamais a teremos, e é lógico, para tomar esas decisións. Outra cousa é que fagamos todo o posible para favorecelas, claro que sí. Outra cousa é que debamos comprometernos a seguir dotando o rural galego duns servicios homologables os que existen nas zonas urbanas, os que a xente busca moitas veces cando sale dos pueblos. En todos os concellos, incluso os máis pequenos. Isto servirá para que os que viven neses concellos se plantexen quedarse ali e servirá tamén para que moita xente que está vivindo en cidades, ás veces non necesariamente en cidades galegas, incluso doutros lugares, pense en mudarse e iniciar unha nova vida no rural. Por lo tanto, señorías, a poboación do rural debe ter todas as facilidades para quedar e a poboación de fora, que non vive no rural, todos os incentivos posibles para facelo, para vivir no rural. Apostar, señorías, por un rural no que se poida vivir, pero tamén do que se poida vivir. A Xunta de Galicia ten claro de moito tempo. Destinamos cada ano máis de 3.000 millóns de euros para financiar a remuda xeracional, favorecer as actividades agrarias, banco de explotacións, axudas para a incorporación de mozos e mozas, para formar especificamente e promover a profesionalización das actividades agrarias, dos oficios agrarios, para impulsar a produción de calidade das nosas DOs e indicacións xeográficas protexidas, para seguir sendo unha potencia europea no sector lácteo, cárnico, vitivinícola, a súa pusanza será a mellor blindaxe para o noso agro, para seguir promocionando a rebaixa de impostos. O programa de impostos cero no rural, pioneiro en España, eliminou os tributos para a compravenda de solo rústico e explotacións agrarias e tamén instaurou deduccións moi importantes por nacementos de fillos e fillas en concellos pequenos, dotando con máis de 1.200 prazas para a conciliación no rural, casas niño, casas do maior, que logo imitaron outras comunidades autónomas. Establecendo axudas para mellorar as posibilidades turísticas, sobre todo os pequenos concellos do turismo rural, impulsar proxectos enoturísticos, dinamizar o Camiño de Santiago que pasa por moitas zonas rurais, darlle unha vida, unha nova alternativa, unha nova vida económica, unha nova perspectiva a estes pequenos concellos. Construindo torres de telefonía, 70, para dar cobertura de voz e datos a 210 núcleos de poboación que ata ese momento estaban illados. Concedendo axudas para que a xuventude poida adquirir unha vivenda nun concello pequeno, un concello de menos de 2.000 habitantes. Seguir apostando pola estrategia Galicia Retorna para atender as necesidades evidentes de persoal, de vacantes laborais que existen nas catro provincias, moitas delas en pequenas empresas do rural, e con isto equilibrar a tendencia de desplazamento laboral hacia zonas máis poboadas. Potenciando a rede de polos de emprendemento, 14 das 15 oficinas das que dispón a Xunta de Galicia están situadas fora das cidades para ir a buscar os emprendedores no rural e dicirlles que se poden emprendan no rural. Cunha presencia dos servicios da Xunta de Galicia no 90% dos concellos galegos, centros educativos. O 90% dos concellos galegos ten un centro educativo e case o dobre que a media do conxunto de España. Cunha rede de transporte escolar gratuito moi grande, a máis grande a nivel nacional e que cobre prácticamente o 100% do territorio galego. E con 7 hospitais comarcais e 450 centros de saúde. Absolutamente todos os concellos de Galicia, sexa cal sexa o seu tamaño, teñen un centro de atención primaria. E isto só pode decir Galicia, supoño, non sei se algunha comunidade autónoma máis, pero estou seguro de que a inmensa maioría non disponen desta potencia de instalación que se paga cos recursos de todos os galegos. Por lo tanto, señorías, un rural con actividade vai ser sempre un rural con futuro, un rural de postal, o que se nieguen todas as posibilidades de crecemento económico, é un rural condenado, sen dúbida, a esmorecer lentamente. É moi fácil, dende núcleos máis poboados, dende entornos urbanos, decir o que hai que facer e o que non. Pero non é casualidade que o mapa das zonas que máis arderon coinciden nunha gran parte co mapa de fenómenos que se producen en Galicia como a dispersión, o despoboamento ou o sobreenvellecemento. E por iso, señorías, os repito unha vez máis, seguiremos loitando tamén contra o abandono do agro do xeito máis sustentable que existe, confiando en proxectos empresariais que, respetando o entorno, cumprindo con toda a normativa, creen emprego fora das cidades. E ese é o camiño. E con todo o respeto ao noso contorno natural, pero sin a demagoxia irresponsable de quen limita os dereitos e as posibilidades de outros dende fora, seguiremos apostando polas posibilidades do medio rural. Por iso, o compromiso cun rural vivo e activo somos conscientes de que é un reto de enormes dimensións e que require da implicación de todas as administracións. Estamos a falar da vida da xente e de obxectivos que requiren de medidas sostibles, que non solo pode promocionar e soster a Xunta de Galicia, sobre todo porque son obxectivos e medidas que teñen que ter unha durabilidade, unha sostibilidade, e, polo tanto, teñen prazos e tempos longos ás veces. As institucións europeas deben redobrar a súa implicación co futuro no rural, tanto a través dos fondos de cohesión, por tanto, hai que establecer esa necesidade, esa presión que todos deberíamos estar facendo, nós, desde logo, o estamos facendo, para evitar a recentralización deses fondos de cohesión, porque dende aquí sabemos onde hai que invertilos e sempre ou casi sempre en as zonas rurais. Hai que reivindicar a vixencia da PAC, da Política Agraria Común, e hai que eliminar tamén moitas trabas burocráticas que se establecen dende Europa e que dificultan o acceso a fondos e restriccións normativas, ás veces innecesarias, que chegan a facer imposible ou dificilísimo ata o punto de abandonar o traballo no agro. E por outra parte, por suposto, o Goberno Central non debe acordarse só do rural cando arde. Hai que facelo sempre. Ten que acordarse cando planifica as estradas, cando planifica o funcionamento do tren, cando planifica os seus trazados, os seus traxectos, as súas frecuencias e, señorías, as súas paradas. Todo iso hai que planificalo pensando no rural. E, por suposto, tamén cando decide o reparto do financiamento autonómico. Conceptos como a dispersión ou o envellecemento son os que nos interesan, os que temos que defender, os que outras comunidades que agora mesmo lle dobran a man ao goberno non lles interesan en absoluto, porque non os necesitan, non os padecen. Teñen criterios e pretensións moi diferentes. Estes factores son os que hai que ter en conta a hora de planificar o reparto de fondos. E, por tanto, o equilibrio territorial para garantir servicios de calidade pasa por todo isto e non ten ningún sentido que incluso desde Galicia se estén apoiando posturas, pretensións doutras comunidades autónomas que queren impoñer criterios que nada teñen que ver coas nosas necesidades en Galicia, especialmente coas necesidades do rural. E hai que decirlo moi claramente as veces que faga falta. Por lo tanto, señorías, acción dos incendiarios, condicións climáticas e devalo demográfico son causas que favorecen os lumes sen ningunha duda, que levan o descoido da terra, moitas veces o abandono e a todo o que ven despois. E, polo tanto, analizar a situación dende todas estas perspectivas, deixando a un lado, na medida do posible, a demagoxia, ou polo menos que non sexa o único criterio, o ventaxismo político, os dogmas, os curtopracismos políticos, deixando de lado todo eso é como podemos chegar a respostas útiles ante esta lacra. Por lo tanto, eu desconvoco esta diagnose. Isto é o que esperan os galegos de nós. Esperan que teñamos altura de miras e que non se produza unha vez máis, sería unha decepción, o enésimo intento de desgaste a toda costa, de extracción de un rédito político que vai ter un percorrido moi curto e que non estaría a altura deste reto. Dende logo, este goberno, o partido que o sustenta, como decía antes, vai intentar estar á altura deste reto. En a parte que corresponde como goberno, estas son as nosas propostas, perdón, o que, no, protestas son vostedes, eso xa sabemos. Propostas son as que facemos nós. Xa aquí, por desgracia, o papel de cada un hai tempo que os galegos o saben. As nosas propostas. Señorías, para plantar cara aos lumes e o seu impacto hai que apostar pola prevención e pola extinción. Nin a primeira debe desplazar a segunda, nin a segunda pode monopolizar os nosos esforzos e os nosos recursos en detrimento da primeira. A eficacia está no equilibrio, que non é nada sinxelo, que é moi complicado, pero que hai que intentar logralo, hai que conseguilo. Ademais, isto non o digo eu, era filosofía, é o que dicen, primeiro volvo a decir, a xente que sabe moito deste tema, e o que decía o dictamen que saiu deste Parlamento hai 7 anos. Dende o ano 2018, a Xunta duplicou, porque así o exixía ese dictamen, o orzamento destinado á prevención de incendios. Pasamos de 25 a 50 millóns de euros en algo máis de 5 anos. Aprobamos tamén unha lei de recuperación da terra agraria que introduciu ferramentas que eran moi novedosas e que permitiron, e teñen que permitilo moito máis, porque aquí hai moitos factores que influyen, teñen que permitir a movilización destas terras, figuras como os polígonos agroforestais, as permutas ou as agrupacións forestais de xestión conxunta. Aprobamos tamén, con base ese dictamen, un plan forestal que logrou varios dos seus objetivos, non todos, pero algúns que se conseguiron eran ambiciosos. Incrementar nun 50% a superficie de frondosas, pasamos de 400.000 hectáreas ás 620.000 actuais, ou multiplicouse por 5 o número de hectáreas de monte ordenadas, por 5, de 117.000 a máis de 500.000. E apostamos tamén pola creación de pasteiros e hai que apostar moito máis. Isto favorece a gandería extensiva e sirve de barreira natural contra o lume. Nos últimos 5 anos investíronse máis de 10 millóns de euros en crear preto de 2.000 hectáreas de pasto. Alí onde os que entenden non tiñen que estar os pastos decían que tiñan que situarse. E hai que facer moito máis neste sentido, e a min quedoume bastante claro nesta crisis. E tamén redobramos o traballo conxunto cos concellos, e me quedo deter nesto, na xestión das faixas secundarias, as faixas que rodean os núcleos de poboación. Señorías, e aquí hai alcaldes, alcaldesas, moitos responsables locais, todos sabemos que estas faixas secundarias, estes anacos de terreno ao redor das vivendas, poseen unha importancia enorme e son decisivas para o que pode pasar cando chega o lume. Favorecen a protección das casas e, ademais, se están ben ordeadas, ben limpias, o que permiten é que os medios antiincendios non teñan que facer, como pasou en moitos dos lumes deste mes de agosto, como pasa moitas veces, teñan que detraer medios na loita no monte para protexer o máis importante, que eso sempre, ímolo ter claro, son as poboacións, a protección da veciñanza. E, polo tanto, manter limpias as faixas secundarias é unha responsabilidade compartida. É unha responsabilidade, en primeiro lugar, dos propietarios. Creo que todo este mundo o entende e o defende. Outra cousa é leválo á práctica. Tamén é unha responsabilidade subsidiaria, se os propietarios non cumprirán, dos concellos. Unha lei do ano 2007 que o establece clarísimamente. E, por suposto, tamén é responsabilidade da Xunta de Galicia. Non eludimos as nosas responsabilidades. E ogallá que as diputacións e o Goberno Central pense ou pensaran que tamén é responsabilidade deles. E como é unha responsabilidade da Xunta de Galicia, sabemos perfectamente, somos perfectamente conscientes que moitos municipios, polas súas dimensións, polas súas capacidades, pola súa estructura, teñen moitísimas dificultades á hora de actuar. A práctica nos lo está amosando continuamente. Non quere decir que tamén hai casos, por desgracia, en que é así, pero son os mínimos. A maioría dos concellos que non están cumprindo, concellos de pequeño tamaño, é porque non é porque lles falte vontade, é porque lles falta capacidade para poder facelo. E como xa o sabíamos, dende hai moito tempo, xa van 7 anos dun convenio a tres bandas coa empresa pública autonómica SEAGA e coa Federación Galega de Municipios e Provincias, que representa a todos os 313 concellos. Todos os 313 teñen faixas secundarias e, polo tanto, todos teñen obrigas. Saben moitos que están na tribuna, eu creo que todos e todas, que en virtude deste acordo, non só se ofrecen tarifas moi bonificadas, 420 hectáreas ano, para desbrozar moi por debaixo do seu custo real, aos donos de parcelas nas parroquias chamadas prioritarias, para que el arroce se haga directamente. Tamén axudamos os concellos adheridos que teñan ademais un plan preventivo aprobado, que por outra banda é unha obriga para cuxo cumprimento a Xunta dá axuda económica. Isto era abondo, non? Hai a día de hoxe 50 concellos de todas as cores políticas, teño que dicilo, que aínda non están incorporados a este sistema. Non estar incorporados a este sistema, sen dúbida, dificulta, non sei se na totalidade dos casos, pero moitísimo seguro, o cumprimento da súa obriga de vixiancia e execución subsidiaria da limpeza das franxas secundarias. Os concellos que si están no sistema dispoñen dun plan de prevención, é dicir, que teñen os requisitos para poder acollerse a este convenio que antes decía. SEAGA ofrécelle servicios que creo que se demostraron, se amosaron moi útiles nesta vaga de incendios. Limpeza de ata 10 hectáreas de monte por concello ano, actuacións en ata 12 kilómetros de vías municipais por concello ano, apoio nos labores de inspección de parcelas para verificar o cumprimento das obrigas ou colaboración no envío de notificacións tras os incumprimentos detectados por parte dos propietarios. Isto xa dou froitos. Nestes momentos, máis do 60% da superficie das parroquias prioritarias na loita contra o lume está xestionada. Elévase todavía máis nas parroquias non prioritarias, un 10% máis. Son unha mellora, como decía, estas porcentaxes respecto ao que había antes de que entrara en vigor este convenio, pero distan moito de deixarnos satisfeitos. Primeiro, porque hai que limpar máis superficie e, segundo, porque en moitos casos se están producindo incumplimentos e as consecuencias xa as vimos nesta vaga de lumes. A día de hoxe, señorías, hai que dicilo, sigue habendo propietarios e sigue habendo concellos que non acaban de ser conscientes da importancia de manter limpas as contornas dos lugares onde viven e que non acoden aos servicios de SEAGA, ni siquiera a aqueles que son prácticamente gratuitos, moi por debaixo do que costaría un desbroce, unha roza encargada noutro lugar. E por iso lles adianto que de xeito urxente imos reforzar, hai que facelo, o sistema de xestión destas faixas secundarias. E como imos facer? Pois reforzando os concellos e as súas capacidades para apoiarlles no cumprimento das obrigas ás que veñen suxeitos pola lei do ano 2007. Por lo tanto, o que faremos é convocar de xeito inminente, inmediato, a Federación Galega de Municipios e Provincias, que, insisto, representa a todos os concellos, para analizar os seguintes aspectos que ahora paso a expoñer. Primeiro, modificar o convenio para que a Xunta poida colaborar cos concellos. En principio, cos de menos de 10.000 habitantes, que son os que teñen máis dificultades de execución. Colaborar como? Pois asumindo a súa competencia para ordenar a limpeza das faixas secundarias. Os traballos de limpeza, por lo tanto, asumiría o SEAGA, que despois, naturalmente, pasaría a factura correspondente ao propietario, máis a sanción que tamén sería tramitada dende a Xunta de Galicia. Tamén lle queremos propoñer a todos os concellos que fagamos unha identificación conxunta tras este brao das rozas máis urxentes e prioritarias. Creo que aprendimos moitas cousas moi rápido nestes días e, por lo tanto, agora mesmo está perfectamente detectado onde é urxentísimo actuar para que se haga ao longo das vindeiras semanas poida facer eses desbroces. Impulsaremos, xa estamos facendo, pero hai que intensificar moito máis a plantación de frondosas autóctonas na contorna das parroquias afectadas, para que actúen en defensa de todo iso, para que actúen en certa maneira de cortalumes, un cortalumes natural. natural. Xa está previsto, pero se pode intensificar moitísimo máis. Tamén estableceremos que é necesario, non pode dar igual, que un concello estea ou non estea adherido a estos convenios de limpieza. Por lo tanto, será un factor a ter en conta agora das asignacións que reciben todos os concellos galegos con cargo ao Fondo Galego de Cooperación Local. E duplicaremos tamén a cuantía que destinamos todos os anos a labores de limpeza, hai que facelo. Eh? Isto vai supoñer un esforzo importante por parte da Xunta de Galicia e tamén incrementaremos as cuantías que adicamos a cos concellos para as contratacións dentro do programa APROL Rural. E tamén imos impulsar cambios normativos. Cambios para que as administracións, especialmente a Xunta, os concellos, poidamos solucionar un problema que ahora mesmo se está dando, que moitos alcaldes e alcaldesas comentaron estes días con razón. Non pode ser a situación donde haxa unha intención de querer limpar as fincas, lugares moi sensibles aos lumes, lugares que é imprescindible ter limpios, nos que os propietarios non só incumplen a súa obriga de limpalos por eles mesmos, sino que despois reaccionan, impiden a entrada cando se quere facer esta limpeza por parte da Administración. Hai que facer cambios legais para facilitar estas entradas, porque estamos falando de poñer en risco moitísimas cousas, non só as fincas deses veciños os que non lles dá a gana nin de limpiar, nin de deixar que lles limpie. E, por suposto, a responsabilidade de prevención non pode quedar nin solo na Xunta, que por suposto ten, nos concellos que a teñen, nos veciños primeiros obligados, tamén ten que ir os propietarios dos montes. Hai comunidades de montes en Galicia, moitísimas, absolutamente exemplares, que cumplen coas súas obrigas de traballos de limpeza, de prevención, cortalumes, material, ferramentas de extinción, incluso persoal. Hai outras que non. Polo tanto, faremos un especial seguimento e os cambios normativos que sexan necesarios para obligar a aquelas que non estén facendo e incluso se fora necesario incrementar as porcentaxes en determinados casos de cuotas de limpeza e de adquisición de maquinaria, facelo tamén, pero sendo conscientes de que xa hai moitas comunidades de montes que están facendo un traballo exemplar. O problema é que hai outras que non. E, por suposto, solicitaremos a colaboración das diputacións provinciais. Decía que isto non pode ser solo un tema de competencias, porque entón a Xunta tamén podería decir que no tema das faixas ven perfectamente establecido. E non pode ser así. Se trata de ser eficaces. E, polo tanto, pediremos ás diputacións provinciais que colaboren, igual que estamos colaborando con elas, nas emerxencias a través dos consorcios provinciais e, polo tanto, que se impliquen, como xa fai algunha diputación, a de Ourense nomeadamente, na cofinanciación de maquinaria a disposición dos concellos, especialmente dos concellos máis implicados, dos que os teñen máis claro, onde vai a ser máis útil e onde vai a ter máis utilidade esta maquinaria que se poña a súa disposición. Estou seguro que as diputacións entenderán tamén que cando arde unha parte da súa provincia, algo lles está ardendo tamén a eles. E no caso dos municipios nos que non se cumpran as obrigas deste proceso de limpieza de faixas, eso a cidadanía ten dereito a sabelo. Saber en cada momento en que punto exacto do proceso que leva a limpiar unha franxa secundaria está o procedimento e, polo tanto, se hai algunha firma parada, algunha cousa que non se está impulsando, eso ten que ser de acceso público o estado de tramitación dos correspondentes expedientes. E, ademais, lóxicamente, haberá que duplicar, ímolo facer, en principio, duplicar o número de inspectores que xa están percorrendo, pero non son de abondo, os concellos galegos revisando o estado das faixas secundarias e dando nota dos incumprimentos e tamén, por suposto, dos cumprimentos. E simplificaremos tamén o máximo porcento administrativo para que os particulares poidan limpiar de vegetación, de árbores, as zonas colindantes coas estradas autonómicas, que son as da nosa competencia, e, por lo tanto, sustituiremos a necesidade actual de autorización por unha simple declaración responsable. Facelo todo moitísimo máis sinxelo. Porque, señorías, non nos cabe ninguna dúbida de que a limpeza do monte é necesaria para moitas cousas. Pero tamén non nos cabe ninguna dúbida que para eliminar vegetación que, perdón, que eliminar vegetación dunhas parcelas. que ninguén vai traballar despois, eso vai supoñer, por regla xeral, que cando chegue o mes de agosto, a máis tardar, despois das chuvias de primavera e do sol do inicio do verán, a vexetación, con moita probabilidade, volverá a estar como estaba. E por iso hai que incidir na ordenación e no aproveitamento forestal, non só na limpeza. E estamos convencidos de que o remedio máis estable, máis eficaz contra os lumes non é tanto plantar unhas especies en detrimento doutras, é garantir que as parcelas están sendo traballadas e, polo tanto, ordenadas e coidadas. Este mes de agosto deixounos evidencias de que, con lumes destas características, que, insisto, chegaron para quedarse, ningunha especie arbórea garante nin impide nada. E, polo tanto, a experiencia dinos que o monte máis aproveitado é sempre o monte que menos arde. E tal e como sinalan, volvo a decir novamente, os que saben, o futuro pasa por configurar paisaxes chamados en mosaico, ordenados por franxas que combinen diferentes especies e alternen superficies arboradas con pasteiros. E por iso, señorías, é fundamental que sigamos estando o carón da nosa industria forestal galega. É máis dun 1,7% do noso PIB. É unha aliada fundamental á hora de loitar contra o lume porque supón ordenación, rendemento económico do chan, do monte, para que non arda. Por este motivo declaramos sector estratégico pola Xunta de Galicia. Por este motivo, e porque hai milleiros de familias en toda Galicia que queren como ninguén a terra onde viven, queren coidala, queren preservala, pero tamén esperan de nós menos política, menos demagoxia a súa costa e máis futuro económico. E este goberno lle vai a dar. Este goberno lle vai a dar. E por iso anuncio que antes de que remate este ano presentaremos ao sector o borrador xa moi avanzado o futuro Plan Director de Industria Forestal, que vai ser un instrumento que identifique as maneiras de aproveitar o noso bosque, o noso monte, onde están os vectores de crecemento, por onde hai que seguir e por onde hai que innovar, por exemplo, promovendo, como está facendo a Xunta de Galicia, a construcción en madeira, o uso industrializado deste recurso natural en Galicia. Esos son os novos camiños. E así conseguiremos que aproveitamento económico e ordenación forestal poidan ir da man. Señorías, me direi as veces que faga falta. Un territorio productivo é un territorio coidado. E un territorio coidado aporta rendibilidades aos seus propietarios e é moito máis difícil que arda, ou así debería ser. E como este é un reto que ten o goberno, asumímolo e asumímolo en todos os campos, no campo agrario, no campo forestal, concentracións parcelarias que desde 2020 lograron mellorar a ordenación de máis de casi 23.000 hectáreas dende o ano 2020. Vamos, se fóramos máis atrás sería moitísimas máis. Varias iniciativas contempladas na Lei de Recuperación de Terra Agraria. Aprobamos esa lei neste Parlamento hai 4 anos, no 21, e esas iniciativas, as agrupacións forestais de xestión conxunta, que son moi útiles, xa se revelaron para a realidade que temos de propietarios moi atomizados, incluso moitas veces descoñecidos. 44 agrupacións xa, levamos investidos 2 millóns de euros nelas. A partir deste ano existen tamén as agrupacións forestais de xestión conxunta sen base territorial, que favorece que as persoas con menos trámites poidan unirse pois simplemente para compartir información, técnicas, experiencias ou asesoramento, ou as permutas de fincas rústicas, das que neste momento xa se teñen finalizado, son moi complexos, 7 procesos e hai outros 5 en trámite. E tamén hai que continuar reducindo a burocracia, sin dúbida, para que os propietarios, que bastantes cargas, bastante traballo, bastantes preocupacións teñen xa, non atopen demasiadas trabas administrativas á hora de poder sacarlle partida ás súas parcelas. Hai que dar máis facilidades para converter o solo forestal, o chan forestal, en chan agrario. Por lo tanto, faremos posible que toda a superficie que foi agraria e quedou abandonada hai 40 anos ou menos poida volver ao seu uso inicial sen ter que levar a cabo ningún tipo de procedimento. E simplificaremos tamén a obtención dos permisos para facer rozas e queimas controladas. Isto non quere decir menos control, pero hai que simplificarlos e facilitarlos. Proponemos, por exemplo, que se poidan facer, por suposto sempre con supervisión, lumes técnicos en Rede Natura entre os meses de abril e xuño para minimizar o risco que logo se produce en verán e que vimos nesta ocasión, nesta vaga, con tantas hectáreas ardidas en Rede Natura. Tamén proponemos que se eleven os máximos de terreo que se poden rozar en Rede Natura do 20 ao 30% da superficie de matogueira e así poder facer pastos e o máximo no que se poden facer queimas, pasalo do 5 ao 10% inicialmente. E en previsión, e é fácil prevelo, de que suba a demanda de profesionais dos traballos agrícolas, silvícolas, de desbroce, imos seguir reforzando a promoción dos ciclos de FP relacionados con estes oficios, con estes traballos, para que, ademais dun beneficio para o monte, sexa unha oportunidade laboral para os nosos mozos e mozas que ademais poderán traballar en entornos rurais. E como Galicia debe continuar avanzando cara a un territorio rural cada vez máis ordenado e que como isto é unha evolución laboriosa e lenta, volvo a facer este chamamento a este consenso, fora de posturas demagóxicas, fora de afirmacións dogmáticas. Creo que dimos paso nestes últimos anos na boa dirección e a miña esperanza, a nosa esperanza é que nos vindeiros anos poidamos darlos moito máis rápidos. Señorías, a extinción, vaya por diante, xa o dixemos, creo que moitas veces durante o peor dos lumes e, por suposto, despois, que o recoñecemento que fagamos aos equipos de extinción sempre será xusto, pero nunca será dabondo. Son profesionais como a copa dun pino que deron todo de si mesmos, en condicións moi extremas e baixo unha enorme presión moitísimas veces. Protexéronos a nós e o noso patrimonio, por lo tanto, merecen a nosa gratitude. E eles son os primeiros que dicen, frente á opinión de algún experto que en realidade non ten nin idea, eles son os primeiros que din que hubo lumes que estaban fora da capacidade de extinción, de calquera capacidade de extinción. Non se podían apagar, para entendernos. Combater focos que estaban en lugares inaccesibles dende terra e cunhas temperaturas que facían que calquera cousa que se botara en dun medio aéreo non chegara nin ás lapas, fai un lume nese momento absolutamente inextinguible. E se o combinamos con refachos de vento, explosións térmicas dun momento para outro que propagan o incendio ás veces a quilómetros de distancia, temos esa situación que os profesionais de extinción coñecen e describen perfectamente. Con todas estas dificultades, os equipos traballaron e cumpriron co obxectivo que tiñan marcado en primeiro lugar, que nin falta facía porque o tiñan clarísimo. Había que protexer sobre todo as persoas e logo as vivendas. E esa foi a máxima prioridade e creo que todos estamos de acordo en que así debía ser. Gracias a iso, gracias aos equipos de extinción, lograron defenderse moitas aldeas e lograr que en Galicia os incendios a día de hoxe non se cobraran ningunha vítima mortal. E recoñecerémolo sempre. Moitísimas gracias por ese traballo. Para extinguir estes incendios contamos cun dispositivo de primeirísimo nivel. 3.000 profesionais do Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais, máis de 200 bombeiros, GESE Protección Civil, 343 efectivos de brigadas municipais dos concellos, 380 motobombas, 36 bulldozer, 12 batracios, máis de 30 medios aéreos, axentes forestais e máis de 120 axentes medioambientais, persoal da Policía Autonómica, das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado e tamén do Exército. Tivemos en Galicia preto de 500 membros da Unidade Militar de Emerxencias, 200 de outros unidades militares e 100 a maiores que correspondían á Operación Centinela que costea a Xunta de Galicia. Porque agradecemos todos estes medios, porque ningún é dabondo en determinadas situacións e porque creemos que as circunstancias obxectivas así o reclaman, avánzolles que me dirixirei ao presidente do Goberno e á ministra de Defensa para solicitar a creación dunha base permanente de unidade militar de emerxencias en Galicia, concretamente nas instalacións que temos no Concello de Toén, na provincia de Ourense. Farémolo de xeito inmediato. Porque Señorías, gracias. Les podo asegurar que a hora de atacar os lumes e de actuar en medio deles non houbo cores nin hubo bandos. Todos os profesionais, os voluntarios, dependeran da administración que dependeran, os que dependían, traballaron cóbado con cóbado para conter as lapas. Os efectivos enviados polo Goberno Central fixeron un magnífico traballo, teño que dicilo. Cos ritmos e no número que lles indicaron desde os ministerios, teño que dicilo, non sempre foron os ritmos que nos tería gustado, os desexables, sobre todo nos momentos máis difíciles. Pero fixeron un magnífico traballo. E este traballo tamén vale para o momento actual. Non estamos na vaga de lumes tremenda que tiñamos hai poucas semanas, pero hai que seguir actuando. E, polo tanto, seguimos necesitando axuda. Teño que dicir que 2 semanas despois de solicitalo ao Ministerio de Defensa respondendo ao ofrecemento feito polo presidente do Goberno, e despois de pedirlle ao exército que nos axudara para que as vindeiras semanas facer traballos no monte e previr movimentos de terras e circunstancias desa índole, aínda non chegou ningunha máquina das solicitadas. Pasaron 2 semanas. Nós xa estamos traballando e imos subir o ritmo, lóxicamente, estes días. Simplemente poño isto de manifesto e volvo a pedir máis dilixencia e máis cumplimento das ofertas que se fai en quente. Cando se fan ese tipo de propostas, despois hai que cumprilas. E se non se cumplen, hai que decilo. Por iso, sinceramente, lamento que mentras toda esta xente estaba traballando a pé de lume, pois, diramos que algúns, algunhas, dedicándose de sempre ao cortopracismo, ao barullo, política de pancarta. Non coinciden con algúns responsables políticos. Eh? Eu quedome co ministro do Interior, que afirmou que as comunidades estaban a xestionar con acerto e eficacia a crisis dos lumes, por eso non intervían de oficio, podendo facerlo, con acerto e eficacia. Quen conta a verdade? Moitos alcaldes e alcaldesas, non só do Partido Popular, afirmaron e recoñeceron que os medios de asunto estiveron dispoñibles 24 horas, mesmo nos días nos que a situación era máis difícil e con máis complicación. Por tanto, agradezo estes recoñecementos, sobre todo dos que saben de que falan alcaldes e alcaldesas porque estaban alí. Esta gratitude hai que recoñecela tamén con feitos. Feitos é mellorar de maneira sostida as condicións laborais que do persoal de extinción. Fúmolo facendo ao longo destes últimos anos. Estánse contando moitas cousas que non son certas. Transformamos ou estamos no camiño de transformar un dispositivo que solo era ou basicamente só era de extinción hai non demasiados anos nun dispositivo que fai extinción e prevención. Apaga o lume cando hai e coida e limpia o monte cando non hai lume ou cando estamos fora da tempada de alto risco. E a diferencia do que pasa noutras comunidades autónomas, e digo que diga unha, pois, por exemplo, unha vicepresidenta do goberno que veraneou plácidamente sin inmutarse pois a moi pouca distancia de onde estaban producindo os incendios, a práctica totalidade dos traballadores do dispositivo da Xunta de Galicia son traballadores públicos integrados na administración. A práctica totalidade. Por lo tanto, hai que falar cun pouco máis de coñecemento, hai que falar cun pouco máis de rigor. 2/3 do persoal do Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais que son empregados públicos traballan todo o ano, os 12 meses. Isto fano desde 2023, cando os contratos que estaban en 9 meses pasaron, esos 2/3, a maioría, vamos, a maioría desos 2/3 pasaron a 12, 2/3 traballando todo o ano, os 12 meses. E outro tercio son os traballadores fixos descontinuos que teñen, logo un acordo cos sindicatos, un proceso, xa están na ecuador dese proceso para chegar aos 9 meses. A partir do ano 2026, neste 2025 xa traballaron 8 meses, no ano 2026 traballarán 9 meses, ampliarase os seus contratos ás 3/4 partes do ano. Ademais, seguimos afondando, porque é de xustiza, porque hai que facelo, nas melloras das condicións de traballo deste persoal. Reciben gratificacións por cada hora prolongada en materia de servizos extraordinarios cando son necesarios. Teñen unha compensación económica por cada dos domingos ou festivos traballados. E hai que seguir, por suposto, mirando estas condicións, pois para distanciarnos do que pasaba non hai moito tempo, ano 2008. Pouco máis de 1.200 profesionais traballaban todo o ano no servicio de extinción. 600 facíano durante 6 meses e tan só en campaña de alto risco incorporábanse outros 1000. Só tendo en conta as brigadas de extinción, estamos a falar de que hoxe hai 1000 postos de traballo máis en comparación con aquela época. Esta tamén é unha comparación que debe saberse porque se niega. E gracias a eso temos equipos cunha experiencia e unha capacidade que permitiron facer fronte ao que decía ao principio, días de máis de 30 lumes, lumes moi peligrosos e, polo tanto, primeiro isto hai que poñelo en valor, agradecelo e tamén reforzalo. Hai que reforzar tamén, aparte de todo o que falei de prevención, o dispositivo de extinción con novos medios para adaptarlos mellor ás realidades. E aparte de ir renovando material, seguir dotando os concellos de material de extinción, espero, como decía antes, que a colaboración das diputacións, a primeira decisión xa, porque ademais xa amosou nestes incendios que é unha prioridade reforzar os primeiros ataques sobre o lume, sobre todo en zonas inaccesibles, que son os que hai que facer con medios aéreos. Foi fundamental nesta crise a base transfronteriza inaugurada o ano pasado, apenas en uso o ano pasado, e este ano con uso se poden imaginar a intensidade, a base aérea, estou falando transfronteriza de Verín Oimbra. Pusémolo en marcha o verán pasado, con críticas tamén. Había xente que non lle gustaba, que lle parecía que non era necesaria. Menos mal que non lle fixemos caso, e, polo tanto, como creemos que hai que seguir por aí, anúnciolles que a Xunta vai acometer, como acabo de decir, un reforzo dos medios aéreos de extinción, tanto mediante incorporación de novos avións e helicópteros como a creación de novas bases como a que temos en Verín, porque son eficaces e porque son necesarias. E o primeiro que faremos é apoiarnos no programa europeo Restore, que permite aos territorios afectados por catástrofes naturais reorientar de xeito excepcional fondos comunitarios como o FEDER para dedicalos a este tipo de tareas, tareas de recuperación despois de acontecimentos catastróficos. E, señorías, deixolles un dato para a reflexión. Fondos MRR, saben a decisión de xestión centralizada que se tomou no noso país. España, como goberno, decidiu que era dabondo adicar 240 millóns de euros a fondos para unha xestión forestal sostible, incluída a loita contra os lumes. Isto foi a terceira parte, por exemplo, do investimento que dedicou Portugal, cun tamaño moito menor. Estou falando en términos absolutos. Por lo tanto, isto tamén nos ten que mover a reflexión, é unha chamada, e volvo a decir o que vemos dicindo moitas veces sobre os fondos MRR. Si non son capaces de xestionalo, estamos a tempo, agora máis que nunca, de que se nos faga unha transferencia e que se transfiran, se lle den a Xunta de Galicia para invertirlos en xestión forestal e en prevención. Se o goberno non sabe en que gastalos, en Galicia temos motivos e sitios de sobra para poder facelos. E por último, señorías, hai que falar da reconstrucción. Agora non hubiera que facelo, pero houbo moitas cosas que foron destruídas e o noso deber, a nosa prioridade e a nosa urxencia é reconstruílos cuanto antes. Este é un traballo contra reloj, sobre todo nos danos máis grandes, senón non é eficaz. Hai que reparar, en primeiro lugar, o medio natural que é esencial para prever a erosión e a perda de solo. Poden empezar as chuvias en calquera momento, chuvias fortes. Isto lastraría gravemente o brote de vegetación nas zonas que foron máis devastadas. É certo que durante todo o ano a demarcación Galicia Costa, que é a que é titularidade da Xunta de Galicia, leva a cabo tarefas de prevención, retiran biomasa morta en moitos quilómetros de ríos galegos e das súas contornas. Con isto que conseguimos? Minimizar os riscos dos lumes cando chegan ao seu impacto e, por outra, facilitar actuar de urxencia pois nun momento como este, cando hai unha vaga de lumes tan tremenda como a que acabamos de sufrir. E, por lo tanto, coa boa base deste traballo feito, xa podemos activar, xa están activadas as barreiras anticontaminación para evitar que as cinzas cheguen aos ríos. Xa hai cordóns vegetais feitos con polas e con troncos nos entornos que minimizan a perda de chan e favorecen a pronta implantación de especies vegetais. Xa están postos algúns e outros se están colocando nestes momentos. De barreiras de madeira en puntos con elevada pendente para reducir a velocidade da auga. e evitar arrastres excesivos. E, por suposto, estamos facendo o que nos corresponde coas capacidades que nos corresponde. Seguimos pendientes, eu tiven ese ofrecemento, ese plantexamento por parte da vicepresidenta de Transición Ecolóxica con ocasión da visita do Reyes Aberín de que requería a colaboración da Xunta de Galicia para, xuntamente coa Confederación Hidrográfica, asistir as dúas, porque máis a zona de Verín contra Confederación Hidrográfica do Río Douro, asistir a esas confederacións en todo o que fixera falta. Quedamos en ser convocados unha reunión a día de hoxe, non sei se hoxe, dende logo onte esta reunión non fora convocada todavía. E seguimos analizando o terreo afectado, hai que identificar as zonas máis críticas para poder intervir canto antes. Hai que repasar os cortes de bulldozer, evitar os arrastres cara ás augas para esta misión e para que solicitábamos, como decía, a colaboración do Exército, que ten motolivadoras, ten palas, e podría botarnos unha man fundamental que agardo, aínda que xa un pouco tarde, chegue canto antes. E nos vindeiros días comenzaremos cos traballos de preparación do monte co acolchado de palla, a técnica chamada mulching, para poder executalos. O cálculo é antes de que remate este mes de setembro e comezos de outubro, que xa se podan executar. E estamos xa encargando, tramitando os encargos a Tragsa e a Seaga para que poidan facer os cortes de bulldozer. Estamos contratando os medios aéreos necesarios para a técnica do mulching e todo isto se completará, por suposto, co traballo que fagan as brigadas na súa faceta de prevención. Tamén estamos, por suposto, traballando nos montes de xestión pública a cargo da Xunta de Galicia para poder dar saída a madeira queimada, un asunto fundamental para evitar a súa perda e tamén problemas de plagas, problemas fitosanitarios. Acabamos de solicitar por carta á ministra de Transición Ecolóxica, como xa se fixo en anteriores ocasións, a colaboración económica do Goberno Central para todas estas obras de emerxencia, protección, conservación e restauración forestal. Agardo, como xa pasou outras veces, que chegue canto antes. E, por último, os concellos, que teñen un labor importante en colaborar con nós para evitar que os verquidos derivados dos incendios poidan comprometer as zonas de abastecemento de auga, a calidade da auga, e incluso impedir o seu consumo por parte das persoas. Por lo tanto, desde o primeiro momento estamos traballando para garantir a seguridade e saúde dos veciños afectados. Temos un plan de actuacións extraordinario, por un lado, vigilancia extraordinaria por parte dos inspectores de saúde pública nas zonas máis afectadas para detectar se se poden estar producindo estes vertidos e tamén colaborar, e colaboremos económicamente, iso anuncio ahora tamén, intentar axudar esos concellos no custo que lle vai supoñer as tarefas de autocontrol da calidade de auga que terán que facer de xeito extraordinario derivados desta vaga de lumes. E, por último, decía, non o máis importante, prioritario pola urxencia actuar no monte, pero ao mesmo tempo, e fixémolo dende o primeiro día prácticamente, antes de que rematara o mes de agosto, como saben, tivemos un consello na propia cidade de Ourense para aprobar as axudas da Xunta de Galicia que xa se podían solicitar a partir do día seguinte. É unha batería de medidas, creo que como hai que facelo, non teñen límite. Son partidas abertas e, polo tanto, todos aqueles que sufriron danos e cumplan os requisitos, que espero que sexan moitos, serán resarcidos. Todas as solicitudes van ser atendidas, tanto as indemnizacións para as persoas feridas, como para a reconstrucción das vivendas. Aí os propietarios disporán de apoios, domicilios habituais 132.000 euros, compra para a rehabilitación, compra unha nova, ata 16.000 para a sustitución de mobiliario, vivendas ocasionais 66.000 para a rehabilitación, ata 5.400 para o enxoval. A Xunta vai correr co 100% dos gastos de alugueiro nos casos en que sexa necesario, cos gastos de mudanza, para explotacións agrícolas, gandeiras e forestais, primeiro reducir a burocracia ata 200.000 euros a disposición de cada afectado, para comercios, industrias, estabelecementos turísticos ou outras empresas. Mañán estará o director da Axencia de Turismo cos empresarios turísticos das zonas afectadas para falar estas axudas, pero negocios en xeral ata 600.000 euros de axuda, que pode chegar ata 1,5 millón se hai un gran impacto socioeconómico en termos de postos de traballo. Para os concellos, axudas da Xunta de Galicia para afrontar os gastos derivados dos lumes, danos en instalacións municipais, gastos que tiveran de extinción, gastos que tiveran os veciños axudando os concellos para a extinción, todo eso será sufragado mediante convenios. Para os tecores, ata 42.000 euros para a alimentación da fauna e reparación das súas infraestructuras. Para os espacios protegidos ou reservas de biosfera ata 40.000 euros e a nivel tributario, ampliación de todos os prazos e axudas recibidas. As axudas recibidas, por suposto, non computarán a efectos de IRPF. E, por suposto, todas estas axudas serán plenamente compatibles coa que poida chegar de calquera instancia, incluída o Goberno central, sempre cando, no, lóxicamente, non superen a suma dos fondos non supere o dano total. E hai que ser eficaces. Xa digo que as da Xunta de Galicia podían solicitarse dende o día seguinte. Non sabemos a día de hoxe, sabemos outras cousas, sabemos peticións de adhesións ao Pacto Climático, tampouco sabemos en que consiste, pero non sabemos cando se van a publicar as ordes do Goberno Central de axudas. Hubo unha declaración xeral, esa xa fixemos nós, pero resulta que o mesmo día que fixemos esa declaración convocamos as axudas e a xente xa as pode pedir. Agardo que cando por fin se convoquen as axudas do Goberno Central teñan maior cuantía das que coñecemos inicialmente e sexan fáciles de tramitar. As nosas, desde logo, van a ser. A Xunta habilitou 17 oficinas de atención aos afectados, ademais de as chamadas que se poden facer a través dos teléfonos de información. Hoxe podemos facer xa un balanzo provisional das solicitudes nesta primeira semana. Tivemos 41 axudas para vivenda, 13 para a primeira residencia acreditada, as que estimamos, e 28 para vivendas ocasionais. Decía que hai que ser eficaces. Hai que axudar a xente cando a xente o necesita. Con ocasión da vaga de lumes do ano 22, as axudas convocadas pola Xunta estaban prácticamente pagadas a 100% a todos que cumprían os requisitos antes de que rematara o ano. Incendios de xullo. Nese momento non se convocara todavía ningunha ou prácticamente ningunha das axudas comprometidas polo Goberno Central, polo presidente en Valdeorras, na miña presencia, igual que comprometín esta Xunta de Galicia. Por tanto, hai que ser eficaces. E como a eficacia se demostra con feitos, anúnciolles que unha semana despois de que se abrira o prazo, podemos pagar xa cun anticipo do 100% as primeiras dúas axudas para reconstruir casas donde vivía xente e que foron destruídas. As pagaremos nesta mesma semana. E tamén esta mesma celeridade a poden esperar, porque están no seu completo dereito e a nosa obriga, as 191 solicitudes que recibimos por danos en explotacións agrogandeiras, as 61 por danos en explotacións forestais, 3 en industrias e comercios, unha nun Tecor e outra presentada a día de hoxe, previsible que haxa máis, por danos que sufriu un concello. Así é como se demostra, señorías, a utilidade dos poderes públicos. E por iso me sinto moi orgulloso dos funcionarios da Xunta de Galicia, moito desplazados sobre o terreo, que entenderon a urxencia e están respostando á altura do que teñen que esperar os galegos da súa administración principal. Moitísimas gracias a todos eles. E como decía, señorías, nunha crise sempre hai leccións que extraer e fallos que correxir. Non vou decir, non me escoitaron durante toda a crise e moito menos ahora que non se cometeron erros. Claro que sí, por suposto. Se dixera eso non estaría sendo fiel coa verdade, estaría contando algo que non é certo. E, por lo tanto, hai que analizar os erros que hubo, hai que ver os acertos, que foron moitos tamén, e ver como podemos facer para evitar, se é posible, e se non é posible, por desgracia, mitigar os danos no futuro. Na digo que foi unha situación excepcional. Estuvo marcada por moitísima dureza, pero tamén pola grandeza de todos os que tiveron que intervir. Nos días máis difíciles, cando o lume ameazaba, activáronse todos os recursos ao noso alcance. Eso sí que podo asegurar. Hubo milleiros de profesionais, moitísimo material, dando o mellor de sí mesmos. E non só eles, volvo a insistir, a cidadanía, os veciños, volveron a demostrar que cando Galicia ten que traballar unida, faino como ninguén. E, como dicía, son moitas as leccións que hai que extraer, que debemos extraer. As do pasado permitíronos minimizar os danos desta vaga, sen ningunha dúbida. E as deste verán teñen que servirnos para, como decía, estar máis preparados para todo o que teña que vir no futuro. E por iso, dende antes que se apagara a última lapa, xa estábamos traballando na recuperación. E podo asegurar que o negro das cinzas ten que ser só un paso previo para o regreso desa Galicia verde que todos queremos, e é un obxectivo ilusionante. que debería, por enriba de intereses políticos, movernos e motivarnos a todos e a todas. Veremos se é certo. Por tanto, eu quero decirlles como presidente da Xunta de Galicia ás persoas afectadas, a quen perdeu a súa casa, o seu traballo, o seu medio de vida, que non están sós, xa o saben. E non están sós non só porque o goberno da Xunta de Galicia está ao seu lado, é porque Galicia enteira os está acompañando. Esa é a nosa obriga como responsables públicos e esa é a responsabilidade colectiva de todo o pobo. Que o que agora está devastado volva a convertirse no que foi, un símbolo de vida que teña un futuro mellor, máis verde, máis vigoroso e máis unido. Vivimos momentos duros, Galicia non se rindeu, Galicia sempre renace, Galicia sempre terá a forza da súa xente. Moitísimas gracias. Gracias, presidente. Rolda dos grupos parlamentarios. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Bueno, estúvose falando todo o tempo dos lumes en Galicia, pero eu particularizaría algo máis. Os lumes foron fundamentalmente na provincia de Ourense, como todos vostedes saben. Dos lumes de España, a inmensa maioría foron en Galicia, e dos lumes de Galicia, a inmensa maioría foron na provincia de Ourense. Non lles vou dar máis explicacións, que as coñecen todos. Entre 130.000 e 150.000 hectáreas calcinadas ou carbonizadas. Pode haber un baile de números entre o que dice a Xunta e o que parece ser que dicen algunhas autoridades espaciales europeas, das cuales 31.000, casi 32.000 corresponderon só ao Concello de Larouco. Remataba o señor presidente o apagar a última lapa. A última lapa ainda non se apagou, polo que sei, todavía siguen activos, inda que creo que de xeito controlado, lumes na Vila Bella da Mezquita, tamén en, non recordo outro sitio. Bueno, eu vou empezar casi por o último que falou o señor presidente. O máis urxente agora é a rexeneración. Pero a rexeneración do país, a rexeneración do entorno e a rexeneración das vidas das persoas que se viron afectadas. Porque esas persoas sufriron as consecuencias da mala xestión, sin ter culpa ningunha, dedicándose a súa vida, dedicándose ao seu traballo, de repente, en moitos casos perderon todo, perderon as súas casas, perderon os seus negocios, perderon a súa forma de vida. Entonces tamén eles teñen que retomar as súas vidas, e ese é o máis importante. Falou das axudas e xa vamos a decir que nos parecen escasas. Hai outras comunidades autónomas, por exemplo, Castela e León, que como teñen comprobado, pois aplican un múltiplo enteiro das axudas, 3 ou 4 veces máis axudas que as que aplica a Xunta de Galicia ou as que ten pensado aplicar. Tamén coincido co señor presidente nas necesidades das axudas do Estado, que parece ser que solamente están programadas pois, en cantidades ínfimas en virtud dun decreto que ten 20 anos e que non foi actualizado. Bueno, o señor presidente dixo que iban a facer moitas cousas, lóxicamente seguindo, paréceme ben, o consello dos expertos, pero implícitamente estaba recoñecendo que hasta ahora non as fixo. Vamos facer isto, vamos facer aquelo, vamos a facer o demais alá. A maioría das cousas parecenos ben, porque precisamente son as que recomendan os expertos, pero estaba recoñecendo implícitamente que hasta ese momento, ou neste momento, non se estaban facendo a suficiente labor de prevención, como é obvio, porque o 20%, a quinta parte da provincia de Ourense ardeu, e ese é un feito. Ese é un feito. quer dicir que as cousas non se fixo ben. Empezou falando o señor presidente dos pirómanos, de acordo, estamos de acordo en que a inmensa maioría dos incendios son provocados pola acción do home, ou, bueno, das persoas, do ser humano. Algúns son fruto de irresponsabilidades, outros son provocados por un interés, outros son provocados, pois, por mitigar unha frustración e moitos son provocados por propiamente pirómanos, persoas que teñen algún tipo, en algúns casos, algún tipo de patoloxía psíquica que os fai irresponsables a efectos penales, en outros casos sí con responsabilidade. Pero con eso hai que contar. Con eso hai que contar, coa existencia dos pirómanos e das persoas con intereses en plantar lume, hai que contar. O Estado conta coa existencia da delincuencia e por eso hai a policía, por eso hai os xueces. Aquí se conta coa posibilidade de que poida entrar neste Parlamento algunha persoa con intencións, pois, non demasiado boas e por eso hai un servicio de seguridade na entrada e unha policía. Entonces, cos pirómanos temos que contar. E a labor porque eso é inevitable, como con outra forma de delincuencia, pero a responsabilidade da administración é a de tomar as medidas para que eso non teña consecuencias e, sobre todo, que non teña consecuencias en persoas inocentes como foron, pois, todas as persoas que se viron afectadas e, ademais, no grado en que se viron afectadas. Vamos a recordar vivendas, industrias, granxas, gandos, viñedos que en gran parte da provincia de Ourense son a fonte principal de vida, por exemplo, na zona de Oimbra e todo no Val de Monterrey, donde ardeu, donde se vai perder posiblemente a cosecha deste ano, porque incluso das viñas que non arderon, inda que fixeron de cortafuegos en moitos casos, quedaron afectadas as plantas ya as uvas para poder comercializar o viño e seguramente afectados, pois, para as próximas vendimias dos próximos anos. Castaños, explotacións forestais, os tecores, os espacios protegidos, especial dolor por a zona de Ridimoas no Ribeiro, que era bueno, unha especie de burbuxa ecolóxica que levaba unha persoa, Pablo Itabén, fomentando desde moitas décadas e que se viu arrastrada polo fumo. Patrimonio cultural, igrexas que arderon na zona de Oimbra, na zona de Carballeda, de Valdeorras, o sector turístico que se viu totalmente afectado, como todos vostedes saben, con cancelación de banquetes, cancelación de actividades, cancelación de propias festas gastronómicas con tirón turístico, como por exemplo pasou en San Xoán de Río, problemas de tráfico, que foron bueno, aparte hai outra cousa, unha das cuestións, xa por meternos no tema do tráfico, as moitísimas, xa por falar só das carreteras autonómicas, seguramente, según den os expertos, se viron afectados por as altas temperaturas e seguramente van a requerir de unha inversión a medio ou largo plazo, porque o calor, as altas temperaturas dañaron moitísimas das carreteras. E falo das autonómicas porque son as que nas que vai haber que seguramente acabar por invertir diñeiro. A afectación nas comunicacións, que, por exemplo, incluso dificultou moitas veces a atención sanitaria. No entorno de 200 personas tuveron que ser atendidas por diversos motivos, os casos especialmente máis graves, lóxicamente, as persoas que estaban apagando incendios e que sufriron queimaduras, que algúns están, pois, nos hospitais. Dicía o señor presidente que non houve ninguna víctima mortal, houve unha víctima mortal non en Galicia, sino en León, pero era un ourensán, precisamente. As comunicacións, bueno, xa saben vostedes, decía que nos hospitales moitas veces non podían traballar incluso coas fichas médicas das persoas porque fallaba internet por os lumes, houbo que, bueno, a veces afectou as liñas de alta tensión, a cidade de Ourense quedou sin luz durante varias horas o día que houbo o incendio de Seixalbo, no que estuven presente, a veces porque os lumes afectaban as líneas e a veces porque había que apagar a corriente para que os avións puderan tirar auga sin que se produxeran cortocircuitos, non? É triste, por exemplo, que no caso de Vicente de Leira, un pueblo de Valdeorras que xa tiña a historia que tiña coa estrada que estaba, pois, caída, que ardeu por completo e que ainda encima despois foi sometida a pillaxe de desaprensivos, non? Bueno, e xa digo, a saúde das persoas vai ter incluso consecuencias a largo plazo, queimaduras, traumatismos, afeccións oculares e despois afectación na saúde psíquica tamén, que moitas persoas tuveron que ser e terán que ser atendidas no ámbito físico. Eu penso que os orzamentos do ano 26, os orzamentos do ano 26 da Xunta de Galicia van a ter que contemplar. de xeito posiblemente específico unha partida xenerosa para abordar os efectos desta ola de incendios na provincia de Ourense en todos os aspectos. Non solamente as axudas ás persoas directamente afectadas, que xa digo, estimámolas moi pequenas, porque o que teñen que facer é refacer dignamente a súa vida, porque non tuveron absolutamente ningunha responsabilidade nesa desgracia que se ven obligadas a sufrir. É a administración a que ten que cumprir e, por tanto, é a que ten que facerlles recuperar a súa calidade de vida dun xeito digno, nada de limosnas, porque se a administración non cumpliu, pois polo menos se cumpla ahora a posteriori, pois polo menos devolvéndolles a súa calidade de vida e a rentabilidade, pois, das súas empresas. Houbo falla de previsión. Dixo o señor presidente que estaba demostrado que o que había que facer era traballar na prevención. Efectivamente, según din os expertos, estes lumes, por un montón de causas, a homoxeneidade do mato, por as altas temperaturas, por a alta combustibilidade de determinadas cousas, dicía un experto que era como pretender apagar unha bomba atómica. Lóxicamente, apagar unha bomba atómica non é posible. E esas lumes convectivos que creas unha corriente de convención, pirocúmulos que atraen o aire coa componente do aire principal fan que se pase ao réximen de turbulencia e que son imposibles de controlar. Pois, si non van ser posibles de apagar, o que temos que facer é evitar que aparezcan. E para iso hai que traballar na prevención de moitas das maneiras que dixo o presidente, efectivamente, que moitas delas lle estaban dicindo os propios expertos, pero que polo visto non se estaban facendo. Bueno, a verdade é que nós temos moitísimo menos tempo co señor presidente para falar, non nos dá tempo nin a decir nin a décima parte do que tiña pensado. Pero, bueno, as solucións, como todos vostedes saben, pasarán polas aplicar as novas tecnoloxías, cambios legislativos, algúns dos cuales xa fixo el, incluso alcalde do seu partido, quero recordar ahora, a alcaldesa de Ríos lle pediu que a Xunta de Galicia asumise competencias no eido de comunicarlle aos propietarios das franxas secundarias que desbrocen, que non teñen capacidade para localizalos e para facerlos chegar, pois que asuma esas medidas a Xunta de Galicia, como xa dixo que iba a asumilas de forma de colaboración, pero mellor hai ten que facer algo máis que colaborar. Alivio fiscal, medidas en seguros, a concentración parcelaria que leva moitísimo atraso na provincia de Ourense, e logo tamén, claro, lóxicamente, pedir as responsabilidades do resto das administracións, a Confederación Hidrográfica, que xa anunciou un plan de choque que ainda non chegou para a provincia de Ourense. No caso da Augas de Galicia, Ourense non intervén porque non temos litoral, e as causas coñecémolas todas e todos, bueno, a parte da formación dos profesionais, a formación da propia cidadanía. Queixábase a alcaldesa de Larouco que moitas persoas iban aos incendios a facer fotos de forma frívola, pois para por subilas ás redes, entorpecendo as labores Remate, de extinción. O sea, hai moita formación que facer. Bueno, a ver se si podo dicir algo máis na segunda intervención, porque a verdade é que tratar de comentar o que o presidente dixo nunha hora e media, casi en 10 minutos, non resulta doado. Moitas gracias, presidente. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez Besteiro. Bo día. En primeiro lugar, quero ter unha lembranza para tantas persoas que nas últimas semanas sufriron esta vaga de lumes. Viron a crecer e a arrasar un territorio que senten como propio. Observaron con impotencia como o lume avanzaba e non entendían como poder facerlle fronte. Hai quen perdeu as súas casas e todos os restos dunha vida. A todos eles e a elas, o noso maior afecto e o noso compromiso de persistir en que se mude a política necesaria para que isto non volva a acontecer. De maneira especial, quero agradecer a todos os equipos profesionais de distintos sectores que loitaron contra o lume, brigadistas, militares, corpos de seguridade, emerxencias, bombeiros e tamén os voluntarios, e a todas as persoas que afrontan unha situación como esa en defensa do seu territorio, que, por certo, tamén é o noso. Os que aínda sofren consecuencias, desexámoslles unha pronta e unha boa recuperación. Non hai verbas que expresen admiración e o agradecemento suficiente se mirando un atrás para os recoñecementos que se fan en Galicia, penso que este é un bon exemplo de quen si defende con orgullo o noso país. Señor Rueda, despois de escoitalo falar, a asunción de responsabilidades políticas non admite atallos nin evasivas. Só hai un camiño posible, a súa dimisión. Despois de escoitalo hoxe e durante os últimos 30 días, só se pode concluir que se amosou no exercicio das súas competencias como un perfecto incompetente. E a maiores de que volvería a facer o mesmo de repetirse a vaga de lumes. Señor Rueda, vostede fracasou. É unha evidencia que xa non é discutible. Se vostede aínda se sinte responsable do que lle sucede a este país, cousa que ás veces non o parece, vostede ven de evidenciar un fracaso estrepitoso. Todo aquilo que dependía de vostede amosouse incompleto, a medias, ineficiente ou abandonado. Non estábamos preparados, por moito que vostede presumira en incontables ocasións de que todo estaba perfecto. O que ninguén lle compra é o relato de que os incendios son inevitables, porque o que sí se pode facer, e vostede non fixo, foi anticiparse, previr, protexer, iso é gobernar. E vostede non gobernou. Por iso debe irse, porque hai tempo que abandonou as súas responsabilidades. A Xunta estaba tan pouco preparada para este desastre como a vostede, señor Rueda. O primeiro incendio de agosto foi o día 1 e xa se declarou en situación 2, con risco para a poboación desde ese día. Galicia ardeu sen descanso. E vostede tardou 12 días en aparecer, con Ourense enteiro en emerxencia 2 e con tres bombeiros no hospital, e iso sí, perfectamente informado de que o delegado de goberno iba a acudir ao centro de mando, o día 12 de agosto. Se algo houbo que recoñecerlle foi o seu ton institucional, que tardou en mudar somente 24 horas, cando Feijóo apareceu en Galicia non para dar solucións, por certo, senón para repartir culpas, falar de terrorismo incendiario e pedir máis recursos ao goberno central, intentando desviar cara ao goberno de Estado a súa responsabilidade. A UME, lémbrolle, estaba sobre o terreo desde o 30 de xullo, día no que xa houbo incendios, e vostede sábeo. O seu comportamento no mes de agosto volveu a poñer de manifesto unha sombra que lle persigue desde que vostede é presidente da Xunta. Unha sombra negra, negrísima, diría eu, a do seu predecesor Núñez Feijóo, que unha e outra vez se interpón entre vostede e os intereses de Galicia, ou dito de outro xeito, entre os intereses de Galicia e os intereses do Partido Popular de Madrid, que lonxe de ser o mesmo, non poucas veces son absolutamente contradictorios. Ata o día 15 de agosto, a colaboración entre o Goberno de España, fundamentalmente coa UME, funcionou como debía, con toda a potencia e todos os medios para combatir a propagación. Pero a partir do día 15 se interpuxo a sombra de Feijóo, que obrigou, xunto a outros presidentes, a cambiar o paso, solicitar en cuestións de horas todo o que non pediran durante moitos días, ata chegar ao ridículo de duplicar a petición de medios cos que conta a propia Unión Europea. Iso sí, o señor Rueda pon ao servicio dos intereses de Feijóo o noso país. Poñer a Galicia por debaixo de Feijóo. Papá Feijóo fala en Galicia e o día 15 todas as comunidades do Partido Popular piden máis medios ao goberno, a conselleira por carta, sin aclarar o número de efectivos e logo, en clara descoordinación, pero co mesmo guión, o mismo fai o director xeral de Emerxencias. Balóns fora. Non, señor Rueda, porque vostede ten todas as competencias, as de previr, as de apagar e as de coordinar. E en todas elas fracasou. O deste verán non foi unha sorpresa, foi un guión escrito. Sabíase e sabía vostede, porque no ano 2018 este Parlamento aprobou 123 medidas para previr incendios e adaptarnos ao cambio climático. 123 medidas. Vostede tiña a obriga de aplicalas e non o fixo. As medidas clave, sistemas de información, estatística forestal, plans de prevención por distritos, refundición normativa, creación dun ente instrumental único e a propia Lei Galega de Incendios para impulsar a prevención e que prometeron cambiar xa cando estaban na oposición no 2006. Pois non se cumpriron os prazos ou quedaron simplemente nun caixón. O resultado, que Galicia se enfronta hoxe a lumes de comportamento extremo coa mesma falta de planificación e de prevención que fai 7 anos. E con menos efectivos. E con menos efectivos, señor Rueda. 600 menos, segundo Pladiga, 2.500 menos dos 7.000 dos que presume cada ano. A realidade, nun día 3.500, aínda por riba piden 200 militares cando deixan 200 prazas por convocar. Iso é o que hai. Un descontrol absoluto, un fracaso de coordinación e de planificación. Tanto que en plena vaga de lumes tiveron que preguntarlle aos concellos polos medios dos que tiñan a dispor, porque non o coñecían previamente. Eso sí que é planificar. É tanto que nin siquiera aparecen nas reunións de coordinación estatais, como ben sabemos todos a día de hoxe. Non hai excusas. O lume real non o prendeu vostede, señor Rueda, pero a irresponsabilidade sí que é súa. E o fracaso tamén. Fracaso na prevención. O monte está hoxe como levamos anos denunciando, sen xestión, cheo de combustible, cada ano máis, cada ano engadindo voracidade ao lume e capacidade de propagación. E os núcleos rurais igual, como levamos lustros denunciando, abandonados, co monte pegado ás casas e sin servicios, sen apoio. A Galicia interior morre, señor Rueda, porque a deixa morrer. Millóns bloqueados desde xaneiro para as labores da prevención, afectando ao 50% do monte en man común e en nove distritos forestais. Para que lle serve eso de que tanto presume vostede de ter os orzamentos operativos desde 1 de xaneiro si non son capaces de executalos? Convocan prazas agora para setembro, como quen quere sacar o carné de conducir despois de ter un accidente. Ese é o seu balance. Un fracaso que é o millor aliado dos incendios. Fracaso na extinción. O Pladiga segue, exercicio tras exercicio, escorado cara a extinción na prevención. Así o advertiron os expertos xa polo 2018. Non é unha mera discrepancia de criterio. Tivo xa consecuencias dramáticas e terá máis no futuro se non se corrixe. Porque hai unanimidade en que só reducindo a carga forestal se pode facer fronte aos incendios do futuro. Persistir nas coordenadas actuais do plan non é un erro, é simplemente homicida. Señor Rueda, no único no que non fracasou foi na desinformación. Volveron a sacar a pasear o falso relato dos pirómanos, agora sí xa ca pulseira marca Feijóo. E no que respecta á información puntual e diaria para a cidadanía, ningunha. Só a manipulación da Televisión de Galicia. E para os grupos da oposición, eu a única chamada que tuven foi a do 15 de agosto que me fixo o conselleiro da Presidencia para decir que se avecinaba un fin de semana duro. Eso hai que dicilo. Pero nada máis, cando menos a min. Mentras eu sí recibía información diaria da delegación do Goberno. E iso foi todo o esforzo comunicativo da súa Xunta, que usou de novo a Televisión de Galicia como un medio particular de propaganda do Partido Popular e non como un servicio público nestas tráxicas semanas. Cos telexornais acontece especialmente cos da Televisión Pública de Galicia como co papel, que aguantan todo o que lle boten. Alí aparece vostede con chaleque de emergencias e a barba en cuarto creciente, unhas veces para escoitar e outras para decir algo. Coa factura do ventorro todavía sin pagar, quedaba escaso marxen para facer outra cousa. Agora, xa vexo rasurado con traxe e garabata, volve vostede a aparecer para decir como primeira valoración o seguinte: "Tampouco foi para tanto. Boa parte do Cardeu é matogueira e monte baixo, e ata hai boa parte da superficie que non era outra cousa máis que pedras". Deben estar nas academias de biodiversidade, nas aulas de bioloxía, vendo como premiar semellante análisis dos danos dos lumes. Pero a realidade era que a provincia de Ourense non precisaba do lume para verse devastada. Chega coa marxinación que orzamento tras orzamento lle aplica o seu goberno para que as e os ourensáns teñan claro que dende hai tempo se lle receta a política de terra queimada. Que prenda un lume non é unha responsabilidade, non é a súa responsabilidade, señor Rueda, pero sí de que o país estea a deriva en política de equilibrio territorial e que se den as condicións para que esos incendios sexan incontrolables. Arde o monte porque estamos ante un proceso de cambio climático voraz e perigoso que vostedes negan e porque hai tempo que no monte galego hai menos xente para traballalo e para cuidalo. Precisamos un goberno que entenda que debe facerse cargo do territorio e que debe afrontar con decisión novos modelos que impliquen a xestión pública do monte. Coidalo, limpalo, ordenalo e facelo productivo. O problema demográfico é unha evidencia, señor Rueda, causado por moitas razóns, Pero alimentado tamén é moito por quen retira servizos. Como vai a quedar a xente no rural onde se aproveita calquera oportunidade para pechar escolas ou retirar médicos? Señor Rueda, sabíamos que isto podía pasar, sabíamos que pasaría e vostede non tiña preparado o necesario. Moitas gracias, Desta señor vez Besteiro. saíulle, Ten que ir remato rematando. enseguida, remato enseguida. Desta vez saíulle cruz. Non choveu, señor Rueda. Recortou ca esperanza de que se pasaba xa a outros, se viñan outros xa lle resolverían a papeleta, ou chovería ou malo será. Pero un presidente da Xunta non pode xugarse o patrimonio natural de Galicia e poñer en risco de vidas baixo a teoría do malo será. De quen non fose máis, nos salvaron os servizos de extinción, a profesionalidade, a vontade inquebrantable dun pobo concienciado e todos eses servidores públicos aos que vostede recorta dereitos e salarios. Vostede púxonos en máis perigo do que deberíamos estar, señor Rueda. Pensei que aprendería, o digo con sinceridade, pero tristemente non foi así. Intentou enganar coa prevención, non soubo xestionar a crise, intentou utilizala para os mandatos do seu partido e non entende ningunha aprendizaxe para o futuro do que precisamos como país. Remate, por favor. Vostede, remato, presidente, ahora mesmo. Vostede é responsable, señor Rueda. Vostede fracasou. Vostede debe marcharse. Galicia non pode permitirse unha nova traxedia. Moitas gracias. Gracias, presidente. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Señorías, señor Rueda, mentres o escoitaba, pensaba, teño que decirlle que co corazón encollido, que sentirían ante as súas excusas as persoas que viron como ardían as súas casas, as desaloxadas, as que o perderon todo porque perderon o seu modo de vida ou perderon a terra que tanto queren. Pensaba en todos os veciños e veciñas que loitaron en moitos casos sen medios contra os lumes coas súas propias mans e que foron claves para que esta catástrofe non fora peor. Estas persoas merecen moito máis que o seu discurso propagandístico e oco, porque eles e elas supliron coa súa valentía e coa súa coraxe a súa incompetencia, señor Rueda. Por iso quero facer un recoñecemento público a unha cidadanía que volveu a dar un exemplo de dignidade e de orgullo. O mesmo orgullo que sentimos por todas e cada unha das persoas que traballaron incansablemente nos equipos de extinción, como os mozos da Brigada de Oimbra e o bombeiro que seguen hospitalizados, os que desde aquí queremos enviarlle todo o cariño tamén ás súas familias e poder velos pronto nas súas casas. E, señor Rueda, a verdade é que, mentres o escoitaba, seguía vendo co chaleco. Hoxe hai cámaras aquí. Por que non o trouxo, señor Rueda? Sí, eu, de feito, pensei que o ía traer, porque lle gusta poñer o chaleco cando hai cámaras. Teño unha aquí, si quere, señor Rueda. Sí, esta foi a súa maior contribución a esta crise. A súa xestión desta vaga de lume será recordada porque vostede, nunha escalada propagandística, púxose o chaleco para tapar a súa incompetencia. Volveron a sacar o manual de crise do Partido Popular, Un manual que ten dúas técnicas que repiten sistemáticamente. A primeira é a propaganda. E aí temos unha vez máis a Televisión de Galiza convertida en Telepepe. Mentres os galegos e as galegas vían na pantalla do seu móvil como xa arderan miles e miles de hectáreas no noso país, na pantalla da TVG vían como noticias estrela do seu magazín unha fonte contaminada e unha praga de pulgas, a súa manipulación da vergoña allea. E a triste realidade é que arde sobre queimado, porque é falso que estes incendios foran unha fatalidade inevitable. O contrario, é que son a neglixencia do seu goberno. Os expertos veñen alertando da situación. Tivemos avisos moi claros nas vagas de 2017 e 2022, pero a súa resposta foi como hoxe, a propaganda e ignorar as propias comisións de estudo que crearon neste Parlamento ou ignorar as recomendacións dos comités de expertos. E o resultado da súa incompetencia e da súa propaganda é un drama, unha catástrofe que acabamos de vivir este verán. Pero é que o seu manual de manipulación non queda aí, porque hai unha segunda técnica que sempre está presente, volvímola a ver hoxe, botar balóns fora. Vostedes sempre son as víctimas, a culpa sempre dos demais. Tramas incendiarias, alcaldes, os veciños que son moi maiores e xa non cuidan os montes ou un clásico como é o goberno central. Todos son responsables, menos vostedes, que casualmente teñen as competencias en ordenación e xestión do noso monte, en desenvolvemento rural, en extinción e prevención. Pero é que miren, se o pensan ben, esa actitude é a maior declaración de inutilidade. Porque, señor Rueda, se vostede non é responsable de nada, para que o queremos? Para que lle pagamos o seu salario os galegos e as galegas? Pode explicarnos por que, cando presentaron o Pladiga, era un plan perfecto? Dixeron literalmente: "Estamos preparados, estamos traballando con intelixencia artificial e temos medios e persoal suficiente". Pero cando chegou agosto e os incendios, a súa resposta é terrorismo incendiario ou o Estado non nos dá os medios que necesitamos. Señor Rueda, esta vaga de lumes é consecuencia directa da súa incompetencia política e por iso debe dimitir. Voulle demostrar como a súa cadea de neglixencias foi a que nos levaron a esta catástrofe. Desde o ano 2009, vostedes, por sectarismo político, levan desmantelando todas as medidas que se puxeran en marcha de prevención e ordenación dos nosos lumes. Derrogaron as FUSFOR, eliminaron a obrigatoriedade das repoboacións forestais en mosaico, que hoxe nos dixo que eran fundamentais. Derrogaron as medidas de ordenación preventiva da lei, reduciron as franxas de protección ás vivendas, paralizaron o Banco de Terras, non aprobaron os plans de ordenación por distrito, persisten nun modelo forestal fracasado e no abandono do rural, porque, señor Rueda, quen lle quita os recursos e os servizos ao medio rural é vostede. Incumpren as súas propias leis e este ano, señor Rueda, deixaron 11 millóns de euros en medidas de extinción sen executar, incluídas as franxas de protección de máximo risco en parroquias, señor Rueda, de máximo risco, deixounas sin executar. Pero é que tamén asistimos a un deterioro e recorte do dispositivo. Eliminaron agrupacións de vigilancia veciñal, ignoraron as recomendacións dos expertos de crear 70 unidades de intervención rápida ou de incrementar o dispositivo en Ourense. E temos menos medios terrestres e aéreos propios que en 2008. Un dispositivo máis pequeno e que por riba non estaba operativo o 100% en época de máximo risco. Explíquenos, señor Rueda, por que mentres vostede lle reclamaba máis fondos ao Estado, tiña 300 prazas sin cubrir no medio da vaga de lumes. Pódese ser máis incompetente, señor Rueda. E onde estaba vostede mentres Galiza ardía? En moto? De festa en festa? Sí, ou na praza de touros de Pontevedra con Feijóo e con Rajoy, porque vostede chegou tarde, tardou 5 días en poñerse o chaleco da incompetencia. Señor Rueda, recoñeza que houbo fallos na coordinación das brigadas que chegaron a estar incomunicadas, que moitos alcaldes e alcaldesas, veciños e veciñas estiveron sós traballando a cegas contra o lume, que houbo motobombas paradas por falta de persoal, medios avariados ou mesmo algún helicóptero parado mentres ardía esa comarca ou, mire, non sei se o sabe, pero a base de avións de Verín deixou de funcionar en plena vaga de lumes mentres ardía, porque se foi a luz e non tiñan ningún medio alternativo. Pero tamén usou e recoñeza tamén que deron ordes incomprensibles como prescindir dos bombeiros de Lugo ou da Coruña ou irresponsabilidades como deixar arder durante semanas un vertedoiro na rúa poñendo en risco a saúde pública. Señora Prado, bueno, eu xa sei que a bancada popular utiliza sempre esta técnica, pero non me van a calar, señorías do Partido Popular. E tamén usou vostede o chaleco da manipulación, minimizando a verdadeira dimensión dos incendios. Ocultaron durante días o incendio de Pena Trevinca, unha das xoias do noso patrimonio natural. E para colmo de manipulación, tivemos que escoitar da súa propia boca, despois de máis de 110.000 hectáreas queimadas, que non é para tanto, que total o que ardeu maioritariamente eran mato e pedras. Señor Rueda, ante esta cadea de neglixencia e incompetencia, cando pensa dimitir? Porque, miren, esta catástrofe puido evitarse se vostede tomara outras decisións, se aprendera dos seus propios erros, e é que tiveron avisos importantes. En 2017 arderon 62.000 hectáreas e morreron 4 persoas. En 2022 arderon 51.000 hectáreas. En 2025, e aínda non acabou a temporada de risco, máis de 110.000. Vostede estivo en todos e cada un dos gobernos que viviu esta situación. E o máis grave é que non aprenderon nada, nin parece que o vayan a aprender de cara ao futuro. Porque non só non queren cambiar as causas que nos levan aquí, sino que queren agravar o problema con proxectos como o de Altri, incrementando a eucaliptización de Galiza en pleno cambio climático. E isto, señor Rueda, Remate, é botarlle gasolina ao lume. E remato, presidente. Gobernar é anticiparse, planificar, coidar o país e defender a xente e os seus bens comúns. Se vostede non pode, non sabe ou non quere, póñase a un lado, porque quen é responsable do problema non pode ser parte da solución. Dimita, señor Rueda. A reconstrucción empeza por asumir responsabilidades e dunha vez por todas facer desta catástrofe un punto de inflexión, porque estamos fartas de ver como Galiza cada vez arde máis e non cambian nada, señor Rueda. Hoxe na súa comparecencia, o que nos di é que esta vaga de lume se vai a solucionar con que a UME lle paguemos un edificio na Galiza ou con Promesas resesas, Gracias. como o Plan Remate. Director Industrial Remate, señora Forestal, Pontón. que leva en exposición desde o ano Gracias. 2024, Gracias, señor Rueda. señora Pontón. De verdade, esta é a súa Rematou o actitude. tempo, señora. Permítame, señor No, presidente. rematou. No, mire o reloxo, por favor. Mire o reloxo. Este é o regulamento, eu non son culpable de que o regulamento vaya como vaya. No. O sinto, mire, eu estou vendo o peluco aquí, desde aquí, o sea que non me digan. No, rematou. Señora Pontón, rematou o seu tempo. Bueno, sí, pero bien, cambian o reglamento cando queiran, pero de momento é así. Rematou. Rematou, señora Pontón. Gracias. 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 Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos. Moitas gracias, presidente. Señorías, a gran vaga de lumes que afectou a Galicia este verán parece por fin baixo control e os afectados por esta vaga xa poden solicitar as axudas aprobadas polo goberno galego para paliar os danos sufridos e, polo tanto, agora sí, estamos en disposición de dar explicacións, de analizar actuacións e de pensar tamén en solucións de futuro. E eu, por iso, quero empezar poñendo en valor a presencia do presidente Rueda hoxe nesta Cámara, porque creo que é a proba palpable de que sabe establecer perfectamente as prioridades. As prioridades de Alfonso Rueda eu creo que son moi evidentes. Cando toca extinguir, está cos equipos de extinción. Cando toca deseñar axudas, está cos equipos da Xunta. Cando toca consolar, está ao carón dos afectados. E cando toca dar explicacións, está aquí, no Parlamento de Galicia, no primeiro minuto do primeiro pleno do exercicio. Señorías. E, polo tanto, eu síntome orgulloso de ter un presidente que en cada momento está onde ten que estar, fai o que ten que facer e atende o que toca atender. Non todos poden decir o mismo. Preguntaba incluso hoxe alguén por que non trouxo hoxe o chaleco presidente. Pois xa o trouxo vostede, señora Pontón, que é a que prefire a performance parlamentaria ao debate no Parlamento. E de paso tamén, iso sí, hai que reconocer que reciclou o que utilizou na visita a Finsa, que iso parece que non lle trae bos recordos. Mire, hoxe empezamos o proceso de reflexión sobre as circunstancias desta vaga de lumes e como punto de inicio a min gustaríame saber se podemos alo menos coincidir nunha premisa básica. Galicia non é víctima dunha maldición que periódicamente a condene a sufrir un proceso de combustión espontánea do seu monte. Galicia non arde. A Galicia queimana. E podemos debatir moitas cousas, señorías, pero deberíamos de estar de acordo nisto. Podemos falar de reforzar o servicio público de extinción galego, o mellor da nosa historia, sen dúbida, pero como calquera susceptible de mellora. Podemos falar do cambio climático, da súa incidencia no incremento da virulencia dos incendios e de como Galicia, a comunidade autónoma que máis reduciu as súas emisións de CO2 nas últimas décadas, pode seguir mellorando neste ámbito. Podemos falar de como seguir mellorando a xestión forestal, os traballos de prevención, ata completar esa folla de ruta que acordamos no Parlamento tras a vaga do 2017, folla que se está executando. Podemos falar de demografía, de ordenación do territorio, da necesidade de incrementar as oportunidades de futuro no rural. Estaría ben que o fixésemos sen vetar calquera posibilidade do proxecto que intente crear traballo nesas zonas. Tamén está moi ben que hoxe veñamos aquí responsables e alcaldes, incluso de fora de Ourense, a solidarizarse con Ourense, pero tamén estaría moi ben que o pensasen cando piden eliminar paradas da Gudiña, por exemplo, verdade, para fixar outro tipo de intereses. Podemos falar de todo isto, porque sen dúbida é un debate lexítimo e necesario. Pero a realidade incuestionable é que no conxunto do Estado os incendios intencionados alcanzan o 59% do total. Non datos meus, son datos do Goberno, do Ministerio. E no noroeste da península esa porcentaxe elévase ata superar o 80% de lumes provocados. Negacionista, señor Besteiro, é quen nega os datos oficiais do seu propio Ministerio. Iso sí que é negacionismo. Miren, señorías, este grupo está disposto a debater sobre calquera posible ámbito de mellora, sempre que ese debate se aborde desde o rigor e con vocación de aportar solucións dende unha crítica ponderada e constructiva. Creo sinceramente que resulta desolador para o conxunto do país que a primeira consecuencia de calquera emerxencia sexan os bulos, a demagoxia e a crítica despiadada de todo e de todos. E gustaríame, recoñezo, que Galicia nisto fose tamén unha excepción. Pero o certo é que non é así. Acabamos de comprobalo agora mismo. Dúas peticións de dimisión. Cero propostas. Eu, señorías, quero aclarar unha cousa. Se vostedes queren debate, todo debate. Se vostedes queren crítica constructiva, toda crítica constructiva. Se vostedes queren aportacións en positivo, as estudaremos todas. Pero o que non imos aceptar é que os mesmos que pasaron a emerxencia tumbados, tuiteando desde a hamaca, veñan a dar leccións ahora aos que estiveron a pé de lume. Ata aí podíamos chegar. Ata aí podíamos chegar, señorías. Porque, señorías, como recordaba a señora Pontón, esta non é a primeira vaga de lumes que sufre Galicia. É certo que ela esqueceu nomear unha que parece que non lle trae bos recordos. E, polo tanto, desgraciadamente, xa temos experiencia abondo para avaliar como reacciona cada quen cando toca asumir as responsabilidades de goberno. E as diferencias son moi, moi notables. Como xa explicou o presidente moito mellor do que poida facer eu o que fixo o seu goberno durante estes lumes, permítame que me deteña un momento en decirlles o que non fixo este goberno. Mire, este presidente non continuou de vacacións na mentras queimaban Galicia. E compre aclaralo, porque hubo outro presidente noutro tempo que sí o fixo, pero non era un presidente do Partido Popular. Este goberno non renunciou a aceptar a colaboración que se lle ofrecía de outras administracións, como fixeron outros no seu momento, que se negaron a renovar o convenio polo que o exército patrulla os nosos montes porque consideraban entonces que 224.000 euros era un gasto inútil e moi elevado. É que a vostedes o de ver o exército español no monte galego non lles gusta e por iso fan o que fan cando o presidente anuncia que vai solicitar unha unidade da militar de emerxencias ubicada en Galicia de forma permanente, que creo que sería unha gran noticia para Galicia e para o seu monte. A vostedes iso lla da igual, porque vostedes sí. Vostedes rexeitaban a axuda de diputacións, rexeitaban a axuda de concellos e ata tuveron a desfachatez de chamar aos concellos a autoorganizarse en comité de defensas porque isto non era cousa deles, verdad? Este goberno, este que está hoxe aquí, tampouco inventou unha trama organizada de incendiarios. É que teñen mala memoria. Este goberno non acusou de terrorismo forestal a persoas despechadas por non ser contratadas como brigadistas, non anunciou unha trama organizada de incendiarios e non, por certo, insinuou que os incendiarios tivesen interés político e carné de militancia, cousa que si fixeron vostedes hasta que hubo un detido que tiña carné político e precisamente non era o do Partido Popular. Este goberno non diagnosticou ningunha patoloxía extraña aos galegos, pero unha exministra socialista que hoxe preside o PSOE non dubidou en solicitar un estudio científico para coñecer se os galegos tiñamos unha patoloxía que nos levara a queimar o monte e logo para arreglalo, afirmou que tal vez no, tal vez a causa deses incendios fora o baixo nivel sociocultural dos galegos de rural. Este goberno non se atrevería a facer esas cousas, señorías. Este goberno tampouco se negou a facilitar datos de superficie queimada, como si fixo o seu, señoría. É certo que se o fixera este goberno non recibiría a felicitación por transparencia que recibiron vostedes das habituais, en fin, plataformas convocantes de manifestacións, que, por certo, este goberno tampouco tivo a desfachatez de convocar unha manifestación en plena vaga de lumes para protestar contra as políticas da oposición. Non, señorías, este goberno non o fixo, o fixeron vostedes. Este goberno simplemente arremangouse, apretou os dentes e púxose a traballar a favor dos galegos, o que vostedes non saben nin fixeron nunca. Pero afortunadamente aquel goberno de infausto recuerdo pasou á oposición. Cambiou a súa posición, pero desgraciadamente non mudaron as súas mañas. A culpa, decía que nos facemos as vítimas sempre, pero, señora Pontón, se somos os culpables nós sempre. Se dá igual que estemos no goberno ou na oposición, sempre se nos chama o mismo. Vostedes mismos nos chamaron carroñeiros cando estábamos na oposición e carroñeiros ahora que estamos no goberno. E voulle dicir unha cousa, señoría, eu non admito que me chame carroñeiro nin a femia alfa do clan de Llenas, nin o cabecilla dun comité de buitres. Non llo admito, baixo ningún concepto, señoría, non o admito. Non admito leccións da oposición máis desleal e máis irresponsable da historia de Galicia, capaz de cuestionar en plena emerxencia as decisións técnicas tomadas por profesionais de experiencia máis que acreditada. Pero iso sí, mentras o goberno galego e os equipos de extinción centrábase en extinguir lumes, a prioridade da oposición era espallar lumes, convocar protestas e pedir o voto e que non lles caia a cara de vergoña. Mire, señora Pontón, a súa maior aportación nesta vaga foi exercer o cuñadismo tuitero e a do señor Festeiro a de sempre, convertirse no altofalante, verdad, do argumentario de Ferraz, por vergoñento que este fora. De verdad, a día de hoxe, son capaces de vostedes dous de manter vostedes as críticas que fuxo a unha directora de extinción pola decisión que toma de mobilizar nun sentido ou noutro a un grupo de bombeiros? De verdade que non lle vai pedir excusas? De verdade que non se vai disculpar? Señor Besteiro, como case sempre ausente desta sala, sigue vostede cuestionando a lista de peticións que fixo Galicia? Coñece vostede quen a elaborou? Dígollo eu. Esa lista foi elaborada un 15 de agosto pola noite nunha reunión do CECOPI. Como non se atreve vostede só a cuestionar o criterio dos técnicos da Xunta, voulle dicir quen estaba nese CECOPI. Subdelegación do Goberno, a través do subdelegado e da responsable de Protección Civil. O teniente coronel da Comandancia da Guardia Civil de Ourense. O capitán do subsector de tráfico da Guardia Civil. Permanentemente un capitán da Unidade Militar de Emerxencias, un responsable de Adif, a Policía Nacional durante a vaga en Ourense, Cruz Vermella, etc. Señoría, de verdad que vostede se atreve a calificar de excesiva a petición de medios que elaboraron os propios responsables e técnicos dependentes do goberno de Estado? Pero de verdad que non se vai disculpar? De verdad que non lles vai pedir perdón? De verdad que mañán se atreve a posar ao lado deles e despois brevemente mirar os ollos para decirlle: "Non, sodes uns exagerados, o goberno cumpliu mandando o que mandou, que foi francamente escaso para o que precisaba Galicia"? Non sei como non lle cae a cara de Remate, vergoña, por favor. Señoría. Remate. Remato xa, presidente. O goberno de Alfonso Rueda, que foi o que deu a cara no momento máis difícil, vai ser o mismo que continúe a traballar para axudar as vítimas destes lumes e para avanzar solucións realistas cara ao futuro. Coa súa axuda ou sen ela, iso xa depende de vostedes. Eu creo que as solucións a este problema non se atoparán nin no simplismo nin na demagoxia, e que estaremos máis cerca da solución se continuamos pola senda que xa leva transitando anos este goberno, a do rigor, a da planificación e a da inversión continuada e sestida. Gracias. Se vostedes Remate, por favor. queren camiñar con nós ese camiño, pois serán benvidos a realizar outra xeito. E se vostedes queren seguir na frivolidade, na demagoxia, no ruido e na algarada, pois No, seguirán tan sós Remate, como os levan remate, deixando galegos ata remate, agora. Nada señor máis e moitas Pazos. grazas. No. Bueno, vamos a ver, non se pode, ademais, se está aquí e está vostede ao meu lado, señora Prado. Vostede é a vicepresidenta do Parlamento. Vostede é o presidente. E eu son o presidente e eu dirixo este debate. E? E usted o que non pode dicirme a min é un escándalo cando os tempos que se acaban de producir son os seguintes. Armando Ojea, máis 1 minuto 20. Gómez Besteiro, máis 2 minutos. Ana Belén Pontón Mondelo, máis 2,45 e Alberto Pazos Cuñago, 2,49. Cal é o escándalo? Que interrompeume continuamente. Non é igual que el. Cal é o escándalo? Cal é o escándalo? Mídase vostede, por favor, mídase que vostede ostenta un cargo institucional. Un pouco de respeto. Estáme dicindo a min que isto é un escándalo. Escándalo é o que está provocando ou quere provocar vostede, por favor. Un pouco de respeto, eh? Isto é o Parlamento. Isto é o Parlamento. E eu son o presidente. Respéteme, respéteme, respéteme como presidente. Terminou. En fin, en fin. Hombre, por favor, En fin. vamos, é que xa está ben, eh? En fin, en fin. Réplica do presidente da Xunta. En fin. Sigue sendo isto así. Eses non. Moi ben. Bueno, corto. Hombre, por Dios. Presidente, cando queira. Moitas gracias, presidente. A ver se o entendí ben. O sea que o máis criticable de todo, o que non poden soportar, o que é intolerable, é que eu levara chaleco e barba. Fago un pequeno exercicio de imaginación. Que estaría dicindo a señora Pontón se eu me meto co seu aspecto e coa súa vestimenta? Que estaría dicindo a señora Pontón? Isto é o que hai. Señora Pontón, sabe por que levaba chaleco? Porque estaba ali. Non aparecín o día 15, levaba xa desde o día 12, Ourense situación 2, pero claro, interrumpiron as vacacións por eso. Eso non pode ser. E, polo tanto, claro, hai que aparecer o día 15, improvisar, solución de urxencia, 200 millóns, non volveu a falar diso, o plan de 200 millóns. É unha pena porque tiña aprendido, porque é o comodín da señora Pontón. Pontón reclama en Poio un plan de choque de 200 millones ante el colapso da atención primaria. Pontón reclama a Sánchez 200 millones para intervenir Alcoa y 100 para transformar a Navantia. Y Pontón propone un fondo de 200 millones de euros para as zonas afectadas polos incendios. Os 200 incendios de improvisación de urxencia da señora Pontón. Señor Besteiro, en que quedamos? Foi todo un desastre? Ou damoslle a razón ao señor Marlasca, que dixo, supoño que falando en nome do goberno, incluído o seu xefe máximo, do que segue sendo tan jediño, eh? Vostede non é capaz de falar dos incendios nin un pleno de incendios. Vaiselle enseguida ao cumprimento das ordes, hai que falar de Feijóo. Dedicou tanto tempo a falar de Feijóo como dos incendios, señor Besteiro, cumplindo o encargo, eh? Pode estar tranquilo. Eh? Pero entón, os que lle fixeron o encargo teñes que decir que se aclaren. O señor Marlasca, en plena vaga do mes de agosto, de lumes: "Si nosotros hubiéramos entendido que una comunidad autónoma se encuentra en una situación de incapacidad para la extinción de incendios, hubiéramos asumido la gestión de los trabajos, pero la gestión fue la adecuada". En que quedamos, señor Besteiro? Quen ten razón? O Goberno de España ou vostede? E, dende logo, non será porque por máis contacto, eh? Porque vostede estuvo no CECOPI tantas veces como o señor Marlaska, unha vez. Resulta que eu aparecí no CECOPI o día 12 porque estaba perfectamente informado de que iba a estar o delegado do goberno. Pois vaya información, porque o delegado foi o 13. Señor Besteiro. Foi o 13. Vostede foi unha vez nada máis, o día que estuvo Pedro Sánchez. Non tiña moitas esperanzas de que aparecera vostede porque era domingo, pero apareceu. Apareceu. E non foi máis. Mire que fácil hubiera sido aparecer por aí e pedir información. Pero claro, é moito mellor ver os toros desde a barreira, xa que falan de toros, sí, e non estar ali, e despois vir a decir as cousas que dixo. Claro, cando tengo un discurso escrito de antemano, pois, que máis dá o que diga? O chaleco, a barba, mire, mentras estaba aí, varios alcaldes, non vou decir cales para non buscar ningún problema, xa me estaban escribindo moi ben o das faixas, era o que necesitábamos. Eh? Por fin se toma ese tipo de decisións. Moi ben o das comunidades de montes, dixo algún. Moi ben o dos permisos. Todo iso. Todo iso é o que importa. Todo iso, claro, por suposto, a vostedes non lles merece ningún minuto. Tamén podíamos falar de por qué en ningún momento se dixo absolutamente nada para que eses medios que necesitábamos, que, como decía o señor Pazos, é unha listaxe elaborada polos técnicos, decirlle ao Goberno de España, home, que Cecais había que mandalos. Pero nada diso. Ningún comentario para decir por qué 2 semanas despois as axudas do Goberno siguen sin convocar. E, por suposto, ningún comentario para decir que, oiga, pois si xa imos pagar dúas vivendas en menos dunha semana, pois as cousas están ben feitas. Por que non as facemos nós? Fan os técnicos da Xunta de Galicia, os funcionarios. Nada diso. Feijóo, si estiven, si non estiven. Bueno, isto que hai, eu dicen na miña intervención que había propostas que podíamos consensuar. Inda non renuncio a eso, vou intentar, a pesar de que, bueno, xa vin o nivel nas teimas da señora Pontón, militares fora da Galiza. Eso que a UME este aquí, no, un exército na Galiza e encima imos lle dar un edificio. Pois eu reivindico aquí o enorme traballo que fai a UME. Como se nota que a señora Pontón non estuvo nos lumes e, polo tanto, non sabe o traballo que fai a Unidade Militar de Emerxencias. Había un helicóptero parado. Señora Pontón, menos mal que vostede é presidenta, pero solo na sombra. Eh? Estaba parado porque non podía voar, había fume. O mellor se está aí, vostede chega ali e manda voar. Se dá conta como tocando de oído e collendo dunha cousa e de outra, ao final é imposible facer un discurso consistente? Sinceramente, eu agardaba outra cousa. Entendo e dixen na miña intervención que podía haber diferentes puntos de vista, podía haber propostas nas que coincidamos no fondo, pero non no seu deseño, incluso na súa aplicación. Pero creo que hai cousas que son de sentido común, sinceramente. Claro, se ahora veño eu a propoñer reformas é porque todo é un desastre antes. No, porque se pode mellorar, por suposto, e porque non todo se fai ben, foi o que estuve dicindo dende o principio. Pero vexo que pouco se pode esperar de vostedes, é unha pena. Dende o principio fixeron o mesmo e o farán ata o final. Miren, eu estou moi orgulloso de ter estado ali dende o momento en que era necesario que estivera. De ter estado un día tras outro, vendo como traballaba a xente no Centro de Coordinación sobre o terreo, de estar escoitando e agradecendo, de estar ahora xunto co meu goberno e os funcionarios da Xunta reaccionando con prontitude. Alá vostedes, si queren estar onde están sempre. Insisto en que a xente está tomando nota. Dende logo, todas estas medidas que creo que son necesarias, ímolas impulsar. Si é con vostedes, perfecto. Si é sin vostedes, me temo que vai ser así, se quedan no de sempre, despois se extrañan de levar os anos que levan na oposición, pois terá que ser así. Apelo a moitos alcaldes, xa dixen que incluso algúns do meu partido que non están ahora mismo no convenio de faixas, creo que hai que seguir facendo esa labor de concienciación. Podía falar aquí de quen fai as cosas e quen non as fai, que sincero sería, pero non, porque creo que os alcaldes que pisan terreo, creo que teñen moito máis claro que vostedes. Señor Ojea, varias das cosas que vostede pediu, algunhas as están facendo, teño que dicirlo, tema das notificacións, por exemplo, xa as facemos nós, os alcaldes as asinan nada máis, e outras, evidentemente, hai que facelas. Teña por seguro que son perfectamente consciente de que a provincia de Ourense foi con moito a máis dañada e actuaremos en consecuencia. Seguiremos actuando en consecuencia. Volvo a dicir outra vez, gracias polo seu ton, gracias por ser constructivo, que pena que outros e outras non aprendan un pouquiño. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Rolda especial de aclaracións, Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Polo que vexo, fun o que menos me pasei de tempo na intervención anterior. Bueno, a mí gustaríame incidir en que a Xunta de Galicia, pros orzamentos do 2026, aparte das axudas que está dando, que consideramos insuficientes, moi insuficientes, e a máis aspectos tales como, por exemplo, que parece ser que só se poden pedir durante un mes, penso que ese plazo pois poderíase ampliar. Moitas persoas ao mellor non poden, por bo motivo que sexa, pois completar todas os requisitos nun plazo tan corto, inda que para vivendas son algo máis, ao parecer. A parte das axudas, eu penso que a provincia de Ourense non se lle pode seguir fallando desde o Goberno de Galicia. Eu estimo que o Goberno galego fallou a provincia de Ourense neste mes de agosto, e aos feitos me remito, porque aquelo parece un paisaxe distópico totalmente cheo de cinza. Decimos sempre que consideramos a provincia de Ourense os gobernos sucesivos a cincenta de Galicia, e esta vez a cousa foi máis alá da metáfora e foi ao seu sentido literal, non? Chea de cinza a provincia de Ourense. O orzamento de 2026 tería que ter unha partida específica xenerosa, moi xenerosa, para revertir esa situación, o sea, para revertir os efectos negativos dos incendios, que como poden ser de moitos tipos, xa desde as partidas habituais se pode habilitar cartos pois por un concepto ou por outro, pero baixo ese sentido xeral, baixo ese epígrafe xeral de combatir os efectos dos incendios do mes de agosto do 2025, pódense habilitar diñeiro para moitas cousas diferentes, como dicía antes, desde a perda dunha empresa hasta ter que arranxar unha estrada. Hai perigo tamén, polo visto, de que caigan nos próximos días, nas próximas semanas, árbores afectados polo lume nas estradas e que poden causar accidentes. Hai moitísimos efectos negativos do lume que se irán vendo, moitos deles a medio e a largo plazo, e que, con cargo a esa partida presupuestaria que nós estimamos que debería ser especificamente pensada para devolverlle á provincia de Ourense como mínimo a dignidade dos seus habitantes. Desde logo a maiores habría que tratar de revertir a situación de discriminación xa estructural e crónica que entendemos que ten, pero salir do paso polo menos desta situación coyuntural pois de xeito digno. Abordáronse outras cuestións, como por exemplo a situación da UME. A UME pediu o Partido Socialista de Ourense fai unos poucos anos na Diputación e nós apoiámola. Parécenos unha idea boa, primeiro, por o servicio que presta e que, desde logo, se lle agradece. Por certo, outro día foron moi contentos os membros da UME que estaban asentados ali en Oira, foron moi contentos do pulpo galego, non? Moitos non o coñecían. Unha anécdota para quitarlle un pouco. Gustaríanos, pois, que a UME se asentase na provincia de Ourense por o motivo do traballo que fan e porque, ademais, asentaríamos poboación, traerían as súas familias, traerían pois, o seu poder adquisitivo para gastar na provincia de Ourense. Foi xa un argumento que demos no seu momento, entonces a ver se se pode conseguir. Xa digo, fora unha idea do Partido Socialista, naquel momento o portavoz era, recordo eu, o señor Villarino, hoxe noutras competencias, non? Desde logo, agradecer o traballo dos servicios de extinción, agradecer o traballo dos profesionales, desexarlle a recuperación a todas as persoas afectadas, agradecer a solidaridade tamén de moitos cidadáns do común que desde Vigo, desde Coruña, desde outras partes de España aportaron, pois, a veces auga, a veces alimentos, a veces outros recursos, a solidaridade de algúns colexios profesionais, como de algúns colectivos profesionais como aparexadores, a xente de seguros e outros que na medida das súas posibilidades tamén se ofreceron para axudar. E, desde logo, pois, moitas das medidas que anunciou hoxe o presidente son as que os expertos veñen dicindo desde fai tempo e que non se estaban facendo, porque desde o momento, como dixen antes, desde o momento que o presidente dixo que se vai facer, estaba recoñecendo implícitamente que non se estaban facendo. Por exemplo, pois, os cambios legislativos, a disminución da burocracia, poñer atención na xestión do monte, actualizar os catastros, aunque eso xa lle corresponde ao Estado central. Por certo, volvemos a falar da despoboación como causa, xa non digo dos incendios, pero sí do feito do que os incendios sean tan incontrolables e tan grandes. Aí tamén me gustaría volver a recordar a esa estación da Gudiña na que o señor ministro o outro día, pois, tuvo unhas palabras bastante desafortunadas dicindo que non se fixera o AVE para vertebrar o noroeste cando o propio presidente do goberno o recoñeceu cando estuvo na estación, que eu estaba ali presente, e por certo que tamén se recibiron fondos europeos por ese concepto para facer o AVE, o sea que ademais había ali, na manifestación que fixemos na Gudiña, estaban presentes altos cargos do Partido Socialista, algún deles aquí presentes, quer decir que esperemos que fose unha vontade do señor ministro e que realmente reconsidere, pois, esa idea e desde logo que reconsidere a situación das frecuencias tan necesarias para repoboar, que a despoboación é unha das causas, como acabamos de decir, pois do abandono do rural e por ende, entre outras cousas, pois do incremento da gravedade dos incendios. E logo un par de reflexións que vin estes días xa noutro ámbito. Cando a xente percibe que unha situación de emerxencia se utiliza como moneda de cambio político, se utiliza sencillamente Remate, para a loita política, a xente acaba por deixar de creer na política e empeza a tomar corpo a antipolítica. Entonces deixo así, que todos vostedes entenden o que quero dicir con eso. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señor Gómez Besteiro. Moitas grazas, señor presidente. Bueno, pouco tardou en ver o estilo Rueda, ese estilo bronco, ese estilo que o que quere decir, en vez de vir aquí a dar explicacións, é a criticar a oposición por facer o seu traballo. Bueno, é unha forma pouco democrática, me parece a min, de espírito democrático, pero responde claramente a como fai vostede política e a política que vostede quere falar. Eso sí, empezou falando de consenso. Hai que apelar ao consenso. Por un momento pensei que non estaba vendo a Alfonso Rueda, sino que estaba vendo a outro persoeiro político. Pero pediu consenso para tomar este tipo de decisións, para liderar o país. Pero mire, o consenso e o voto de confianza o meu partido llo deu ao seu partido no ano 2018, cando se aprobaron esas 213 medidas que vostedes sistemáticamente incumpliron nos vindeiros anos. Pasaron 7 anos, señor Rueda. Nos demoslle esa confianza. Partido Popular e Partido Socialista votaron nesta Cámara a favor dese dictamen. Eso que é? Máis que favorecer o consenso. Eso que é? Máis que favorecer a aposta real e demostrar confianza. Unha confianza burlada por parte do Partido Popular, como se viu nos anos sucesivos e como se materializou na desgracia que tuvemos que ver todos no mes de agosto. Esa é a confianza que podemos ter nosotros no Partido Popular. Incumplimientos sistemáticos. E desas actuacións derivan esas consecuencias. Consenso, cando votamos a favor e cando lle damos un aval para facer política. Que justificación pode dicirlle a toda Galicia vostede cando leva gobernando o Partido Popular e vostede no goberno galego desde o 2009? Que explicación se lle pode dar a Galicia sobre as medidas que hai que tomar en relación co abandono rural, en relación ca prevención, en relación ca extinción? Que lle pode decir aos galegos e ás galegas? Que justificación pode atopar vostede para decirlles que despois de 16 anos non foron capaces de facer ben o seu traballo? E vostede, naquel goberno, despois do 2009, era conselleiro de Presidencia responsable das emerxencias de Galicia. Por tanto, algo do tema debería saber vostede. Pero non. Vimos aquí, sacamos peito, nos puntamos en anécdotas tristes e vergoñentas e en vez de dar explicacións. É dicir, o máis importante, que é o que ten que facer este país para sair desa situación? De eso ningunha palabra. Pullitas, deixando botar culpa sempre bolos fora, que se os concellos non facían o seu traballo. Asuma a responsabilidade vostede, a Xunta de Galicia, de poñer fin a esa situación, porque previr os incendios, sexa na primeira franxa, na segunda franxa ou no monte, é responsabilidade e debe ser cumplida pola Xunta de Galicia. Esa é a súa responsabilidade, e non botar fora, balóns fora. Veu aquí a poñer a venda antes que a ferida. Sí, nunha actitud lamentable. En vez de dar explicacións, de xustificar que inversións se fixeron, podía facer un balance das inversións nos últimos anos de materia de prevención, cando foi a última vez, cando sabemos todos que hai cortalumes que levan 2 anos sin ver a mau do home para poñerlle fin a esa situación. Ah, non, ningún dato deso. Despois de 16 anos no goberno. Pero vostedes que creen que a xente é parva? 16 anos de goberno, señor Rueda. Vimos que a teoría dos falsos pirómanos e despois parécelle mal que lle diga que vostede o único que fai é poñerse de rodillas diante de Feijóo e obedecer todo o que lle dice, sexa interés de Galicia ou non. Parécelle mal, pero é a verdad. Eso é o que están transmitindo os galegos e as galegas a súa actuación. Falsos pirómanos. E agora, la nota. Pide que a UME teña unha base estable en Ourense. Oiga, isto xa se pediu no 2018 e teño aquí a noticia. El gabinete de Mariano Rajoy contestó que no la considera necesaria. No 2018. Bueno, oiga, o millor nese empaque que ten hora de pedir competencias, pida competencias da UME pa Galicia. Eu creo que vai ter apoio neste Parlamento. Pero mire, sabe que? Que as competencias en emerxencias, as competencias en prevención e en extinción de incendios sonlle de vostedes. Por iso lles doi tanto que llo recordemos. A competencia é de vostede e a incompetencia de non facelo tamén é de vostede. Que lle vamos a facer? A situación é así de palmaria. Non hai resposta ás cuestións. Despois decimos, oiga, é cos fondos MNR, que a xente que nos está escoitando non sabrá o que é moitas veces, porque claro, utilizamos as abreviaturas para camuflalo todo, os fondos de recuperación, dice que nos lo cedan a nosotros. Pero como lle van a ceder despois do informe do Consello de Contas que dicen que son incompetentes para gestionar os fondos europeos? Sería unha tolería darlle vostedes os fondos para prevención, como decía na miña primeira intervención, actuando como quen quere sacar o carné de conducir. Despois de ter un accidente. Vostedes non son disciplinarios no exercicio dos fondos europeos e no cumplimento. E non o digo eu, dice o Consello de Contas. Agora, mellor tamén temos que facer unha revisión do Consello de Contas. Fala de Lugo e Ourense. Antes desta vaga de lumes, tuvemos a triste noticia de saber que os fondos de equilibrio territorial non fora nin un só euro, pero non 1000, 2000, nin un só euro para as provincias de Lugo e de Ourense. E agora sí, vimos aquí, nos damos un golpe de peito, repartimos culpas. Por certo, non agradecemos os servicios que prestan moitos concellos que son claramente urbanos, pero que aportaron medios humanos, voluntade e servicio. Eso non facemos nin unha sola palabra. Porque claro, eso sería máis que recoñecer que efectivamente foron uns incompetentes na xestión da extinción dos incendios. E a partir de aí xa sacamos a batería, a receta clásica de Alfonso Rueda, de que a ver cando vienen las indemnizacións. Bueno, me parece moi ben. Dice que as dúas primeiras xa están en marcha, pero claro, fai unha semana decía que solamente había 8 vivendas afectadas. Bueno, rápido fixo o balance. O balance do custe da extinción, o balance das inversións, ese balance foi moi rápido, 2 vivendas xa iban dar a subvención. Eu leino na prensa. Terá que recoñecerlle logo á prensa que efectivamente se equivoca. Mire, pedimos a dimisión desde a responsabilidade política. Desde ese exame non podemos lle facer unha moción de censura neste Parlamento, aínda que motivos habría, non dan os números, eso que vostedes recurren frecuentemente. Pero o que lle pedimos é unha análisis responsable, consciente, apelando a esas cuestións que ora lle manifestaba. Que justificación pode ter, que motivos, que razóns pode dar vostede para que despois de 16 anos no exercicio de goberno, ou como lle gusta dicir pos demais, en coche oficial, que xustificación pode decir para garantizar e dicir que asumiu con competencia a xestión destes incendios? Incendios que, como saben, a prevención, Gracias. a extinción. Remato agora, Remate, presidente. por favor. A prevención e a extinción eran competencias. Tanto que lle gusta falar das competencias de un e outros, e tanto que lle gusta repartir balóns fora e non asumir responsabilidades, que sepa vostede o que saben todos os galegos e galegas, que a responsabilidade sobre previr incendios e extinguilos é únicamente súa. E, por certo, Gracias, coordinalos gracias. tamén. Moitas gracias, señor presidente. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Eu lamento moitísimo o papel que neste Parlamento deba facer hoxe o presidente da Xunta. É desolador que neste país arderan máis de 120.000 hectáreas, porque a cifra vai cambiando cada día. É desolador que víramos a tanta xente loitando contra o lume e o que teñamos aquí é máis propaganda, máis mentiras e unha falta de respeto á xente que estivo loitando a democracia e o Parlamento. Pero no fondo, esa actitude o único que demostra é o escapismo e que o señor Rueda ten mala conciencia porque non é capaz de defender aquí a súa xestión. Non é capaz de defendela. Efectivamente, é imposible de defender porque son responsables da catástrofe que vivimos este verán. Polo que non fixeron na prevención, polo que non fixeron na ordenación, polo que non fixeron á hora de darlle vida ao noso medio rural e porque tampouco acertaron en que teñamos o mellor dispositivo para facerlle frente a estes lumes. Por eso, señor Rueda, despois da súa intervención, decimos que ten que presentar inmediatamente a súa dimisión porque non pode protexer a este país, porque non está a altura dos galegos e das galegas, porque fallou e o máis grave é que volverá a fallar. É que volverá a fallar porque non queren cambiar absolutamente nada do que nos levou até aquí. E fíxese, vostede fixo referencia ao chaleco, é que o chaleco que evidencia, sí, fixo referencia, é que chegou tarde e a súa escalada propagandística. E é que o señor Rueda pareceulle mal que eu nomeara o chaleco, pero el falou do chaleco. Concretamente, nese acto político no que vostede facía de teloneiro de Feijóo, onde dixo, despois da vaga de lumes, do que máis ganas tiña era de afeitarme e de quitarme o chaleco. Puro postureo político, puro postureo e propaganda. E mire, como sempre veo aquí a manipular as miñas palabras e non lle acepto que manipule nada. Os únicos que criticaron a UME dos que estamos aquí sentados foi o Partido Popular, que cando se creou dixo que era un capricho e despilfarro faraónico. Esas son as súas palabras e non as miñas. Falouse tamén hoxe aquí de carroñerismo cos incendios. Eu, de verdade, creo que ser do Partido Popular e atreverse aquí a vir a falar de carroñerismo político, hai que ter moita cara dura, moita cara dura. Mire, esta é a imaxe do carroñerismo político. Sabe o que é carroñerismo político? As instruccións que daba o seu partido para que cando gobernaba un goberno do BNG e do PSOE se boicotearan as brigadas de incendio municipal. Estas eran as instruccións do Partido Popular. E mire, carroñerismo político é, despois de estar ardendo Galiza, día 10 de agosto, vostede na Praza de Touros, co señor Rajoy e co señor Feijóo, mentre xa estaba ardendo este país, pero eso sí, 2 días despois, irse co señor Feijóo a facerse unha foto no Cecopi para decir que a culpa era dos demais. Isto sí que é carroñerismo político e todo para tapar a súa incompetencia. Porque mire, señor Rueda, explíquelle aos galegos e ás galegas por que este ano deixou 11 millóns de euros sin executar nas medidas de prevención, incluídas franxas de alto risco que tiña que facerse haga esos convenios que agora din que van a ampliar e que non estaban feitas cando empezou o mes de agosto. Explíquelle á cidadanía deste país por que faltan fondos para a prevención, porque dixo que a xente non cuida o monte. Sin embargo, nas últimas axudas, nas de 2023, quedaron casi 80% das solicitudes denegadas porque non había fondos nin para comunidades de montes nin para poñer puntos de extinción de incendios. Mire, señor Rueda, é evidente que vostede non quere cambiar nada do que nos levou até aquí. Por eso nos insistimos, a reconstrucción empeza porque asuman responsabilidades políticas e porque cambien a fracasada política do goberno do Partido Popular, porque estamos fartas de ver como Galiza cada vez arde máis e non fan nada para solucionalo. Sí, é que xa hai anos que as persoas científicas e expertas, a propia xente do medio rural, nos leva dicindo que hai que cambiar e nós, precisamente, recollemos esas propostas no Plan da Cinza á Vida, un plan que ten alternativas para este país, porque sí, hai que tomarse en serio a prevención con medios e recursos económicos e executando esos recursos. Unha prevención que ten que vir de maior vida no rural e para iso hai que apoiar de verdade a quen produce e coida. Hai que protexer e ordenar o noso territorio e ten que recoñecer que é un erro rebaixar as franxas de protección como fixo o Partido Popular. Hai que amplialas como mínimo a 100 metros e además hai que darlle aos concellos os medios necesarios para que podan utilizalos, porque as súas medidas saben que se van a quedar outra vez cortas. Hai que acabar cos monocultivos de especies pirófitas e hai que apostar por unha maior profesionalización e coidado de toda a xente que está no dispositivo, porque o importante é que hoxe vostede aquí anunciara que van a contratar a todo o personal todo o ano para facer tamén traballo de prevención e que ademais vai haber unha maior investigación sobre o combate aos lumes. Señor Rueda, a súa xestión é unha decepción, pero a súa comparecencia de hoxe demostra que non está á altura do que o país necesita. Cree que o fixo todo ben e non vai a cambiar absolutamente nada do que nos levou até aquí. Pero a pesar de todo, eu quero rematar cunha mensaxe de esperanza a toda a xente que sigue querendo e que cree que outro rural e outro monte é posible. Só se precisa vontade política para facelo. Desde o BNG imos facer todo o posible e imposible para logralo. Ese é o noso compromiso e ese tamén o meu compromiso como portavoz nacional desta organización. Lamentablemente, señor Rueda, temos a un goberno que despois dos incendios máis grandes deste século di que o fixo todo ben, que só fan falta pequenos retoques. Gracias. Isto é unha irresponsabilidade, porque o grave é que se agora non fan nada, o que vai a vir é moito peor. Gracias. É moito peor. E a nós dóenos Galiza, señorías. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Pazos. Gracias, presidente. Señorías, eu, ademais de sumarme ao agradecemento polo ton empregado polo señor Ojea, quería facer algunha comentario sobre certas cosas que escoitamos aquí. Empezarei polo señor Besteiro, outra vez ausente. É difícil coller o señor Besteiro, a verdad, no Parlamento de Galicia, é complexo. Pero o señor Besteiro hoxe cuestionou, mire, primeiro, a lei que establece a competencia municipal na xestión das fraixas municipales, que non é PP, é do ano 2007, cuestionou unha. Cuestionou os datos de incendios provocados e incendiarios. Eu quero dicir, creo que non hai moita dúda da gráfica. Non é miña, non a fixo o meu equipo, é a gráfica elaborada polo Ministerio. É a súa gráfica, son os seus datos que din que no norte de Galicia o 80,34% dos incendios dos lumes forestais son intencionados. Señor futuro subdelegado, se quere vostede, cando chegue, chama alí e pide que cambien a gráfica, pero non mo pida a min, que eu non a elaborei. Fixeron a vostedes, caramba. É que de verdade, que cousa. Tamén cuestionou o criterio do ministro Marlaska, que recoñece que se fixo unha boa xestión da emerxencia, e hasta cuestionou o criterio de CECOPI, que foi o que elaborou a listaxe de peticións que había que levarlle ao presidente. Esa que lle chegou a noite do 15, a ministra que dixo que chegou a deshoras, porque parece ser que non hai que interrumpir nun acaso destos o descanso da señora ministra de Defensa, e que se ratificou o día seguinte en presencia do señor Sánchez con todo o persoal que estaba presente ali que antes relatei. Pero, bueno, vostedes están niso, e o señor Besteiro está niso. Eu preguntei outro día, preguntarei yo hoxe para que lle leven vostedes a pregunta, porque como non a pode escoitar, si vai seguir defendendo que os incendios de Asturias ou de Cataluña ou de Castela-A Mancha son incendios causados polo cambio climático e por que non os de Galicia, que parece ser que son causados por unha deficiente xestión do goberno galego. E tamén sorpréndeme que lle sorprenda que o presidente insista na necesidade de que cheguen a Galicia medios e axudas canto antes. Parece bastante lóxico e parece moito máis lóxico se un permanece atento aos periódicos. Isto coñecíamolo onte. El gobierno paga con 2 años de retraso 6 millones a La Palma. Nós o que pedimos é que non pase en Galicia o que lle está pasando aos amigos da Palma ou aos valencianos despois da Dana. Pedimos prontitude para que esas axudas, que creo que todos consideramos necesarias, cheguen o antes posible. Señora Pontón, eu de verdad, eu non sei se vostede trae a réplica escrita da casa, se lle dá igual o que diga o presidente. Decir que o seu presidente non fixo autocrítica, non fixo propostas, non recoñeceu erros e que dixo que estaba todo ben, é que directamente o vostede non escoitou absolutamente unha palabra do que se dixo aquí, o que vostede simplemente unha mentirosa compulsiva. É que non hai máis opcións, non hai máis opcións, non se pode decir isto despois do que escoitamos aquí, señoría. É que é sorprendente escoitar a vostede pedir explicacións de onde estaba o señor Rueda. Onde estaba vostede neses días nos que estuveron vostede e o señor Besteiro completamente desaparecidos da faz de Galicia e da faz da terra? Veu hoxe aquí a criticar a vestimenta do presidente, a reina da performance. De verdade, é que a reina do postureo, a señora que ten un chaleco de cada cor para distintas ocasións e cada unha puntual, a señora que aplaudía a quen se sentaba aquí vestido cunha chaqueta de Alcoa, a señora que teñen a disposición sempre a bandeira de calquer país, a gas do seu, evidentemente, a señora que se pon as camisetas de Altrinón, a dos Venres Negros, e a que faga falta, e dá igual que estén sentados aquí, que estén sentados na mesa, dá igual. E veñen aquí a preguntar por que se pon unha persona un chaleco identificativo no medio dunha vaga de lumes e cando está en medio dunha emerxencia. Pero como se pode ser tan irresponsable e tan demagogo? E pareceume escoitar, señoría, pareceume escoitar, para miña sorpresa, que dixo vostede que hoxe xa falou aquí de carroñismo político. Non, home, non, hoxe non, falouse fai uns días, falou vostede. Falou vostede, señoría, que parece que falara outra persona. No, foi vostede. Eu permítome recordarlle no que, no meu humilde criterio, é carroñismo político. Eu creo que é carroñismo político convocar unha manifestación e acudir a unha manifestación mentras os efectivos están apagando os lumes. Me parece que é carroñismo. Creo que é carroñeiro cargar de aproveitar para contra o cultivo do eucalipto, cando o eucalipto non tuvo absolutamente nada que ver nos grandes incendios que sufriu Ourense. No, e dirá vostede que sí, no, pero si é que non ardeu Matogueira, non ardeu tal, e ardeu o eucalipto porque o di a señora Pontón. E dá igual o que digan os datos técnicos, é unha cousa increíble. Eu creo que é carroñismo político ir ás manifestacións e intentar criminalizar a unha empresa que non existe en Galicia a día de hoxe e vinculala cunha vaga de lumes coa que non ten absolutamente nada que ver. Eu creo que todo iso é carroñismo político. E creo que todos esos carroñismos e todos esos disparates pois só se lle ocurren a unha demagoga, a unha frívola e a unha arribista. Só se lle ocurren a vostede, señora Pontón. Eu quédome co positivo de todo isto. E o positivo de todo isto é que Galicia, nun momento difícil, estuvo á altura. O pobo galego estuvo á altura. Creo que o goberno, sinceramente, estuvo á altura, como estuveron os equipos de extinción á altura, por moito que a alguna das súas señorías lle faga moita gracia que digamos que os efectivos estuveron á altura. Non sei por qué. E, dende logo, non teño ningunha dúbida que o presidente da Xunta de Galicia estivo á altura. Algún día, tal vez, algún día, Galicia teña a fortuna de ter unha oposición que este á súa altura. Algún día. Eu creo que estaremos máis cerca dese día cando os dous pseudolíderes da oposición estén fora do Parlamento de Galicia. E creo que hoxe falta un día menos xa para que chegue ese momento que tanto ben lle fará a Galicia. Na mentras, sigan vostedes na crispación, na carraxe, na confrontación inútil, no insulto e na pancarta. Gracias. E non se preocupe, Galicia, que aquí hai un grupo, un goberno e un líder que vai seguir traballando por resolver ao que vostedes solo lle sirve de artificio para a piromanía política. Nada máis. Moitas gracias. Gracias. Peche da comparecencia, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señor Ojea, volvolle a agradecer como fixo o portavoz o botón, creo que o que tiña que haberse observado, é o que eu intentei, polo menos. Insisto que intentaremos estar á altura, creo que eso estamos facendo dos danos producidos. En todo caso, eu pídolle prudencia. Vostede falaba, por exemplo, ahora en plena vendima, dos danos irreparables na comarca de Monterrei. Doulle un dato. A día de hoxe hai solo unha petición de axuda dunha bodega. Quero dicir que non haxa máis, pero isto creo que é indicativo de que realmente decir que está unha vendima perdida, creo que nestes momentos probablemente non sexa o mellor e ademais creo que non é así, afortunadamente. Alguna cousa máis, simplemente, creo que está todo claro, xa. A que soa cada un, a oposición que temos, incluso nos momentos en que podía facer un esforzo, que eu creo que lle viña ben, tamén, pero bueno, deciden que non, que ten que ser sempre así. Unha vez máis, foi sempre así. Pero un par de cousas que me interesa deixar claro, aproveitando que está aquí o señor Besteiro. Señor Besteiro, o tema dos incendiarios, coidadiño con iso, eh? Coidadiño con iso. Eu entendo que vostede no seu seguidismo decidiron decir polo que fora. Só dixo mi señor Marlaska na reunión interna que tivemos aquel domingo no CECOPI, que non é así, que non había pirómanos incendiarios. Eu dixen na miña intervención, non é así. Mire, A Guardia Civil tiña un equipo destacado, estivo ali durante toda a vaga de lumes ali en Ourense, traballaban a porta pechada, como logo teñen que traballar, para investigar os incendios intencionais que se estaban producindo. Supoño que non quererá a Guardia Civil desbotar medios ou malgastarlos, eh? Si fan caso que di o Ministro do Interior e o que repite vostede disciplinadamente, que facía ali ese equipo? Temos ahora mesmo 56 investigados, 21 persoas detidas. Moitísimo cuidado en falar destas cousas. E ademais, maldita hemeroteca. A señora, non sei se era a señora Narbona ou a diputada que ten vostede ao lado, porque as dúas foron ministras, unha delas creo que foi a señora Narbona, por lo tanto, que me perdona a señora Espinosa, decía que había que investigar aos brigadistas despechados, que como non se contrataban, non foi vostede, bueno, entón foi a outra compañera súa, moi ben. Se digo que tiña dúbidas, por eso dixen así. Bueno, pois é igual, supoño que vostede o suscribiría, formaba goberno con ela. E decía que había que vixiar, por lo tanto, moitísimo cuidado con estas cousas, de sacarlle importancia a un tema que a ten moito. Decía vostede que por que lle teño que creer si nos deron a confianza no ditame. Mire, teño aquí, eu sí que lle leo todas as que están executadas. Ah, dicen que había unha porcentaxe moi alta ou executada ou por executar. Podo leelas todas, pero supoño que moita xente me agradecerá que non o faga. Estas son as executadas. Despois temos as pendentes de executar e é certo que hai ao redor dun 15% que non se fixo todavía, agardo facelas, polo menos na súa inmensa maioría das que faltan. Insisto que si quere deixo o papel, o le, pero hai moitas e moi importantes. E, polo tanto, hai algunha tamén que tiña que facer este Parlamento, digo, está sin executar a día de hoxe. E, polo tanto, agardo que todos fagamos o que nos corresponde. De todas maneiras, mire, postos a porque hai que creer que se van facer as cousas, o señor Sánchez, no ano 22, cando veo a Valdeorras, tamén con ocasión dos lumes, xa falou ali públicamente e a porta pechada do pacto polo cambio climático. E 3 anos despois, non se debía acordar moi ben, veu a decirnos exactamente o mesmo. E estaba o mesmo que aquel día que nos falou, a cero. Polo tanto, home, eu xa sei que aquí non estamos ao 100%, pero o 0%, como este ese pacto que xa nos falou no ano 2022 e despois se esqueceu, como supoño que se volverá a esquecer outra vez, a pesar de que vostede ten a orden que cumple, por suposto, de recordarnos que o máis urxente ahora mismo non é pagar as axudas, non é facer as cousas, os traballos no monte para evitar que haxa corrimentos de terra, non, o máis importante é adherirse a un pacto climático que non temos ni idea en que consiste, en o que levan vostedes insistindo dende o principio. Señora Pontón, minte vostede directamente, non, da que dixen que todo se facía ben, bueno, todas as cousas. Mira, algunha precisión. Fala da Suxfor, vostedes no bipartito non chegaron a formar ningunha, son as agrupacións forestais de xestión conxunta, non si fala de que hai menos medios de extinción, mentira, hai máis medios de extinción agora que antes, eso non é verdade. Fala de que hai menos orzamento, tampouco é verdade. Fala de duplicar a extensión das faixas, mire, foi o que dixo, extendelas a 100 metros. As propostas que estamos facendo para que realmente as 50 que hai agora estean limpas, que é moito máis que ter 0 metros desbrozado, limpo, eso dá igual, no. O urxente é sempre como bloque. Como nunca goberna, como sempre ten esa capacidade de facer as propostas que máis dá, total, se non ten que executalas, pois alá van os 200 millóns pa unha cousa, pa outra, xa, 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 e agora, pois resulta que as franxas a 100 metros. E comentar, dígalle vostede aos alcaldes que teñen por obriga dunha lei do bipartito que limpiar as faixas, que ahora en vez de 50, 100, e que a Xunta lles axude o execute subsidiariamente, ese é o de menos. Eso non importa nada, porque eso, como o dixen eu, pois entón non hai que prestarlle atención. Hai que seguir así, pero 50 metros máis. Fala do Banco de Terras. Vostedes tiñan un Banco de Terras absolutamente restrictivo, que o facía inoperante na práctica. A Lei de Mobilidade de Terras do ano 2011 ampliou os usos forestais, agropecuarios, de conservación da naturaleza, o patrimonio empezou a funcionar. Fala do vertedeiro da Rúa. Mire, eu falei coa alcaldesa da Rúa. Un vertedeiro que ten sancións, porque non está cumprindo coa normativa. Un vertedeiro de titularidade municipal, que ao final a Diputación de Ourense pois fixo o necesario para tapalo, pero a competencia era municipal. Dende o principio sabía todo o mundo. Ela explicou que non tiña capacidade e ao final se arbitrou esa solución. Pero que vostede veña aquí a decir que é unha responsabilidade da Xunta de Galicia, cuya responsabilidade. era evitar que os incendios foran a máis e unha instalación municipal é a responsabilidade do Concello, o sabe hasta a alcaldesa da Rúa. Vostede non o sabe, porque está claro que non habla todo o que tiña que falar con todo o mundo. Eu vou volver a decir o mesmo que dixe na primeira intervención e no peche da segunda. Hoxe había dúas maneiras de afrontar este debate: intentar ser constructivo, facer propostas que non van a ser sinxelas, hai que executalas, agradecer o enorme traballo feito, ofrecer alternativas, recoñecer que hai cousas que hai que modificar. Claro, esa técnica de decir: "Non, se vostede recoñece que hai que facer cambios, é que as cousas non funcionan ben". Claro, pois por eso facemos cambios, ou funcionan ben, pero poden funcionar mellor, a veces non funcionaban ben, pero é que eso é gobernar con valentía e sin contar historias, que é fácil, non, o inmobilismo, está todo ben, non cambia nada. Pois non, claro que hai cousas que aprendimos destes lumes, igual que aprendimos das do ano 22. E iso foi o que fixemos, o que viñemos a facer. Ustedes o de sempre, a Galicia negra. A Galicia hai que dimitir, é a nosa única proposta. Xa non se acorda ni eses 200 millóns que veo a propoñer o día 15. Por certo, por moito que fale do meu chaleco, seguimos sin saber onde estaba vostede hasta o día 15. Cuarto día de declaración en situación 2 de toda a provincia de Ourense, que foi no que apareceu vostede. Supoño que non lle transmitiron ben a gravedade da situación dende o martes, e entonces apareceu ese día, apareceu cunha proposta de 200 millóns da que non se acorda nin vostede, non me extraña, porque hasta que a volva a sacar con outra cousa diferente, estaremos moi atentos. Mire, si creen que a súa aportación despois do que pasou no mes de agosto é o de sempre, que é insultar, confrontar, montar manifestacións cando aínda había incendios moi potentes activos, pois alá vostedes, se non queren corrixir ese rumbo, se non queren ser útiles dende a oposición, proben algún día ser útiles desde a oposición. De verdad que se pode, eu estaría desexando, yo dixe na miña primeira intervención, que tendía a man para algunhas das propostas que lle escoitei nos medios de comunicación estes días, supuxen que as contaría aquí, pero pasa que non pudo. Ao final, foi atrapada polo seu propio persoaxe, sacou todos os demos a pasear outra vez, a foto da mangueira, o que faga falta. Vostede que non é capaz de facer outra cousa. E así vimos, non se acordou ni de que tiña propostas e, polo tanto, nos vamos de aquí sin saber exactamente o que propoñen vostedes. Polo tanto, nos imos facer o que creo que hai que facer, o que creemos que hai que facer, e imos buscar aliados. Xa sabemos que con vostedes non podemos contar, son unha oposición do tipo que me temo que vai estar moitísimos anos nesta posición. Nos imos intentar, como decía, cos alcaldes, alcaldesas que están a pé do terreo, que entenden todo isto moito mellor con independencia do partido que sexan, cos propietarios, coas empresas, con todo o mundo, sin demonizar a ninguén, imos intentar mellorar as cousas cos veciños, imos axudalos en primeiro lugar e imos seguir traballando. Non quero rematar sen volver a agradecer e poñer en valor o traballo de todos os que participaron, porque tiñan a obriga profesional e a superaron, ou sin ter ningunha obriga, porque querían a súa terra e eran conscientes do que estaba pasando. Creo que, unha vez máis, o pobo galego estivo á altura e o que toca agora e o que imos facer é intentar reducir ao máximo as posibilidades de que esta situación se volva a reproducir e estar o mellor preparados se volvera a suceder algo parecido, que agalla que non. Moitísimas gracias ao pobo galego por volver a dar un exemplo de como hai que traballar unidos. Moitísimas gracias. Gracias, presidente. Continuamos co orden do día, pasamos ao punto segundo, e tal como se aprobou na Xunta de Portavoces, Vamos a sustanciar ahora as preguntas para a resposta oral do presidente da Xunta. E comenzamos ca pregunta de don José Ramón Gómez Besteiro, portavoz do Grupo Parlamentario Socialista. Ben, gracias. Moitas grazas, señor presidente. Quero facer antes de nada unha manifestación en relación ca repulsa do xenocidio que o Estado de Israel está facendo contra o pobo palestino. A fago, ben sei, nun turno no que a mellor non é procedente regulamentariamente e a costa do tempo que teño para facer ese control, pero quero deixar constancia efectivamente desa mensaxe de apoio ao pobo palestino e de rexeitar o xenocidio que o Estado de Israel está practicando contra o pobo palestino. Ben, todos, a pregunta que hoxe lle formulamos ao presidente da Xunta un pouco a continuación deste debate, porque vostedes así o quixeron xuntar todo hoxe nun día para que mediáticamente, pois evidentemente, houbera danos colaterais controlados. En todo caso, eu creo que é importante falar desa cuestión da prevención, das inversións que se plantexaron, e hoxe botei de feito en falta unhas cifras sobre os anos e as inversións que se fixeron nas últimas anualidades sobre prevención, os gastos sobre extinción de incendio. Ese dato creo que é un dato relevante, pero tamén lle digo, tempo haberá sobre esta cuestión que lóxicamente non se acabará no mes de agosto e no mes de setembro, senón que continuará nun exercicio responsable xa próximamente nos orzamentos do 2026, que supoño que estarán prevendo xa esa cuestión, non? O digo porque nesta intervención lle pareceu francamente mal que eu acusara de algo que todo o mundo percibe, que vostede fai un seguidismo absoluto do que dice Alberto Núñez Feijóo. E a responsabilidade é que vostede, como presidente da Xunta, non o pode facer. Eu probablemente o poda facer, porque non son o presidente da Xunta. Pero vostede sí debe actuar dun xeito totalmente diferente. Lle parece mal que lle digamos que efectivamente a negra sombra de Núñez Feijóo apareceu no mes de agosto e lle dixo o que vostede tiña que decir para favorecer unha política de ámbito estatal na oposición do Partido Popular e no ataque ao goberno do Estado. Vostede elixiu ese camiño, pero non é un camiño que elixira solamente neste tema. É que, francamente, fai o mesmo cando se fala da condonación da débeda, tamén lle fai caso que dice o Partido Popular contra os intereses de Galicia, ou mesmo cando se ofrece un pacto de Estado pola vivenda, tamén dice que non e vai a reunións dos presidentes a boicotear as propostas de pacto entre o Estado e as comunidades autónomas. Bueno, hoxe toca falar de prevención de incendios, pero nesa política xeral que vostede debe manifestar nesta Cámara, como ten as ideas claras e é capaz de exemplificarnos a todos nós cal é a súa visión política, cal é a forma de entender o financiamento do noso país, as posicións financeiras e as inversións, como xa estamos casi a piques de entrar no debate orzamentario do ano 2026, é bon esa recopilación sobre o que é a prevención de incendios, pero sobre todo sometido a que perspectiva ten vostede de captar máis ingresos ou de evitar gastos ao noso país. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, pois eses datos sabe vostede que como diputado pode pedilos en calquera momento. Que pena que non lle acordaran hasta ahora. Saber canto se gasta en extinción e canto se gasta en prevención. En todo caso, como di vostede, tempo haberá. Xa lle dixen na miña primeira intervención que eran máis de 200 millóns en total, subimos dende o ano 18, cumprindo ademais un dos mandatos desa comisión que vostede di que non está cumprida, un 50% en gastos de prevención. Eu falei tamén na miña intervención da necesidade, que non é nada sinxela, de atopar ese equilibrio entre prevención e extinción. Punto final o tema dos incendios. Xa, o que lle dixen na primeira, ou na intervención da comparecencia, é que vostede é tan previsible. Vostede ten unha pregunta que di sobre a política da Xunta de Galicia en materia de prevención e loita contra os incendios forestais, resposta que está a dar o Goberno galego aos retos. No, perdón, esta é do bloque. A súa é solo de incendios. Estaban xuntas, perdón. Esa se foi a Feijóo a cumplir o encargo, o encarguiño. O señor Besteiro mandadiño. Lamento que sexa así, pero mire, xa que me pregunta, e cambio de tema polo financiamento, voulle decir, tamén o decía na comparecencia. A política de fixación de persoas no rural, a política de fixación de vida económica no rural, que é moi importante na prevención de incendios, pasa por cuestións financeiras. E, polo tanto, se temos unha población dispersa e envellecida, por eso é polo que estamos loitando. Tamén comunidades autónomas do Partido Socialista que teñen as mesmas características ou parecidas de Galicia. É increíble que eses presidentes autonómicos socialistas o estén facendo e vostede desde aquí, desde Galicia, este facendo todo o contrario, que facendo unha especie de carta blanca o que queira facer Pedro Sánchez. O malo que o único que quere facer Pedro Sánchez, xa que falamos de líderes, manterse un pouco máis no goberno e por eso a Galicia todas as propostas que está facendo non lle conveñen en absoluto. Imos asumir moita máis débeda da que nos liberan, non imos poder facer nada con esa deuda condonada, vostede o sabe de sobre, eses 4.000 millóns que dixo que íbamos ter a nosa disposición para o que quixéramos, esa afirmación que non é capaz de desmentir, non me extraña a estas alturas, lle perseguirá por moito tempo. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señor Besteiro. Moi ben. Non é a Xunta precisamente absolutamente dilixente na facilitación da información que se lle pide. Tarda moito, xa dá. Pero, en todo caso, sobre esta cuestión, señor presidente, o digo porque na última reunión que tuveron con outros presidentes dos que vostede agosta decir que opinan diferente do resto do Partido Socialista, supoño que non lle presará a naide a oportunidade de ver que o presidente de Asturias e o presidente de Castela-A Mancha van a pedir formalmente esa condonación da débeda. Non sei se como lles veo lucidez agora ou non, non sei que ten que dicir vostede ao respecto. Pero en todo caso, eso si supón unha perda evidente de recursos para Galicia. Eu lle pido, con toda a forza que poda representar eu neste Parlamento, de que reconsidere a súa posición de non aceptar a condonación da débeda, que iso vai a privar a Galicia de recursos que se poden emplear en cousas ben importantes. Xa non vou a facer demagoxia sobre onde se deben emplear esos fondos. Vostede o sabe porque nós levamos defendendo en este Parlamento durante moito tempo donde se deben facer as inversións públicas. Vostede insiste en que non e quere facer creer á xente de que se a un lle perdona unha débeda, eso é malo. Sin embargo, se eu lle condono e beneficio con bonificacións aos máis ricos nos impostos de patrimonio, eso é bon. Pois mire, a xente non lle entende. A xente entende que cando lle condonan a débeda é algo bon, sin condicións, simplemente hai que pedila, porque é un acto voluntario, por suposto. E iso sí se pode de traer recursos para estar nunha mellor posición financiera, que é evidente. Este ano vamos a destinar para a débeda 1.700 millóns. 1.700 millóns. Facendo unha simple regla de tres, retirando un tercio, estaríamos en disposición, máis ou menos, de non ter que situar nos orzamentos da Xunta 600 millóns. Sí ou non? Oiga, bueno, pois sigan terqueando nesa cuestión. A cuestión é que realmente non teñen que pagar un tercio e iso é malo. Bueno, pois explíquello a que nos entendan, porque ninguén o entende neste país. Regálanlle 4.010 millóns que lle condonan a deuda, salvo que o presidente da Xunta tuvera pensado non pagar a débeda, que é unha solución. Oiga, como non teño pensado pagala, ni me vai ni me ven. Pero as débedas hai que pagalas. E se lle condona ao Estado eso, lle está retirando recursos que sí se poden utilizar para previr incendios, entre outras cuestións. Entre outras cuestións, señor presidente. Mire, non fale de consensos, nin fale de acordos, nin fale de seguidismo, cando xa lle dixen na anterior intervención que nós responsablemente nos sumamos a votar con vostedes ese dictamen donde estaban 123 medidas que se aprobaron e que nos votamos confiando en vostedes. Por tanto, a confianza tamén hai que traballala e a confianza se demostra tamén cos orzamentos poñendo os cartos sobre o que hai que poñer. Máis inversións en prevención, máis brigadistas e menos cavar fosas, señor presidente. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señor Besteiro, postos a confianza, vostede decía ahora que nos deron a confianza no ano 2018. O seu representante naquela comisión, Que di que confiou en nós, supoño que sí, é o mesmo que di ahora que non se pode confiar en vostedes porque todo eso do cupo da condenación, sí, é que é o mesmo, polo tanto, xa me dirá o señor Leiceaga. Que razón, quen ten razón, o señor Leiceaga do 18 ou o señor Leiceaga? Sí, bótese as mans a cara todo o que queira. Mire, nos está volvendo, non sei se a palabra un pouco tolos, pero vostede nos desorienta moito. Coa súa interpretación é o diputado máis giadiño que pode ter o Goberno Central calquer Parlamento Autonómico, pero que despois os desminte. Desminte o señor Marlasca, que di que actuamos axeitadamente nos incendios. Eu digo, casi son máis crítico eu comigo mesmo do que o señor Marlasca. Vostede di que foi todo un desastre. E agora di que o que di o Ministerio, mire, documento sometido al trámite de consulta pública previa con fecha 15/5/2025. Vicepresidencia Primera del Gobierno, Ministerio de Hacienda. La aplicación del artículo 12 de la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera impide que el ahorro de intereses producido por la reducción de deuda de las comunidades autónomas pueda ser empleado en incrementar su gasto. E vostede ven aquí, corrixe a vicepresidenta primeira, que como se entere co carácter que ten, saberá o que lle vai facer, e di que todo mentira e que podemos gastarlo no que queiramos. Este é o señor Besteiro, do que nos podemos fiar. Este é o señor Besteiro. Que todos sabemos que a vicepresidenta primeira é capaz de dicir unha cousa a súa contraria, só fixo cando veu a Galicia hai un ano, dixo que en ningún caso non se estaba plantexando condenación de débeda nin de broma. 2 semanas antes de decir que adiante. Entón, se non hai que fiarse dela, eu o entendo perfectamente, podemos ir ao que di a AIREF. A AIREF que? Do PP. Está para deixarlle quedar mal a vostede, a ministra, todo. Señores, ter un pouco de seriedade. E xa non falo do aforro de intereses, que estaría en torno aos 100 millóns de euros. Mire, falo dos 4.000 millóns que vostede dixo aquí en sede parlamentaria que quedarían libres para gastar no que quixéramos. 4.000 millóns, señor Besteiro. Por lo tanto, vamos a eso. Vostede sigue mantendo que teremos 4.000 millóns para gastar. Sí. Mire, eu chega un momento, señor Besteiro, en que non entendo. E se non entendo, entenderá que é moi difícil seguirlle e entonces aquí ímolo deixar. Nos quedamos en 4.000 millóns, xa falaremos. Moitas gracias. Gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, presidente. Señor Rueda, si a súa xestión é tan eficaz, que temen? Porque fíxese como de desastrosa ten que ser a súa xestión para que vostedes hoxe fagan esta anomalía escapista. Porque sabe o único que reflexa que queiran acumular a sesión de control a súa comparecencia? O seu escapismo político e que vostede sabe que fixo unha xestión neglixente destos incendios. Pero non imos permitir que escape da súa nefasta xestión dunha vaga de lumes na que vostede durante días estivo desaparecido. Fixo falta que arderan miles de hectáreas, que houbera desaloxos, mesmo catro persoas do dispositivo hospitalizadas, xente, por certo, moi nova, para que vostede se acordase de que era o presidente de Galiza. Galiza ardía e vostede estaba ausente. O día 5 de agosto, según soubemos polas súas redes sociais, estaba de excursión en moto pola costa. O día 6 e o día 7, a súa axenda era unha páxina en branco. O día 8, vostede seguía de veraneo cando incendios como os de Chandrexa de Queixa asolaban Ourense. O día 9, tivo tempo para ir a unha gala benéfica organizada no Hotel da Toxa. O día 10 de agosto, mentre xa se multiplicaban os incendios, vostede estaba na Feira do Viño de Monterrei e, como non, tamén tivo tempo, sacou tempo na súa axenda para ir ver as touradas acompañado por Feijóo e Rajoy. Galiza ardía e vostede de touradas. Sí, señor Rueda. Non sei se lle están preguntando de atrás, en fin. Así chegamos ao día 12 de agosto coa provincia de Ourense literalmente cercada polo lume, no que por fin vostede se acorda de que o presidente de Galiza e entonces improvisa unha visita ao CECOP. E digo que improvisa porque ese día a súa axenda oficial era unha folla en branco. Ademais dunha incompetencia total, esta actitude foi de absoluta irresponsabilidade e tamén de menosprecio por este país e pola súa xente. Comportouse vostede como un presidente ausente. Por iso debe de dimitir, porque vostede non está preparado para afrontar os grandes retos que ten este país e é evidente que un deles é que fagamos frente a un problema tan grave como son os incendios, un problema que cada vez é maior, porque, señor Rueda, quen deixa Galiza negra non é o BNG, son os incendios que provocan a súa política forestal e a súa política de abandono do medio rural. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Gracias, señor presidente. Sabe o que me estaban dicindo os meus compañeiros que están sentados detrás, señora Pontón? Que vostede nunca deixa de sorprenderlles, eh? Cada vez é máis difícil. Me decían tamén, e vostede protestou na Xunta de Portavoces, ou protestaron quen estivera aí en nome do BNG, porque por esta acumulación, porque a súa pregunta non tiña absolutamente nada que ver cos lumes e, polo tanto, non se podía sustanciar así. A mí non me sorprende estas cousas de vostedes, a vou coñecendo bastante ben. É bastante previsible. Aquí estou escapando de vostede, absolutamente, estou moi escapado. Mire, eu podía decirlle que algunhas datas que vostede di que eu estaba de festa, había tamén responsables políticos do BNG acompañándome, o agradezo moito. E tamén, bueno, podíamos decir tantas cousas que eu resumo en algo fundamental. Supoño que cando alguén, vostede que se autoproclama presidenta na sombra, entenderá que tamén con esa autorresponsabilidade que se dá, tamén terá algún tipo de deber. E seguimos sin saber, e non o imos saber, que pasou, onde estaba vostede, porque non mereceu a pena volver. Xa que quere falar destas cousas, paréceme bastante absurdo, pero se leva o debate a estes límites e a estes extremos, vostede apareceu o día 15, improvisadamente, estaba de vacacións, e a saber, a mí a verdade é que saber onde estaba me da igual, pero saber por que vostede considerou que cunha provincia en situación dúas, cun CECOPI constituído ese día, o día que eu fun, vostede porque pensou que valía a pena seguir na playa ou na horta ou onde estivera e que a partir do día 15 hai que facer un paripé e volver a desaparecer uns días. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Réplica, señora Pontón. Mire, señor presidente, é evidente que vostede non quere dar explicacións. De feito, permítese o luxo de vir aquí e non responder absolutamente nada. E eu quero preguntarlle quen é presidente, vostede ou eu? O sea, son eu a responsable de coordinar o servizo de loita contra os incendios forestais ou era vostede, señor Rueda? Quen ten aquí a responsabilidade cando hai unha catástrofe destas características do país? Como que é absurdo preguntarlle onde estaba vostede cando Galiza ardía e o resultado que temos é os peores incendios da nosa historia, señor Rueda. Como pode decir que é un absurdo? Non, non, é unha exixencia de responsabilidade. É unha exixencia de responsabilidade lóxica. E o que comprobamos é como, mentres Galiza ardía, vostede estaba de festa en festa, de gala en gala, Paseando en moto e nas Touradas, señor Rueda. Ese é o reflexo dun presidente ausente que chegou tarde. E, por certo, sabe vostede perfectamente que desde o BNG e eu persoalmente intentamos poñernos en contacto con vostede e vostede non quixo falar comigo. Vostede saberá por qué. Vostedes non nos deron ningún tipo de información en toda esta vaga de lumes. Mire, señor Rueda, Galiza ten un problema moi grave. Ten moitos, pero un deles, un dos máis importantes, porque acabamos de velo dramáticamente outra vez este ano, é facerlle fronte aos incendios forestais. E o que nos deixa a súa comparecencia de hoxe é a un presidente ausente que non quere cambiar absolutamente nada do que fixo e que por riba ven aquí a intentar responsabilizarnos o BNG, a facer de oposición, mandándolle aos cargos do seu partido que veñan a esta sesión de control a insultarnos. Canto máis nos insultan, o que demostran é que peor o fan. E, desde logo, o BNG vai a traballar para que haxa unha alternativa neste país para que non vexamos de novo un drama como o que acabamos de ver. E para iso hai que cambiar as políticas forestais, as políticas de abandono do rural, o modelo de ordenación do noso medio rural. O que nos dixo hoxe vostede que non vai facer nada diso. Pequenos retoques e promesas gastadas, señor Rueda. As mismas promesas de sempre. E a xente deste país merécese un presidente que estea á altura. Vostede non o estivo antes, nin durante, nin despois. Por eso reiteramos, señor Rueda, dimita. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, estou emocionado, teño que decirlo. Despois de 3 anos, é a primeira vez que me chama presidente. Aínda que sea para insultarme despois, pero lle agradezo moitísimo. Xa compartimos este cargo de presidente que ata de agora só tiña vostede na sombra, pero única presidenta, na súa concepción era vostede, e eu era o señor Rueda. Moitas gracias por chamarme presidente, señora Pontón. Mire, xa lle dixen que me parecía un debate absurdo, pero lle vamos facer. Vostede quere telo, pois para min xa acabou. Vostede foi informada o día 15 polo Consello de Presidencia, igual que o señor Besteiro, e igual que o señor Besteiro agradeceu a información, o primeiro que preguntou vostede é que por que non a chamaba eu. O mellor é que estaba facendo outras cousas ese día, e o que me interesaba é que vostede tivera información. Vostede, oiga, de presidente a presidente, por que non a chamei eu? Foi o seu comentario, señora Pontón, é que é mellor que os galegos a vayan coñecendo un pouquiño, e que saiban como é. Eu creo que xa coñecen bastante. E, polo tanto, mire, como vostede sabe que chegou tarde a todo isto, e como xefa da oposición tamén ten obrigas, como vostede sabe que os galegos en xeral percibiron que, cando menos, despois se pode acertar máis ou menos na xestión, pero que presencia, compromiso e preocupación houbo, non só pola miña parte, que o intentei humildemente, senón por parte de todo o goberno, vostede ten que construir a realidade contraria. Non lle vai colar, os galegos, como digo, a coñecen ben, e bo que aínda a coñeza mellor, porque leva 25 anos de diputada na oposición, pero este paso vai estar bastante máis, eso sí, si, esa no seu partido. Mais nada, moitas gracias. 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 Continuamos coa Co orden do día, pasamos ao punto terceiro, de texto legislativo. Neste caso é a toma en consideración da proposición de lei de iniciativa popular por unha CRTVG ao servicio do pobo. Todo elo en base ao artigo 12 da Lei 7/2015 do 7 de agosto. Para a presentación da proposición de lei, pola persoa designada por a comisión promotora, ten a palabra a señora Teresa Navaza González por un tempo de 15 minutos. Os servicios da Cámara acompáñanlle hasta esta tribuna. Se non vai ninguén da mesa a buscar. Eh? Se non vai ninguén da mesa a buscar. Alégrome de velo. E saber que médico é unha seguridade, por iso me poño mal. Presidente do Parlamento, integrantes da mesa, conselleiros e conselleiras, deputados e deputadas da Cámara, galegas e galegos, moi boas tardes. É unha honra estar hoxe aquí, acompañada desde a tribuna por algunhas persoas representantes da Comisión Promotora desta iniciativa legislativa popular. E desde a rúa, ás portas desta Cámara, mágoa que non se escoite neste interior o son da súa dignidade, por centos de persoas que precisan, merecen e demandan, como non pode ser doutro xeito, uns medios de comunicación públicos ao servizo do pobo, ao servizo do país, ao servizo de Galiza, ao servicio da cidadanía. Cidadanía que procura incansable, como escribiu a nosa poeta Ana Romaní, ese mar que habita baixo o deserto. Foi precisamente o apoio, a sinatura e o compromiso de case 24.000 galegos e galegas o que nos permite hoxe someter á consideración deste Parlamento unha proposta legislativa radicalmente popular, que ten en síntese un único grande obxectivo: liberar a galega, liberar os nosos medios públicos do secuestro no que os mantén. Desde hai xa demasiados anos, o goberno da Xunta en mans do Partido Popular. Case 24.000 persoas asinaron coa súa identidade un documento que reclama uns medios públicos plurais, democráticos e de calidade, que non manipulen, que non enganen, que respondan ás necesidades e urxencias da nosa sociedade. Mais son só unha pequena parte dunha opinión que cada vez medra máis, que cada vez se sinte con máis forza e que se evidencia tamén no abandono dunha audiencia cansa de que intenten manipulala. As máis de 40 organizacións, colectivos e asociacións de toda índole que promoven esta ILP, agrupadas desde o ano 22 nunha plataforma en defensa do que daquela era a CRTVG, representan a centos de miles de persoas, a unha sociedade que reclama o seu dereito a unha información veraz, a uns medios de comunicación públicos ao servizo de Galiza, de toda Galiza. E que tanto teñen en común este abano de sigras, esta maraña de colectivos distintos, diversos e plurais, para acabar en confluindo na necesidade de rescatar a CRTVG, agora CESAGA, para poñela ao servizo dese pobo soberano, o que vostedes representan e din gobernar. Non hai que ir moi lonxe ni moi atrás para entendelo. Hai apenas uns minutos vostedes debatían aquí mesmo sobre a peor vaga de incendios da nosa historia. Que se de quen é a culpa, Que se as competencias duns ou doutros, que se o modelo de xestión forestal, pero tamén xa non se pode ocultar por máis tempo o tratamento da cobertura informativa que fixeron os nosos medios públicos de todo o relacionado con esta traxedia. Da cobertura que fixeron ou máis ben da que non fixeron. Pregáronse a TVG e a Radio Galega, como sempre, as consignas e os intereses do Partido Popular que ostenta o goberno da Xunta? Cumpriron os nosos medios a súa misión de informar sen inxerencias? Non sigo. Foi todo tan burdo, tan evidente, tan descarado, tan lamentable, tan obsceno e tan irresponsable que aforro outros adxetivos. Unha vez máis, a Cesaga, e mira que me custa aprenderme este nome, me recorda un fondo buitre, a Cesaga abandonou o pobo galego e traicionou a súa misión de servicio público. Veunos a memoria estes días o que fixeron cando Prestige. Agora repitiron a historia cos incendios. Temos que berrar de novo: "Manipulación nunca máis". Porque sí, efectivamente, falamos en palabras mayúsculas de manipulación informativa. A práctica deleznable derivada da inxerencia política e gubernamental que impide que os nosos medios cumpran coas misións de servicio público, cas obrigas de vital importancia para a consolidación da democracia que teñen encomendadas. Nas dictaduras censúrase. Nas democracias agóchanse, terxivérsanse e manipúlanse as novas de impacto máis negativo para a cidadanía. Porque iso é o que denunciamos, o que pasa día a día nunha campaña política sen fin. Como se entende, senón, o ataque constante a concellos que non son gobernados polo PP? Pregúntenlle os alcaldes e as alcaldesas. Asistimos desde hai tempo a unha precampaña das municipais que demoniza os concellos que non goberna o PP, a marxe da propia lei electoral, e vostedes fano sen tregua. Da mesma maneira que presenciamos uns informativos onde o xefe da oposición en Madrid ten unha sobrepresenza que se lle nega á oposición en Galiza. E que, señoras e señores deputadas, doe e semella mentira a estas alturas ter que lembrar unha e outra vez, e farémolo mentres nos quede un alento de vida, que as leis dos que nos dotamos din literalmente: "Os medios audiovisuais públicos de Galiza son un servicio esencial que ten como misión difundir contidos destinados a garantir a cultura e a lingua galega, a independencia e a veracidade da información, o pluralismo, a cohesión social e territorial, a promoción dos dereitos fundamentais e das liberdades públicas e a calidade da propia democracia". Sendo así, se as normas de obrigado cumprimento establecen todo iso, como é posible que o Executivo galego manteña secuestradas a nosa radio e a nosa televisión? Como chegamos a normalizar que o investimento de cartos públicos que se destinan cada ano o que agora temos que denominar CESAGA, Corporación de Servicios Audiovisuais de Galicia, nome ben rimbombante e moi baleira de contidos, acabe cada día, cada minuto, en cada programa, en cada informativo, ao servizo da forza política no goberno? Que anomalía é a que tolera con total impunidade? Que a actual directora xeral da corporación, Concepción Pombo, ao igual que fixo durante anos e anos o seu predecesor, Alfonso Sánchez Izquierdo, antepoña os intereses do Partido Popular os valores de carácter ético-político nos que debe fundamentarse o servicio público. Eses valores relacionados coas necesidades democráticas, sociais e culturais do noso pobo. Señorías, deputadas e deputados, saben perfectamente, sabémolo todas e todos, que o actual modelo de radiotelevisión non garante a independencia do ente público. O actual modelo de radiotelevisión reduce a variedade, o equilibrio e a calidade do conxunto de programacións e servicios audiovisuais destinados aos diferentes públicos. O actual modelo de radiotelevisión mesmo posibilita a emisión noutras linguas distintas do galego. Tampouco potencia a imprescindible participación e o control social e dá entrada ao capital privado, entregándolle a meirande parte da programación. Volvemos velo estes días coa externalización do programa deportivo diario da radio, que, inaudito, se emite agora en directo pola FM convencional, pero alucinante, realízase nos estudios de Radio Líder, unha emisora da competencia. Ata aí chega o desmantelamento e o despropósito. É por iso que neste contexto as organizacións sociais, culturais, sindicais, políticas e profesionais integradas na plataforma en defensa dos medios públicos que promoveron esta iniciativa legislativa, co respaldo desas casi 24.000 sinaturas de galegos e galegos que a fixeron súa, vémonos na obriga de sair ao rescate do noso servicio público de comunicación audiovisual. E propoñemos e demandamos hoxe e aquí, na sede da Soberanía Popular, unha radiotelevisión pública que garanta o respeto escrupuloso á obxectividade, a imparcialidade, a neutralidade, a veracidade e o pluralismo informativo, erradicando a manipulación e a cancelación de contidos e profesionais. Que recupere a perspectiva da realidade social, laboral, económica e cultural do país e de todo o seu tecido social, nos contidos informativos, divulgativos, educativos e de entretemento. A tal fin, exiximos que se garanta o dereito de acceso seguindo criterios obxectivos de representación e implantación social. Que recupere a cobertura territorial de todo o país e as desconexións locais, espacios fundamentais para o dereito da cidadanía a acceder ao que acontece na súa contorna máis próxima. Que promova e defenda a identidade de Galiza, a súa lingua e da súa cultura, co estímulo á produción editorial, teatral, musical, audiovisual e demais expresións artísticas e escénicas do país. Que xogue un papel estratégico na converxencia digital e garanta a presenza do galego nas plataformas digitais. Que fomente a través dos contidos a igualdade e a non discriminación, a diversidade sexual, integrando a perspectiva de xénero e fomentando accións positivas, así como o uso da linguaxe non sexista. Que preste especial atención á programación dirixida á infancia e á mocidade, por canto que representan o futuro da sociedade, recuperando unha das principais funcións para que foi creada a galega, o fortalecemento da cultura e a lingua propias de Galiza, así como o seu papel educativo, socializador e galeguizador. Que cumpra a súa función estratéxica como motor do desenvolvemento da produción audiovisual independente, con transparencia, evitando a concentración das compras nun número reducido de provedores. Por último, con esta ILP instamos aos poderes públicos de Galiza o cumprimento da normativa do sector audiovisual xestionado pola Xunta, nomeadamente a designación da Dirección Xeral da CESAGA por maioría cualificada do Parlamento galego, sen subterfuxios, sen disposicións adicionais que permitan, como ven de facer a recente lei reguladora dos nosos medios, a Lei 1/2025 de 14 de marzo, a imposición monocolor da persoa que o partido no poder máis lle interesa. Foron tan alá que mesmo se atreveron a aprobar unha norma contraria á Lei Europea de Liberdades de Medios, ENFA en inglés, de obrigado cumprimento nos Estados membros desde este pasado 8 de agosto. Señor Rueda, aínda que non está que llo conten, a súa recente lei de medios naceu fraudulenta. Porque non podemos esquecer que uns meses despois do rexistro desta iniciativa que hoxe defendemos, o goberno galego conseguiu cos únicos votos do Partido Popular aprobar esta lei que supón para os nosos medios un retroceso e unha oportunidade perdida. Ademais de permitir ese nomeamento a dedo da nova directora, elimina a obriga da creación do Consello de Informativos e o Estatuto Profesional, ferramentas destinadas a protexer os profesionais fronte ás inxerencias que denunciamos. Permite a privatización de todos os contidos, mesmo os informativos, blindados na lei anterior. Crea un órgano de participación da sociedade que é unha burla á pluralidade. E finalmente insistimos, pola súa gravidade, abre as portas ao uso das linguas distintas ao galego nas emisións da corporación. Ninguén podía imaxinar que o autoodio chegaría ata estes extremos. Nunca foi máis necesaria, ao noso entender, unha proposta alternativa de modelo de medios públicos. Ten que rematar. Sí, señor presidente. Gracias. Téñena sobre a mesa e agora tócalles tomala en consideración. Escoitaremos atentamente o que teñan a ben decir, pero lembren cando nos contesten, e quero que a última referencia desta miña primeira intervención sexa para elas e eles, os traballadores e traballadoras da Radio Televisión Pública, que levan anos significándose en defensa do que é de todos e de todas nós. Traballadores e traballadoras que acumulan no seu triste historial unha morea de sentenzas por vulneración de dereitos fundamentais por parte da corporación, algunhas tan graves como a vulneración do dereito á liberdade de expresión, o dereito á folga e directamente por manipular e mentir. Gracias. Perdón, Ten outro, presidente. Despois ten outro turno aínda. Sí, pero quixera decir unha cousa que me parece fundamental, se vostede me permite. Solo un minuto. Eh? 30 segundos, por favor. É tan grave que foron apoiados por 66 organizacións de periodistas de España e 320.000 profesionais europeos de 44 países de todo o mundo. Mágoa que nos coñezan por isto no mundo. Que vergoña. Quero acabar, ahora sí, presidente, e doulle as gracias, cas verbas dunha poeta palestina. Palestina. Cando morra, prometo perseguirvos sempre. Cando morra, prometo perseguirvos sempre. Un día hei escribir como se as flores foran nosas. Presidente, deputadas, deputades, deputados, os medios públicos como as flores. son un ben común. Gracias. Gracias. É para Ronda dos grupos parlamentarios. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea, declina a súa intervención. Grupo Parlamentario Socialista, señora Longueira. Gracias, presidente. Bo día, señorías. E un saúdo moi especial para os que estades hoxe aí arriba na tribuna deste hemiciclo e moi especial tamén para aqueles que están aí fora exercendo o traballo de cidadanía, exercendo a presencialidade que require esta ILP, que require este dereito. E con ese fío de liberdade que nos dá aínda que poidamos xuntarnos aí fora e decir ben forte que non nos merecemos que un partido político seña o dono do noso dereito á información. Non nos merecemos como sociedade que o Partido Popular anulase a carreira profesional nos medios de comunicación públicos de varias xeneracións de periodistas galegas e galegos. Non se merecen os xornalistas deste país a nulidade da súa carreira profesional. Os gobernos do Partido Popular en Galicia levan anos alimentando as carencias da nosa democracia. Fagocitan a iniciativa, o talento, a creatividade e, sobre todo, a mirada crítica e o dereito á información. Pequenas e grandes miserias soportadas con orzamentos públicos que dan como resultado que a sociedade galega recoñeza a falta de credibilidade nas informacións dos nosos medios públicos, que haxa un abandono da audiencia, que asistamos a unha privatización en progresión xeométrica que está ocupando cada vez un espacio maior nos medios públicos, que as compañeiras e compañeiros do ente público teñan que desenvolver o seu traballo con presións, censura, afastamento de funcións e todo un repertorio de técnicas de mobbing que teñen provocado denuncias por acoso laboral, baixas médicas e sentencias condenatorias ao ente público. 381 venres negro. A folga máis longa deste país, máis de 7 anos saindo á porta da TVG para denunciar a miseria moral, para denunciar que gracias á falta de capilaridade democrática este país nos está a roubar os dereitos á información. E gracias a ti, Tereixa Navaza, gracias, amiga, a xornalista na que sempre nos miramos, a que sempre estuvo aí antes de que tivésemos unha canle autonómica, coa que comenzamos a escoitar en galego a televisión e sentimos que o noso era relevante. Sempre coherente, sempre profesional, sempre boa persoa, porque, como decía Kapuczynski, para exercer o xornalismo, ante todo, hai que ser boa persoa. As malas persoas non poden ser bos xornalistas. E hoxe tocaría ser honestos, como con nós mesmos, ser honestos coa cidadanía. Pero é máis que evidente que isto non vai a ser así. As paradoxas da democracia son un truco de entretemento para o Partido Popular. Hoxe debatemos unha iniciativa legislativa popular que chega a este Parlamento coa forza de máis de 24.000 sinaturas. Non é un capricho, non é un exercicio teórico, é unha evidencia de que a manipulación dos nosos medios públicos é unha enfermidade crónica. O Partido Popular encargouse con unha estrategia férrea e sen pudor de crear unha situación de enfermidade ata cronificala. E hoxe non estamos a pedir máis que aquelo que conforman os dereitos fundamentais de calquer cidadán, a paliar os efectos desta enfermidade. Con eso nos conformamos, con paliar os efectos desta enfermidade. Que a dirección da CRTVG, é verdad que ahora se chama de outro xeito, pero para nós seguirá sendo a CRTVG, se elixa en concurso público e con maioría cualificada do Parlamento, non a dedo, desde San Caetano. Que haxa un estatuto profesional e un consello de informativos para que quen traballa non sexa refén da manipulación. Que se cree unha autoridade audiovisual independente que vele polo dereito da cidadanía a recibir información plural. E que a programación aposte pola lingua, pola cultura, pola diversidade e non por un escaparate de glorias de presidente de quenda. Cuestións todas elas que se enmarcan dentro dunha sociedade democrática con madurez e responsabilidade e que están respaldadas polo Comité Intercentros, colectivos culturais, sindicatos, profesionais da comunicación e milleiros de galegas e galegos que reclaman independencia, pluralidade e democracia nos medios públicos. É tan básico que sorprende que teñamos que debater isto no ano 2025. É tan evidente que fai que estemos situados nunha realidade que semella oculta ao resto do Estado, que nos retrotrae o ollar do pasado, cando neste ano a TVG cumpre 40 anos. Naceu para ser a televisión de Galicia e acabou sendo unha canle de propaganda política do Partido Popular. 4 décadas de historia, e vostedes, os do Partido Popular, soprando as velas, pero sempre para pedir o mesmo desexo: seguir controlando o mando a distancia da televisión e radio públicas galegas. Como o control que fixeron durante este verán coa terrible vaga de incendios que asolagaron Galicia mentras ardía o noso, o de todos, que igual para que os que deciden dentro do ente é o de ninguén. E tamén vaia por diante que dous temas tan importantes do noso país, como son esta ILP e a comparecencia dun presidente para falar desta vagas de incendios, teñan que estar hoxe aquí constreñidos nunha mañá como se fose un despacho calquera de calquer día da semana. Mentras, centos de persoas durante este verán eran desaloxadas de praias de lugares próximos aos montes, a Televisión de Galicia adicábase a retransmitir novas como as dos día 15 de agosto, na que TVG conectaba en directo coa praia de Cabanas para saber que dice a xente de fumar ou non. Literalmente, nese momento, en Galicia chovía cinza en boa parte do noso territorio. Conectaban sempre con poboacións costeiras para evadir a realidade que deixou e segue a deixar nestes momentos a miles de hectáreas dos montes galegos arrasadas polo lume. Decenas de fogares destruídos ou afectados pola queima, perigo e situacións de risco que provocaron a morte e danos nos profesionais e veciños que botáronse ao monte tratando de frenar incendios voraces que aniquilaban o país. Desinformación que supuña ademais un perigo, xa que non indicaba que zonas de Galicia estaban sendo aniquiladas, que rutas eran perigosas ou as probabilidades de contaxio da situación do lume que estendíase como un regueiro de pólvora polos montes. Esa desinformación fíxose patente nas redaccións vacías das delegacións da CRTVG ou en programas de radio nos que abordaban a información do lume a través de chamadas telefónicas, pero nunca con unha planificación directa sobre o que estaba a acontecer en Galicia. Houbo programas con unha duración de 170 minutos nos que apenas se lle dedicaban 14 minutos aos incendios, o que en Andaí do 13 de agosto. Ou o programa Hora Galega do 14 de agosto, que ten unha duración de 70 minutos e apenas se lles dedicou 8 minutos aos incendios. Ou o programa O Termómetro, que ten unha duración de 120 minutos no que se dedicou aos incendios 1 minuto 15 segundos o día 15 de agosto. A poboación non foi informada polos medios públicos galegos da situación dramática dos lumes en Galicia, ao tempo que xornalistas e técnicos da TVG recibían órdenes concretas de que era o que tiñan que gravar, o que tiñan que emitir e mesmo como debían afrontar con normalidade os sucesos que acontecían nos espazos devastados polo lume. Botando a vista ao pasado, nesa historia sempre inconclusa de Galicia, hai unha realidade e é o esmorecemento do que podíamos ser e non aconteceu. Figuras como Chichi Campos, Suso Bamonde, Pilar Pallarés, Xavier Fortes, Paz Castro, tivemos posibilidades. Fomos algo en algún momento. Tivemos un pequeno pasado ata que chegou a política de todo a cen. Dicía Lagrado, un personaxe da Lei do deseo de Pedro Almodóvar, Que unha es más auténtica cuanto más se parece a lo que ha soñado de sí misma. E eu engadiría, un país tamén é máis auténtico canto máis se parece ao que soñan as súas xentes. Galicia non pode resignarse a ser menos do que merece, nin pode aceptar que se recorten dereitos e libertades. Cando unha persoa pode vivir sen máscaras, cando pode exercer libremente a súa identidade, cando un pobo pode falar a súa lingua, cando un pobo pode decidir que escoitar, cando un pobo pode decidir o seu futuro e recoñecerse no seu patrimonio, entón sí estamos diante da autenticidade. Pois ben, señorías, ese é o soño que temos para os medios públicos de Galicia. Medios que non se disfracen de modernidade mentras practican o retroceso, senón uns medios valentes, diversos, libres, porque, como lembraba Lagrado, a autenticidade non se compra nin se improvisa, constrúese con dignidade. A que nos faltan nos medios públicos deste país, dignidade cos profesionais e dignidade cas galegas e galegos. Moitísimas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Podo apartalo, porque senón estou un pouco incómoda. Así de lado, nada máis. Así. Grazas e bon día a todas e a todos. Honra a nosa, Tereixa Navaza, por poder contar coa túa voz, para as que ademais traballamos como profesionais nas redaccións dun medio de comunicación neste país, que unha voz e unha persoa histórica no xornalismo galego sexa quen defenda esta iniciativa legislativa popular é unha honra, é un orgullo. Quero saudar e agradecer a túa participación hoxe aquí, pero tamén facer extensible ese saúdo, ese agradecemento a todas as persoas que nos acompañan nesa tribuna de convidadas hoxe, a todas as que están seguindo o debate tamén desde as rúas, e agradecer ao conxunto de entidades sociais e de organizacións que impulsaron precisamente da man desas 24.000 galegas e galegos que hoxe esteamos debatendo neste primeiro pleno do período de sesións esta iniciativa legislativa popular para rescatar a radio e a televisión públicas de Galicia. E se hoxe estamos debatendo neste primeiro pleno esta iniciativa legislativa popular, non é por vontade das persoas promotoras desta iniciativa, senón por unha imposición do Grupo Parlamentario Popular, que non foi quen nin sequera de respetar a vontade das organizacións que fixeron o traballo e o esforzo de traer este texto legislativo apoiado e respaldado por 24.000 galegas e galegos. Pretende o Partido Popular, diluindo hoxe no medio da comparecencia do debate sobre a xestión da catástrofe dos incendios, este importante e necesario debate sobre unha peza fundamental do sistema democrático do noso país. O PP impuxo o debate cun obxectivo claro: ver se son capaces de ocultar o clamor social na defensa duns medios públicos que estean ao servizo das galegas e dos galegos e non do partido no goberno e non do PP. Esa maniobra política, porque non pode chamárselle doutra maneira, o que pon en evidencia precisamente aquelo que denuncia a iniciativa legislativa popular que hoxe debatemos: o control político con mau de ferro que exerce o Partido Popular sobre a radio e a televisión públicas de Galiza até convertelas no seu terminal de propaganda, pero tamén o seu intento á desesperada por tapar o sol cun dedo. A verse metendo debate hoxe co tema dos lumes, pasa sin pena nin gloria unha iniciativa legislativa popular que ven da man de 24.000 persoas e máis de 40 entidades e organizacións sociais de todo tipo, culturais, sindicais, de defensa da lingua, veciñais, entidades e organizacións plurais, reflexo da diversidade e da pluralidade que intrínsecamente define e compón a sociedade galega. Vostedes, señorías do Partido Popular, saben perfectamente que cada vez máis galegas e galegos rexeitan o uso político, partidista e electoralista que fan da CRTVG. E iso non o cambian metendo ou intentando meter debaixo da alfombra esta iniciativa legislativa popular que o BNG vai apoiar, como non sería comprensible doutra maneira. Hai apenas algo máis dun mes, cando decidiron cambiar a Lei de Medios Públicos deste país despois de incumprila durante máis dunha década, precisamente para non ter que cumprila, dicíamoslles que querían cambiar esa lei, que impulsaban unha nova lei de medios para facerse co control absoluto dos medios públicos galegos. Con eles fulminaban os dereitos profesionais das traballadoras da radio e da televisión públicas de Galiza, sacando, barrendo do papel o Estatuto Profesional e o Consello de Informativos. Cambiaban a lei para pisar aínda máis se cabe o acelerador da desinformación, da manipulación e do uso partidista que o PP fai da CRTVG. Seguindo ao pé da letra, como denunciaba a portavoz nacional do BNG escasas horas ao inicio desta sesión na comparecencia do presidente, seguindo ao pé da letra o manual de xestión de catástrofes do Partido Popular, non temos que remontarnos moi lonxes para ver cal é o uso que fai o PP da radio e da televisión públicas de Galiza. Este mes de agosto puidemos volver comprobalo cunha cobertura dos incendios que non por repetida deixa de ser tan indignante. Non aconteceu por primeira vez nesta vaga de incendios, vivimos exactamente o mesmo, a mesma manipulación, a mesma desinformación, o mesmo uso partidista nas vagas de incendios de 2022 e de 2017. Mentres toda a provincia de Ourense estaba en nivel 2 declarada, dicíase hoxe pola mañá desde o 12 de agosto, mentres unha trintena de concellos tiñan toda a poboación confinada, mentres centos de persoas vían como as lapas asediaban as súas casas e tiñan que coller os batefogos eles, porque non había medios de extinción para facerlle fronte aos lumes nos seus concellos, a Televisión de Galiza, que sostemos e pagamos todas con máis de 100 millóns de euros públicos ao ano, continuou como se nada repoñendo programación vella na radio e na tele e falando con absoluta normalidade toda a mañá e toda a tarde de pragas de pulgas, de mosquitos trigues e de festas gastronómicas varias. Non foron quen nin cortaron a emisión dun programa de entretemento repetido cando se estaban producindo as comparecencias do presidente da Xunta e do Goberno de España no centro de coordinación. A xente deste país tivo que cambiar de canle ou poñer o teléfono móvil nunha rede social para poder ver e escoitar algo do que estaba acontecendo ao lado da súa casa, porque a Televisión de Galicia prefería seguir poñendo xente bailando que conectar co centro de coordinación da principal catástrofe dos incendios. Decíanos hoxe o presidente da Xunta onde estaba vostede o 15 de agosto. Pois se é polo que poñían na tele, pouco preocupada pola catástrofe dos incendios que estaban asolagando ao longo e ancho todo o país e especialmente a provincia de Ourense. Non lle informaban a ninguén da gravidade do que estaba acontecendo, tiñan que cambiar de canle se querían saber o que acontecía ao pé da súa casa. Pero temos memoria, eso non hai maioría absoluta que non lo saque. Temos memoria e algunhas das que estamos aquí aínda nos acordábamos como si se cambiaba a programación en directo para conectar co mitin propagandista en campaña electoral de Alberto Núñez Feijóo firmando aquel contrato con Pemex que nos iba a salvar a todos, a empezar polo naval galego, da ruína deste país. Eso sí que era importante para cambiar as emisións, para cortar a emisión e a programación en directo, e había que conectar coa sede da Xunta de Galiza. A propaganda do PP sí que ten cabida, sí que ten carácter excepcional e de servizo público, non os incendios que asolagan, xa digo, a xente deste país. Esa que siga vendo xente bailar pola súa tele, que é deles, entre outras cousas, porque a pagan. Iso sí tiña informativos especiais na televisión pública de Galiza. Non mudaron a programación nesta catástrofe, nesta vaga de incendios, hasta que xa era demasiado vergonzante ata para eles, ata para a dirección da radio e da televisión públicas de Galiza, ata para vostedes, señorías do Partido Popular, non seguir falando do tema, pero xa chegaban tarde, chegaban a arrastro e chegaban mal. Seguindo ao pé da letra, por suposto, o argumentario do Partido Popular e facendo unha cobertura da catástrofe por teléfono, como se viviramos nos anos 90. Nunha televisión pública que sostemos todas e todos con máis de 100 millóns de euros ao ano, a subdirectora de informativos non pode conectar por teléfono, non en videochamada, por teléfono, como se foran os anos 90, para dar conta da última hora dos incendios. Non se pode tratar a xente deste país como se non pasaran máis de 30 anos por ela. Pero claro, cando tú privatizas. Cando tú externalizas a programación tamén dos servizos informativos, cando as subcontratas a produtoras privadas, supoñemos que non poden conectar co plató de San Marcos. Unha vergonza e un exemplo perfecto de como a privatización dos medios públicos só trae peor servizo para a cidadanía deste país. Pero vostedes, señorías do Partido Popular, non queren uns medios de calidade ao servizo das galegas e dos galegos, senón unha ferramenta de axitación, un instrumento de propaganda ao seu servizo. Iso é precisamente o que denuncia esta iniciativa legislativa popular, o que denuncian dúcias de entidades e organizacións sociais e polo que cada día clama máis xente. Levamos anos vendo e padecendo como arrastran a radio e a televisión públicas deste país pola lama, como apagaron o servizo informativo pechando delegacións territoriais, como puxeron fin ás desconexións locais para exercer aínda un maior control sobre o que se fala, sobre o que se di, sobre como se di e sobre o que se silencia. Mal de calquera cidade ou vila que non goberne o Partido Popular. Aí hai de todo e moi pouca vergonza. Levamos anos vendo como se condena xudicialmente a CRTVG por perseguir traballadoras atentando contra os seus dereitos fundamentais. Sentencia de Carlos Jiménez, que estaba ás portas deste Parlamento, non sei se puido entrar dentro del, vendo e padecendo, sufrindo como mentían descaradamente, furtándolle á poboación dereitos fundamentais, por exemplo, sobre o BNG, tendo que ser a xustiza, sentencia mediante, a que obrigase aos medios públicos deste país a dicir a verdade. A verdade. Levamos anos vendo como xefes de informativos fan columnas de opinión e mesas de debate na que non hai ningunha soa voz discordante coa liña oficial do Partido Popular. Cada vez é máis difícil diferenciar os argumentarios do PP das escaletas dos telexornais. Non se informa de nada que non supoña unha crítica ao contrario ou de algo que supoña a máis mínima crítica ao PP na Xunta. Nos incendios ou en calquera outra cousa. Este mesmo verán é que, sin movernos do pasado mes de agosto, botáronlle a culpa até a xente por non ter cita no médico de cabeceira este verán, dicíndonos que collemos vez e non nos presentamos, cando a realidade que viven dúcias, milleiros de galegas e de galegos é que tú vas ao centro de saúde e non hai quen te atenda. A elevada falta de asistencia ás consultas médicas colapsa o sistema e impide o acceso dos pacientes. A fonte, o Partido Popular na Consellería de Sanidade. No BNG apoiamos, e con isto remato, esta iniciativa legislativa popular, primeiro por saúde democrática e polo firme convencemento de que os medios públicos son un dereito fundamental en calquera sistema democrático e, sobre todo, desde o firme convencemento que temos desde o Bloque Nacionalista Galego en que hai que devolverlle o mando da tele á xente deste país, porque a CRTVG é e debe ser de todas as galegas e de todos os galegos, por moita maioría absoluta que teña ningún partido neste país. Máis nada. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Pomar. Moitas grazas, presidente. Moi bo día, señora Navaza, representante da Comisión Promotora desta iniciativa legislativa popular. Saúdo tamén ao resto da comisión que nos acompañan hoxe na tribuna. Moi bo día, señorías. Permítanme comezar a miña intervención lembrando que a proposición de lei de iniciativa popular sobre a que hoxe debatemos chega a esta Cámara escasos meses despois do debate da aprobación da Lei de Servizos dos Medios Públicos de Galicia para a Sociedade Digital, a que de cote nos referimos como Lei de Medios. Unha lei necesaria, longamente agardada e mesmo recurridamente demandada polos grupos da oposición, malia que, chegado o momento, fixeron o de sempre, dar as costas e dicir que non. Está claro que, señorías, a proposición de lei que hoxe debatemos semella innecesaria, pero tamén inoportuna. Chega tarde e chega incompleta, agás que con ela se pretenda alongar e incrementar o ronsel argumentativo da oposición que nesta Cámara nin está nin se lle espera á hora de achegar propostas viables que resulten de utilidade para a sociedade galega. Todo o meu respecto, por suposto, para a comisión promotora que impulsa esta iniciativa no marco das amplas posibilidades de participación cidadá que a normativa autonómica contempla. Posibilidades, por certo, extendidas nunha reforma precisamente impulsada polo noso grupo, o Grupo Parlamentario Popular de Galicia. Grupo que, xa lles adianto, non vai a apoiar a tramitación desta proposición polas razóns apuntadas. É unha proposta, reitero, innecesaria, incompleta e inoportuna na medida en que Galicia conta desde hai escasos meses e está a aplicar unha recentísima lei de medios. Unha lei que foi tramitada con transparencia e con participación, que se someteu á información pública para que se presentasen alegacións, boa parte delas incorporadas no seu día. Non foi un decretazo dun día para outro, como fixeron no caso da reforma da CRTVE. Iso sí que foi escuro, con premeditación e con alevosía. Por certo, unha lei que permite a xestión directa, pero tamén a indirecta dos medios. Polo tanto, permite a xestión externa. Esta iniciativa legislativa popular limítase a propor un sistema de elección e de nomeamento da Dirección Xeral e do Consello de Administración. Por certo, cun modelo para dita elección que non é máis eficaz, senón o contrario. Aí está o precedente do estrepitoso fracaso de intento de concurso público na CRTVE. Permítanme que diga que esta é unha proposta que se acompaña dunha declaración de principios moi xenérica, sen concrecións e sen entrar en cuestións fundamentais, como é a da profunda transformación digital que se está a producir nos medios de comunicación audiovisual. A lei aprobada vai moito máis aló, deseñando unha plataforma de servizos multimedia no século XXI e dotándoa dun marco e das ferramentas necesarias coa transformación e a innovación como piares para cumprir con máis eficacia e con máis garantías de futuro. Todo respecto, insisto, para a Comisión Promotora, malia que non coincidamos cos seus postulados. Respecto persoal tamén para os representantes do Partido Socialista de Galicia e do Bloque Nacionalista Galego que me precederon no uso da palabra, mais non así para os seus argumentos inconsistentes, forzados e máis caducos que o populismo comunista que algún de vostedes defende aínda coa boca pequena. Señorías da oposición, consellos vendo que para min non teño. Moito criticar aos medios públicos galegos, pero silencio cómplice fronte á clamorosa manipulación, insisto, clamorosa manipulación, que día sí e día tamén perpetran os directivos da RTVE, Telesánchez ou Aló Sánchez, corporación que vostedes coñecen moi ben. Como habería que chamarlle á vista dos seus contidos? O que acabo de dicir, Telesánchez. Recoméndolle, señorías, que sigan a diario os medios públicos galegos. Eu creo que non o fan. Digo que lle recomendo que o sigan todos os días, non en un día nin unha franxa horaria concreta. Miren, vostedes sempre fan o mesmo. Caen na falacia de confundir a parte co todo. Vostedes son tan malintencionadamente simplistas que buscan unha franxa horaria determinada dun día determinado, a que menos lles gusta, para extrapolar e tentar converter a excepción en norma. Equivócanse, señorías, porque a Radio Galega e a Televisión de Galicia efectuaron unha cobertura informativa excepcional este verán. Ao mellor é que vostedes estaban máis interesados en manipular que en seguir os nosos medios minuto a minuto. Unha cobertura rigorosa, obxectiva e extensa grazas a uns profesionais de primeira, traballadores e traballadoras aos que aproveito para felicitar e para amosarlles a nosa total solidariedade. Agradecemos os seus esforzos para ter informada a cidadanía galega con profesionalidade, con rigor e con seriedade unha vez máis. Lamentablemente, unha vez máis tamén foron obxecto de difamacións por parte dos de sempre, os que pretenden intimidar aos xornalistas cunha constante presión co obxectivo de amordazalos, como está a facer o Goberno de España. Miren, os que fixeron iso que vostedes denuncian, os que minten, enganan e fan montaxes interesados, son os medios que dirixen vostedes, señorías. O pasado 13 de agosto, Televisión Española acusaba ao presidente da Xunta de estar de vacacións no peor da vaga de incendios. Isto era mentira e manipulación. Fotos manipuladas, tempos manipulados, lugares manipulados. Isto é manipulación. Moi curioso, porque mentres vostedes, señorías da oposición, e a propia promoción da ILP sobre a que hoxe debatemos piden non ceder os servizos informativos a terceiros, RTV fai xusto o contrario. Externaliza máis ca nunca, señorías, máis ca nunca. E por riba aproveita esta externalización para difundir bulos á máxima potencia, como fixeron neses recentes incendios. Mentira e manipulación, insisto, señorías, porque o presidente da Xunta estivo e está sempre dende o primeiro momento a pé do terreo. Así nos lo acaba de demostrar na comparecencia nesta Cámara con claridade, con transparencia e con contundencia. Non poden argumentar descoñecemento porque as convocatorias, as previsións informativas da Xunta de Galicia chegan a todos os medios, señorías, a todos os medios e, por suposto, tamén a RTVE. Pero, claro, a realidade desmentía o relato de Moncloa e xa se sabe, en RTVE priman os bulos de Moncloa sobre a información veraz e a realidade. Dende o Grupo Popular insistimos no respecto e no agradecemento á proposta da Comisión Promotora, pero como avancei, non imos a apoiar a súa tramitación. Miren, a iniciativa legislativa popular titúlase Por unha CRTVG ao servizo do pobo. Pois ben, isto xa se está a facer dende hai tempo. Nos entendemos como pobo a maioría da cidadanía galega. Ao mellor, pois a falacia é confundir unha vez máis unha pequena parte coa maioría ou co todo. A CESAG, coa lei en vigor, tamén ca anterior, no caso da CRTVG, xa está ao servizo do pobo, incidindo na defensa da nosa identidade, no enriquecemento e na diversidade da nosa sociedade. Piden dende os grupos de oposición liberar a galega, pois a lei garante a autonomía e a independencia funcional da CESAG, que non recibe ningún tipo de indicación. O que hai é que liberala e liberar aos traballadores e traballadoras dos bulos, das presións e das campañas intimidatorias dos partidos da oposición, dos seus partidos, señorías. Insisto e remato, presidente. Galicia conta xa cunha lei de medios que responde plenamente ás necesidades deste momento. Unha lei de medios que axustou o noso marco normativo á legislación europea e á española na materia. Unha lei que habilita as fórmulas necesarias para que os medios públicos galegos afronten con éxito retos como a transición digital ou a mudanza nos patróns de consumo. Unha lei que apostou polo diálogo e o consenso incorporando alegacións e suxestións de procedencias diversas. Unha lei que acentúa a pluralidade e busca o consenso. Unha lei que recoñece e apoia o conxunto do sector audiovisual de Galicia potente e talentoso que pode e debe ir a máis. Unha lei que blinda a misión de servizo público da Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia, pero tamén blinda a súa principal razón de ser, promover, difundir e impulsar a lingua galega para dar a coñecer a identidade cultural e lingüística de Galicia dentro e fora das nosas fronteiras, engado, aproveitando as posibilidades que nos ofrece a tecnoloxía. Unha lei, en suma, ao servizo dos intereses de Galicia e das galegas e dos galegos. Mais nada e moitas grazas. Gracias. Rolda de réplica da persoa designada por a comisión promotora, señora Navaza. Gracias, presidente. 5 minutos, 3, xa ter 5 minutos. Sí. Escoiten Unha cousa: o que é previsible nesta Cámara casi nunca é o correcto. E hoxe, neste Parlamento galego, ca súa maioría absoluta que van como bulldozers, os medios públicos deste país e a cidadanía perde outro tren para democratizar de vez os medios públicos de comunicación. Hai un estudio imparcial no Estado español que di que as únicas televisións autonómicas que cumplen os mínimos de pluralidade e veracidade son a vasca e a catalana. O resto, nulas, e a galega na cola. Cando os votos do PP tomben, como anunciaron, esta iniciativa legislativa popular, a emerxencia que a Radio Televisión Pública Galega atravesa aínda empeorará. Incrementarán así a xa innegable desafección da audiencia, que continuará a migrar cara a outras propostas, guindándose pola borda non só cartos públicos, senón tamén mandatos e oportunidades de incidir na imaxe exterior deste país e na súa vertebración interior. Esta estafa, esta fraude, esta grave anomalía pasará, está pasando factura. A democracia non é plena se os medios públicos non atenden a misión que se lles encomendou, porque a representación simbólica que son os contidos que desde ese necesario altofalante de medios públicos deben difundirse, que son aqueles destinados a garantir a cultura, a lingua, o pluralismo, a cohesión social e territorial, a independencia e a veracidade da información. Eses valores, eses contidos afectan a maneira de escoitar, de ver, de experimentar o mundo que vivimos. Requiren logo da participación e do control social. Requiren un papel activo e vixiante da cidadanía. Na súa posición negacionista de tantas realidades implacables, a maioría desta Cámara ven de negar unha vez máis que exista unha emerxencia nos medios públicos e van nunha especie de abstracción infantil disfrazando todo o que se lles pon por diante. Xa non se pode agochar por máis tempo unha radiotelevisión que se di pública e que non o é. Confésolles que despois de tantos anos de traxectoria profesional iniciada a finais dos 65, traballei co franquismo, ca transición e por fin a democracia, estar hoxe aquí, tras a confianza depositada é unha das maiores honras da miña vida, pero teño un sabor agridoce, porque tamén sinto moita lástima. Teño a desagradable impresión de que nos queren meter de novo na cova de Rei Cintolo, que nos queren levar a aqueles tempos escuros, aquela longa noite de pedra. Vostedes saben moito deses ministerios de propaganda, pero lembren como acabaron ese ministerio no nazismo. Remato con unha frase do admirado director Oliver Laxe. Vivimos un olor a solpor que se xunta coas gañas de que xurda un mundo novo. Deputadas e deputados, nese mundo agardo que os medios públicos de Galiza brillen coa luz intensa da verdade e da dignidade. Señores do Goberno, deputadas e diputados do Partido Popular, non nos gusta a froita que nos queren vender. Gracias. Grazas, presidente. Pois, rematado o debate, procedemos á votación da toma en consideración da proposición de lei de iniciativa popular por unha CRTVG ao servicio do pobo. Votamos. Presentes 74 máis o voto delegado. Perdón. Por favor. Por favor, servicios da Cámara. Sí, servicios da Cámara, logo, rógolle, por favor. Estamos votando, estamos votando. Son vostedes invitados do Parlamento, como comisión promotora, e eu lle prego, por favor, que nos deixen facer a votación. Non sei se votamos xa, sí, está. Quere o resultado eu, pero, porque ese é o que vale. E o resultado é 74 máis 1, que é un voto delegado, afirmativamente 35 e en contra 40. Por lo tanto, queda rexeitada esta toma en consideración. E continuamos co orden do día, que é o punto cuarto, mocións. Tiña que dito eu tamén. Mocións. Neste caso, o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa de don José Manuel Golpe Acuña, sobre a reactivación económica das zonas afectadas pola perda de grandes industrias tractoras. A esta moción presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e outra emenda do Grupo Parlamentario Popular. Para formular a moción ten a palabra o señor Golpe. Grazas, presidente. Bo día, señorías. O vello mundo morre, o novo tarda en aparecer. E neste claroscuro xorden os monstros. Esta cita de Antonio Gramsci ten hoxe máis vixencia que nunca, porque eses monstros, compañeiras e compañeiros, están aquí entre nós, están neste Parlamento. Eses monstros son capaces de calificar como femia alfa a portavoz do principal partido da oposición ou como hienas as súas deputados e deputadas. Non se pode caer máis baixo. Bueno, vamos ao lío. Traemos hoxe un debate sobre unha comarca concreta, sobre un concello concreto, o Concello das Pontes, e de milleiros de persoas que están a ver como o seu futuro se esvai, sen que ninguén, dende o Goberno galego, poña un plan enriba da mesa, sen que ninguén, dende a Consellería de Industria, dende a Consellería de Emprego, fagan nada, fagan nada máis que mover un folio. Non é unha exageración calificar de toda a comarca, de toda a zona da transición xusta das Pontes como un páramo industrial. Non é un recurso dialéctico. Nesa interpelación que deu lugar a esta moción amosáballe a conselleira Lorenzana unha gráfica onde se vía claramente o descenso de cotizantes á Seguridade Social no Concello dende que se decretou o peche da central térmica. Ese descenso de cotizantes avanza a razón de 50 persoas por mes. En esa interpelación, na interpelación do pasado 8 de xullo, puxen como exemplo de como van as cousas en canto ao emprego industrial na comarca das Pontes o caso da empresa Einsa Print, empresa que presentou un novo ERE 15 meses despois de executar un ERE anterior no que despediron a 113 persoas, onde comenzaba o desmantelamento da que foi a segunda empresa en número de empregos de todo o Concello das Pontes. Pero ese desmantelamento continúa a data de hoxe. O pasado 8 de agosto, 79 traballadoras e traballadores quedaron sin emprego. 21 empregos restantes teñen data de caducidade en marzo de 2026. Estamos a falar dunha empresa que naceu ao beiro do Plan Miner e 20 anos despois desaparece, pecha as súas portas e deixa na rúa a máis de 100 familias sen alternativa, sen acompañamento, sen futuro. Este é un retrato cruel do que significa a mal chamada transición xusta nas Pontes: menos emprego, menos industria e menos oportunidades. E que fai a Xunta? Nada. Nin plan, nin ambición, nin liderazgo. A conselleira Lorenzana insiste en ampararse nos bons datos industriais de Galicia, é dicir, que eses datos son grazas á estabilidade dun goberno sólido, pero a realidade nas Pontes é outra. Paro, peches e mocidade que se marcha da localidade por falta de oportunidades laborais. Un goberno serio capitanaría este proceso. Porque hai que lembrarlles cada vez que temos oportunidades, señorías do Partido Popular, que están vostedes gobernando este país. Un goberno serio convocaría os actores implicados, lideraría un plan de industria para a comarca. Ao igual que se fixo nese plan Miner que acabo de citar. De feito, a señora conselleira poñía en valor o papel que tivo a Xunta nese plan do ano 1997, e dos resultados que ese plan tivo. E nós estamos totalmente de acordo. E queremos que ese plan se traiga aos días de hoxe. Un plan ben estruturado, con boa análise da situación socioeconómica actual, con dotación orzamentaria, con inversións claras e con execucións en infraestructuras. Pero, pola conta, a Xunta limítase a ser un portelo burocrático. Tramitar papéis, sacar notas de prensa e botarlle culpa ao Estado. E non imos ser nós quen lle saque esa parte de culpa, que tamén a ten. Pero as responsabilidades non quedan solo na inacción. Inacción na que está instalado o goberno da Xunta. Tamén existe unha clara irresponsabilidade en, por exemplo, o xeito de tramitar os fondos de transición xusta. Fondos que teñen que servir para compensar as zonas máis afectadas, as zonas de transición xusta do país, as dúas, máis que a Xunta repárteos como se fosen fondos ordinarios, sen dar prioridade a estas zonas, sen recoñecer que quen máis perde é quen máis precisa para recuperarse. Así non hai transición e así non hai xustiza. E non remata aquí o desleixo que a Xunta de Galicia ten coa zona das Pontes. Se os fondos para a reindustrialización son vitais, a auga non é menos importante. Ao marxe de ser un recurso indispensable para a vida no noso planeta, cousa que todos xa sabemos, a auga tamén é un recurso indispensable para a transición enerxética, tanto para a industria tradicional como para novos proxectos de xeración de hidróxeno verde, de amoníaco verde ou mesmo como vector enerxético para o almacenamento nas centrais de bombeo. E así é recoñecida polo Real Decreto Lei 17/2019, que modifica a Lei de Augas introducindo o concepto de concesións de auga para a transición xusta, que non é máis que naqueles lugares onde se peche unha central de produción térmica que estea utilizando auga que teña unha concesión, sacar esa concesión a concurso para que diversos proxectos poidan acudir a el ponderando criterios económicos, sociais e ambientais, e incluso reservando unha parte para consumo humano. Baseándose nese texto, un texto que está en vigor dende o ano 2019, de finais de 2019, o documento Caracterización e Diagnóstico do Convenio de Transición Xusta, elaborado polo Instituto de Transición Xusta, recoñece como clave o mantemento do acceso do recurso hídrico e fálase como unha oportunidade para toda a zona de transición xusta das Pontes ter un recurso como a auga do río Eume. De feito, a central térmica de Endesa tiña coincidida a nada despreciable cifra de 2.560 litros segundo. E no canto a aproveitar ese caudal para xestionalo como un concurso de transición, a Xunta preferiu regularizar a concesión do ciclo combinado que Endesa ten na localidade, asinándolle 350 litros segundo, e o resto desaparece. Desaparece de xeito casi parecido ao no de transición. E falo de regularizar o consumo de auga da central de ciclo combinado de Endesa porque esa central, que leva funcionando dende o ano 2008, non tiña concedido un uso privativo da auga. Unha mostra máis de que é preferible contentar a Endesa, de que é preferible traballar para o oligopolio eléctrico antes que traballar polo futuro das Pontes e da súa comarca. Pero a auga sigue facendo falta e os proxectos que máis avanzan na súa tramitación contan con autorización, pero onde está esa autorización? Non está no río Eume, onde quedan litros vacantes, senón que está no lago das Pontes. Unha concesión condicionada, unha concesión restringida para manter ese propio recurso hídrico, para manter o equilibrio ecolóxico do lago. É dicir, sacamos as concesións do río onde abunda a auga e levámolas ao lago onde é escasa. Vai exemplo de xestión chapuceira, señorías. Vai exemplo. E chegamos ao mes de agosto e a gran bandeira que saca a Xunta para paliar todo isto chámase Biofibras de Galicia, un proxecto declarado estratégico que acadou a declaración de pacto ambiental o 21 de maio e 60 días despois, en tempo récord, a declaración de avaliación ambiental integrada. Unha tramitación express, como dicía, para un proxecto que pretende ser o gran revulsivo para a situación actual do emprego na comarca. Un gran proxecto que levou moitos titulares de prensa, moitas fotografías, non só dos titulares da Xunta de Galicia, senón tamén do alcalde da vila. Pero non confundamos a xente. Non se trata nin dun gran proxecto, non se trata nin dunha nova gran industria. É basicamente unha planta de reciclaxe de cartón. Unha planta de reciclaxe de cartón. Non substitúe a perda de emprego nin da INSA nin da central térmica. E non pode ser acuartada para dicir que xa temos un futuro nas Pontes e, sobre todo. Ten que rematar. Remato, señora presidenta, porque a súa construción vai ir máis aló do 2027 e isto está recoñecido no propio documento de avaliación integral. Porque os terreos que Endesa lle vendeu a Ence para localizar esta factoría son os antigos terreos do Parque de Carbóns de Sá, terreos que, previa a calquera actuación que se faga neles, teñen que sufrir unha descontaminación. Podría seguir con moito máis desleixo, podría seguir con moito máis desafección que a Xunta ten coa situación industrial que está sufrindo as Pontes e toda a súa comarca, pero como se me esgota o tempo non me queda máis que dicirlles que Moitas gracias. cada día que pasa perdemos unha oportunidade e a comarca das Pontes e todo Ferrolterra non pide privilexios, señorías, pide xustiza e futuro. Nada máis. Moitas gracias. Senda. O Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, señora Iglesias. Grazas, presidenta. Bos días, señorías. Este verán Galicia ardeu. Ardeu porque o goberno do PP non fixo prevención, non executou os fondos europeos e non resolveu en tempo e forma as subvencións para cortalumes nin infraestructuras básicas. Mentre o país ardía, había medios propios sen utilizar e ao tempo pedían ao goberno do Estado e ao Exército medios aéreos que nin siquera había dispoñibles en Europa. Por que? A resposta é sinxela, señorías. Feijóo mandou, Rueda obedeceu e Galicia perdeu. Non perdeu pedras e matoxos, perdeu máis de 120.000 hectáreas do seu corazón verde, que tardará moito tempo en recuperarse. E no medio desta devastación, a Conselleira de Medio Ambiente fala de refuxio climático. E a lameira do PP ben activada, como vimos hoxe neste Parlamento. Ese secretario xeral do PP, que creo que é o mesmo partido do Partido Popular de Galicia, que fala de cavar fosas comuns ao goberno, faltando o respeto ás víctimas da represión da ditadura que foron asasinadas, señoría, foron asasinadas. E o señor Feijóo, ese moderado que iba pa Madrid, bailando a rítmico, berrando no seu aniversario, me gusta la fruta. Unha mágoa, señorías, ter que ser testemunha, xa lle digo a meus fillos, desta política raquítica, sen ética. E, sobre todo, porque amosa moi ben a escala de valores e prioridades do PP. Mentres os presidentes, e temos a sorte de estar no lado bo da historia, orgullosas de estar no lado bo da historia, o presidente de goberno pon en marcha medidas efectivas contra o xenocidio, señorías, en maiúsculas, sen con todas as letras. Xulguen vostedes, señorías da bancada do PP, quenes son os pirómanos aquí. Primo xa a moción que nos ocupa, a do BNG sobre os proxectos industriais nas Pontes. Todo o noso apoio, tamén os traballadores afectados de EINSA PRIN. O goberno galego é evidente que están mirando para outro lado, como sempre, política de brazos caídos. Pero tamén teño que dicir e falar, señor Golpe, da incoherencia do BNG. Non se pode dicir unha cousa pola mañán e facer a contraria pola tarde. Un día reclaman proxectos industriais para as Pontes tras o peche da térmica e o seguinte perden credibilidade e coherencia ao propoñer declarar ben de interés cultural, como se debatiu na Comisión Sexta, non só a chimenea das Pontes, senón tamén unha gran parte do solo industrial da antiga central, que evidentemente vai afectar o asentamento de industrias na zona de Ferrolterra e Ortegal. Un día queren industria verde, pero, bueno, o día seguinte están detrás da pancarta solicitando a paralización dos parques eólicos necesarios para abastecer estos proxectos industriais. E, ademais, votan no PP, no Congreso, contra o decreto antiapagóns, que, como sabe, señor Golpe, favorecía o autoconsumo, o almacenamento enerxético e daba oxíxeno aos parques eólicos suspendidos en Galicia pola responsabilidade do goberno do PP e poder chegar así a alcanzar os fitos e poderse conectar a rede eléctrica. A pregunta é sinxela, señor Golpe, a que bloque hai que creer? A que pide proxectos en As Pontes ou ao que pide a paralización das medidas que fan esos proxectos industriais posibles? Mentres vostedes xogan a contradición, o goberno galego, evidentemente, siga a facer boicot por sistema ao goberno do Estado e política de inacción, como decía, de brazos caídos. O fondos de transición xusta dormindo no soño do xusto, sen executar. E chegaron no 2021 111 millóns de fondos de transición xusta para reactivar estas comarcas pechadas pola central térmica das Pontes e de Meirama. E a Xunta mobilizou a día de hoxe, subvencións concedidas executadas no 2025 0 euros dos 111 millóns de euros. Saíron as convocatorias tarde, mal e arrastro. No 2024, suspensión, no 2025 acelerado, pero non favorecendo e valorando realmente os concellos afectados polas zonas afectadas polo peche das centrais. 5 puntos non é ponderar máis unha convocatoria de subvencións pública. Eso sí, nese mesmo momento que se firmaba o convenio do 2011, 2021 co Fondo de Transición Xusta para recibir esos 111 millóns, tiñamos o señor Conde, daquela conselleiro de Economía e Industria, presidente de Impulsa, esa sociedade estrela, recorda, que iban a mover proxectos tractores industriais en Galicia, firmando un pacto secreto, un memorando secreto, cos promotores de Altri. Esa sociedade Impulsa, que non sei se o sabedes, pechouse, disolveuse con nocturnidade e alevosía en pleno mes de agosto, que amosa un fracaso estrepitoso da política industrial da Xunta de Galicia. Os socialistas exiximos sempre transparencia. E a Xunta que fixo? Pois nada, dicía que era unha sociedade privada, que non tiña nada que dicir. Eso sí, o presidente era o conselleiro de Economía e Industria. E o Consello de Contas dixo que había que controlar esa sociedade Impulsa como recursos de Galicia. Por qué? Porque, de facto, hai un control material público do goberno galego. Mentres, o goberno de España, en Meirama, pois concedeu xa a través do Instituto de Transición Xusta, que é un organismo autónomo do Estado, máis de 34 millóns de euros en subvencións concedidas. Desbloqueou o concurso do No de Transición Xusta con 408 megavatios postos a disposición. En As Pontes, 87,5 millóns de euros concedidos en proxectos industriais e proxectos tamén para o Concello. En total, 120 millóns de euros concedidos que mobilizarán máis de 534 millóns de euros de inversión. A comparación é brutal, supoño, señor Golpe, que me recoñecerá, porque a ficha creo que dispón dela. Goberno de España, fondos mobilizados, proxectos industriais subvencionados, e mentres a Xunta do PP, pósters, propaganda e axudas ao Fondo de Transición mal e arrastro. Emendamos o punto 1 da moción do BNG, como saberá, porque é maximalista e incoherente. Explícome. Maximalista porque sabe que a capacidade dos megavatios que se saca o concurso do futuro non dependen do goberno de España, sabe ben como técnico. Sábeo ben. Ten que informarse por parte da Comisión Nacional de Mercado e Competencia, tamén ten que informar a rede eléctrica, é dicir, da saturación da red e, por tanto, non depende do Goberno de España. Así que hai un compromiso, como sabe, construción da subestación da Maciñeira e xa era declarada como no de concurso de transición xusta 800, en torno a 800 megavatios de capacidade liberados. É incoherente porque vostedes no Congreso pediron 700 megavatios. Agora piden 1400. E, evidentemente, súmanse así tamén a propaganda e a confrontación do goberno galego do PP. Flaco favor se fai. E nós, as socialistas, non vimos só a criticar, vimos tamén a propoñer, a facer oposición útil. E o PSG ofrece ese pacto de industria e enerxía necesario para o país, é imprescindible. Medidas que se poñan en marcha, medidas de planificación preventiva ante o cambio climático é unha evidencia. Mobilización dos fondos de transición xusta para crear industria verde, emprego nas zonas afectadas polo peche das centrais térmicas. Fomento de industrias sostibles, verdes, con valor engadido, non macroproxectos depredadores como Altri. Transparencia absoluta, fin dos pactos secretos, democracia participativa e control público das decisións políticas. E dígollo xa sen rodeos e remato, o PP paraliza Galicia e a vende os intereses privados. O BNG hoxe vai co vento e mañán vai coa marea. O PSdeG é a única forza con coherencia, criterio e compromiso real co país. Moitas grazas. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Lorenzo. Gracias. Ben, a verdad que quedou aquí un ambiente de coherencia bastante floxiño, porque despois de intervir o señor Golpe do coherente BNG e tamén a señora Iglesias, que eu non me farto de decirlle, vostede é socialista, e que un socialista a día de hoxe diga que é coherente, creo que xa ninguén en este país lle cree na coherencia do Partido Socialista de Galicia. Eu quería facer un inciso, porque eu, ata onde eu escoitei, e hoxe estiven toda a mañá no meu escano, aquí non se lle chamou hienas a ninguén, eh? Aquí non se lle chamou hienas a ninguén. Alá cada quen si se sinte aludido. Pero vamos á iniciativa, e con todo respeto, señor Golpe, respeto que sabe que lle teño, a vostede nesta legislatura estalle tocando o rol de director de maquillaxe do seu grupo parlamentario. Presentan unha moción hoxe, aquí leo, para a reactivación económica das zonas afectadas pola perda de grandes industrias tractoras. E o resto de Galicia? Ou é que o BNG só quere industria na zona das Pontes? Porque vostede ten unha teima coa zona das Pontes. Pero iso débenllo explicar á xente, porque vostede cando ven aquí fala como portavoz de industria do BNG no Parlamento de Galicia. Eu creo que non é xusto, non? Pero o que non é xusto tampouco é o seu planteamento, nin é xusto a súa incoherencia. O que está claro é que os proxectos industriais que chegan a Galicia non o fan, están chegando, están chamando ás portas, pero non o fan polo ben que o reciben vostedes os do BNG. Teránme que recoñecelo. Nin vostedes, nin as súas plataformas satelitais, que sí se empregan a fondo para poñer trabas á reindustrialización de Galicia. Reindustrialización que chega e industrias que chegan, que a vostedes dalles igual si son máis ou menos sostibles. Vostedes son os do non polo non. E iso, señor Golpe, convérteo a vostede no director de maquillaxe, como xa lle dicía, do seu grupo parlamentario. Porque ver aquí hoxe, unha vez máis, a un deputado do BNG defendendo a industria en Galicia, sinceramente, non lle ten crédito ningún, en absoluto. E por que non o ten? Pois porque vostedes só buscan desgastar co que sexa a un goberno elexido pola maioría dos galegos. Algo que vostedes aínda non asumiron. O Partido Popular de Galicia sacou a maioría absoluta en esta Cámara. Pero obvian que o responsable desta situación, por moitos motivos, desta situación de bloqueo na zona de transición xusta, está a ser o goberno central, e vostede sábeo, que leva anos agraviando a Galicia. Agraviou a Galicia cunha transición abrupta co peche das centrais térmicas sen unha soa alternativa, e fai no día de hoxe negándonos as conexións á rede que os proxectos están a demandar. Por non falar da asignatura pendente que ten co Estatuto de Electrointensivas. Alcoa e as empresas electrointensivas de Galicia seguen á espera, señorías, e os seus traballadores tamén, os seus traballadores dos que tanto se lles enche a boca de falar. Pero Sánchez e os socialistas, vostede tamén, señora Iglesias, veñen a Galicia cando aínda ardía virulentamente a falar do cambio climático. E vostedes, señores do BNG, seguen apoiando sen fisuras a este goberno que castiga constantemente aos galegos e ás galegas. Sigan así, porque nós estamos encantados. En canto ao punto número 1, que nós enmendamos no que respecta ás necesidades enerxéticas, nós queremos sinalar que os nós de evacuación de enerxía xerada nas centrais térmicas de carbón reserváronse como nós de transición xusta. Na práctica, o que supón isto é que as solicitudes de acceso para evacuar enerxía non se conceden polo procedimento habitual, senón que se reservan sí ou sí mediante concurso. Pero de nada nos vale que As Pontes efectivamente sexa unha zona que ten potencia. De nada vale se non saen os concursos. Primeiro, había 1.400 megavatios que quedaron liberados cando desapareceu a central. Pero a sorpresa ven cando só sacan 945, perdendo 450 megavatios nas Pontes. Megavatios que son esenciais para proxectos que están chegando e non teñen potencia suficiente co que agora mesmo temos nas Pontes. Tal o peche de ambas centrais sen alternativa, repito, era de esperar que esa capacidade quedara reservada para eses concursos de transición xusta, concursos onde se poxa por esa capacidade de evacuación de enerxía a cambio de compromisos sociais e económicos dos promotores, procurando e contribuindo á reconversión e reindustrialización das comarcas afectadas polo peche das centrais. E digo das centrais, en plural, porque vostede na súa iniciativa olvídase de Meirama, señoría. E consideramos que compre facer unha demanda conxunta das dúas zonas de transición xusta. Non obstante, en Galicia, tras o peche das centrais, a capacidade dispoñible de evacuación en Meirama foi de 408 megavatios, mentre que nas Pontes foi de cero. É dicir, 150 megavatios menos en Meirama e 1.400 menos en As Pontes. Todo un exemplo de dilixencia e coherencia, señora Iglesias, co seu discurso. O xeito de arranxar este problema foi incluindo unha nova subestación de 450 kilovatios nas Pontes, denominada Maciñeira, pero que, segundo os datos de Red Eléctrica, ten unha capacidade de evacuación de 945 megavatios. É dicir, unha perda de máis de 450 megavatios con respecto ao que debería ter. E isto é o que nos trae hoxe a señora Iglesias como enmenda ao seu punto. Tragala e aceptar que non van a vir os megavatios que nos quitaron despois de pechar as centrais dun xeito abrupto sen ningunha alternativa. Iso é o compromiso dos socialistas con Galicia. Non vamos a aceptar perder máis de 600 megavatios neste proceso e vostede non debería aceptar esa enmenda, permítame que yo aconselle. Non sabemos que foi deses 600 megavatios, pero o que sí sabemos, señorías, é que isto vai a diminuir o atractivo desas zonas para que veñan novos proxectos á zona das Pontes. Nós propoñemos unha nova redacción do seu punto, como lle digo, para incluir tamén a referencia ao nó de Meirama, no cal tamén se perderon 150 megavatios, e exixir a rápida resolución dos concursos, porque, por exemplo, no de Meirama hai máis de 5 meses que se pechou o prazo de solicitude e non houbo en absoluto ningún avance. En canto ao punto 2, queda claro que a aposta da Consellería de Industria pola política industrial baseada nese binomio enerxía-industria que vostedes non concordan con ela. E así o demostran porque na lei aprobada a finais do ano pasado dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia, vostedes, tanto socialistas como nacionalistas, votaron en contra. Pero ademais, no caso concreto das Pontes, que vostedes piden na súa iniciativa, contamos xa cunha mesa de reactivación para o impulso da actividade económica das Pontes para avanzar na reindustrialización da zona. En canto a Insa Prins, dígolle moi rapidamente, vostede acusou de que non se reuniron no goberno galego cos actores implicados. 11 de xullo, reunión en Ferrol coa representación dos traballadores e traballadoras. 16 de xullo, en Santiago de Compostela, reunión coa representación da empresa. 21 de xullo, de novo reunión coa representación dos traballadores e traballadoras. E máis encontros que teño aquí documentados e vostedes deberían sabelo. En canto á concesión da auga, a concesión sigue vixente. É certo que hai un descenso importante en esa demanda, pasando de esos 2.500 que apuntaba vostede a 350, pero siguen dispoñibles máis de 2.200 litros segundo de auga para novos usos na localidade. Non me dá tempo para decir, pero sí que hai unha discriminación positiva en contra do que se dixo aquí nos concursos para esas zonas de transición, pero xa remato, presidenta, creo que o noso posicionamento en canto á súa moción intentei deixalo o máis claro posible, tanto na interpelación do mes de xullo da conselleira quedou claro como que lles acabo de expoñer eu agora, pero non se pode, señorías do BNG, defender o emprego industrial e ao mesmo tempo ir en contra de calquera proxecto industrial que se presente. Señor Golpe, insisto, man tendida, xa o sabe, queremos chegar a un acordo e poder apoiar, se non toda, parte da súa moción, e vostedes van a decidir se o que queren é seguir sendo obstáculo ou seguir sendo obstáculo ou sumar, perdón, para Moitas mellorar gracias. a vida dos galegos e as galegas. Moitas gracias. Quenda Grupo Mixto, señor Ojea, que renuncia ao seu turno de intervención. Turno de peche polo autor da moción, ten novamente a palabra o señor Acuña. Grazas, presidenta. Pídolle benevolencia co tempo, porque non sei se me dará tempo a rebatir tanta falacia. Vou empezar polo señor Lorenzo e sobre a súa emenda. Non podemos aceptar o punto 2 por cuestións obvias, porque vostede dice de seguir xestionando os fondos de transición xusta como están facendo, nós precisamente estamos pedindo o contrario, que se cambie ese método. E moito máis cando hai tres concellos que os teñen demandado na xustiza. Por tanto, non podemos admitir o punto 2. Sí que admitimos o punto 1 como sustitución do noso punto 1. Ese é o acordo ao que podemos chegar. E agora hagamos coa señoría do Partido Socialista. Señora Iglesias, por un momento pensei que me chamaba marxista incoherente. Menos mal que non era iso. Ben, eu non sei que entende vostede por coherencia. Non o sei. A nosa proposta de manter parte do complexo fabril que ahora mismo existe na central térmica, na antiga central térmica das Pontes, incluída a chimenea, está ben fundamentada. Se usted leu algunhas miñas intervencións na Comisión Sexta, se as repasou, podrá ver todo o que xustifica que teñamos que agarrarnos a un patrimonio industrial. É o que xustifica que lle pidamos á eléctrica que siga ca súa responsabilidade, que non fuxa. Acabouse o carbón, pero non se acabaron as responsabilidades. E cando vostedes poñen como excusa que hai que tiralo todo para crear un polígono industrial, eu voulle facer unha pregunta. Que levan facendo dende o ano 2007, 19 anos van aló, no Concello das Pontes? Nin un solo metro cadrado de chan industrial creado, nin un só metro cuadrado, nin un polígono. Pero que fixeron? É máis, sigo cos terreos. Vámonos poñer no caso de que se tira todo, como vostedes piden. Tiramos a chimenea, o segundo edificio máis alto de toda Europa, con 356 metros de altitude, tiramos as caldeiras, tiramos as disipadoras, queda aquelo nun ermo, nun polígono, que vostedes queren facer un polígono. De quen son os terreos? Son seus. Son do Concello. Eses terreos son de Endesa Generación S.A. Son terreos privados. Non é chan público que poidamos dotar mañá ou que poidamos calificalo como chan industrial. Non, señor, eso non se pode facer. Pero repito, que fixeron en 19 anos no Concello das Pontes? Máis que festas. Temos unhas eleccións municipais ás portas, eu auguro un cambio nas Pontes, sinceramente, e non vai tardar en verse. Eu entendo que é un papelón votar unha moción como a que nós traemos hoxe aquí. É un papelón porque a responsabilidade de que non haxa 1.400 megavatios de evacuación ahora mismo é do Ministerio de Transición, non son causas técnicas. Ninguén o entende, porque ningún dos outros nós, pois, se produciu o fenómeno que se produce nas Pontes, é que desaparezca a enerxía, que desaparezca esa autoestrada de evacuación de golpe a porrazo. Ninguén o entende. E voulle dar unha pincelada dunha cousa que pasou fai uns meses cando a antigua directora do Instituto de Transición Xusta, nun acto no Concello das Pontes, ante a insistencia do sindicato, do principal sindicato das Pontes, que é a Confederación Sindical Galega, demandaba accións claras e un plan industrial, dicía: "Pero de que os quejáis?", en tono burlesco, "de que os quejáis, si os llueven los proyectos". Meses máis tarde esa señora cesou no seu cargo. Nós pensábamos que era un castigo, pero que esa señora ahora é directora do gabinete do Ministerio de Transición Ecolóxica, é dicir, que encima mexa por nós e temos que dicir que chove. Vamos, pa lucirse, señora Iglesias, pa lucirse. En fin, non podemos aceptar a súa emenda, como é lóxico, porque desvirtúa totalmente o que está pasando. Son vostedes alleos, uns e outros, a realidade industrial, a realidade do emprego e a realidade social, non só no Concello das Pontes, senón en toda a zona da transición xusta, e o único que lles pido é compromiso. Compromiso e sentidiño, como piden outros. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Rematada este debate, non depois aclararán sobre as emendas e os acordos, suspendemos a sesión, que será reanudada ás 16:30. Bo proveito a todos e todas.